Bueno, punto primeiro, a aprobación da ata da sesión anterior. Sofía. Sofía. Abstención e os motivos de sempre. O día que teñades unha acta accesible e transparente para todo o mundo, pois celebraremoslo. Mientras tanto, seguiremos la pedindo. Non encendiches o micrófono, Sofía. Repítelo. Abstención. Adolfo. Sí, abstención. Nos abstención tamén. A favor. A favor. Punto segundo, expediente 1447, ratificación e inclusión do asunto na orden do día e resolución do recurso de reposición contra o acordo do pleno de data 19/12/24 sobre designación membros mesa de contratación do contrato de concesión do Servicio Integral de Auga. Primeiro é votar a inclusión. Sí, nos a favor, por suposto. E segundo, bueno, o debate. Vedes que hai un informe técnico e en base a eso, pois, fanse as propostas, que basicamente é desestimar o recurso e dar amparo a que se presente. En primeiro lugar, desestimar o recurso e, en segundo, notificar o presente recursos interesados indicándoles que contra o mesmo poderán interpoñer recurso contencioso administrativo. Ten a palabra Sofía. Sí. No, empezaremos nós como proponentes, supoño, non? No. Vale, vale. No, digo, no, non sei, a mí dame igual. A mí é igual. Digo, a verdade. Dale logo. Creo é un expediente. Según... Vale, non lo sei, non. Vale. Ben, moi bo día a todos e a todas. Bueno, pois con respecto a este expediente, moi ben, si é certo que o informe técnico que di, ou xa, se axusta a legalidade, non podía ser de outra maneira, a lei non obriga a que estemos os políticos nas mesas de contratación, o que obriga é a que estén os técnicos nas mesas de contratación. Ahora ben, bueno, o de dignificar a clase política creo que nos corresponde a todos e todas nós, non? Ademais, bueno, partimos neste expediente, que é o contrato da auga, partimos dunha situación lamentable, cunha serie de acusacións, cunha serie de dúbidas, cunha serie de sombras sobre todos e todas nós, as cales, bueno, nos xa manifestamos no seu momento que nos parecían lamentables, que ningún dos que estamos aquí estamos en política para roubar, porque foi o que se insinuou, e entón, bueno, chegou o momento e rompeuse o acordo previo que tiñamos, que era que estuvese un representante do equipo de goberno nesa mesa de contratación e un representante da oposición. Chegou o seu día, rompeuse o acordo e aquí só hai técnicos. E aquí só hai técnicos e maioritariamente da Deputación. E eu penso que se hai corrupción ou presunta corrupción será tema de persoas, non será se son políticos, técnicos, médicos ou astronautas. Entón, a min gustaríame, xa que hoxe estamos todos aquí diante da veciñanza do Carballiño, que explicárades con detalle que sucedeu dende o primeiro momento, para que chegáramos a este punto, para que chegáramos ao punto de que os representantes da veciñanza do Carballiño estemos fora desta mesa de contratación. Neste primeiro turno, nada máis. Moitas grazas. Bueno, moitas gracias, bons días a todas e a todos. Esta é a crónica dunha cacicada anunciada. Isto foi unha cousa que empezou razonablemente ben. Eu mesmo en este pleno reconocín cando aprobamos o pliego e as bases de que era un pliego onde non iban as cartas marcadas. E o que teño que dicir hoxe é xusto o contrario. Todas as cartas da baraxa deste contrato están marcadas. E hai alguén que as marcou, o Partido Popular e o Partido Socialista. Isto non é un concurso transparente. Xa sei que a vos tanto vos dá a dicir unha cousa como a contraria. En este pleno, o alcalde, ti Pepe, dixéchelle a todo o Carballiño que non hai problema ningún, porque inda que non este nadie, os representantes dos ciudadanos poden estar ali, van a ver todo e vai a ser todo con luz e taquígrafos. En este momento hai tres preguntas moi sencillas para demostrar que mentides. A primeira, señora secretaria, podemos acceder á reunión da mesa de contratación? Non. Dice que sí,
e fai un informe no que pon usted, que eu teño aquí, las reuniones non serán públicas. Quere que yo enseñe? Teño aquí o tema. Quere que yo pase ou recordo yo? Usted di, por escrito, que as reunións non son públicas. Hombre, se o firma fai 2 semanas e agora dice que non lle acorda, temos un problema. Segundo tema, podemos acceder aos documentos que presentaron as empresas como representantes dos ciudadanos? Cando a mesa abre as propostas da empresa, que se documentan para dicir que é legítimo que se presenten. Podemos acceder, secretaria? Non. E vostede dice claramente que non podemos acceder. En terceiro lugar, podemos acceder, que se abriron o venres 24, aos documentos técnicos donde a empresa fai unha proposta técnica. Documentación de empresa sobre un, proposta técnica sobre 2, proposta económica sobre 3. Abriron un e o 2. Podemos acceder a algún dos documentos 1 e 2? Non. Por lo tanto, mentiron. Usted e usted. Por lo tanto, os representantes dos traballadores dos cidadanos de Carballiño non saben nin podemos acceder a nada do que está pasando aquí. Para rematar, por que non podemos acceder? Por que non podemos estar na mesa de contratación? Porque vostedes non querían testigos. Vostedes non querían que nadie os vira. E vostedes, usted o primeiro, o seu grupo o primeiro, que ten unha folla de ruta clara. Dixen en privado, non lle vou dicir en público, xa lle direi. Usted ten unha folla de ruta. Ustedes do Partido Popular teñen unha folla de ruta en este concurso. E o alcalde tamén. E en este momento eu me atrevería casi a escribir un nombre que vostedes teñen na cabeza e que é por onde van os tiros. Pero tamén lle digo unha cousa en este primeiro turno de intervención. Os recursos de reposición van nos rechazar porque vostedes mesmos van a ratificarse na súa folla de ruta, que é non defender os intereses dos veciños de Carballiño nos próximos 20 anos, senón defender os seus intereses, que ustedes sabrán cales son. Pero, evidentemente, hai unha oposición que está deste lado. E nós vamos a garantirlle aos ciudadanos de Carballiño que este concurso non vai a ser como vostedes queren. Este concurso vai a cumplir a lei, cousa que vostedes non están facendo neste momento, nada máis. Bos días a todos. Bueno, non desde o primeiro momento consideramos que este concurso, todos os concursos, debían ser que desaparezcan os políticos e defendimos en todo momento eso. Con esta premisa, pois traballamos para que non houbera ningún político na mesa de contratación. Hai 6 técnicos, dos cales 3 son do Concello e 3 son da Diputación. Están o interventor, o secretario, a secretaria, perdón, e a tesoreira. Os 3 funcionarios de máis alto rango do Concello de Carballiño. A parte temos o jefe de Medio Ambiente da Diputación de Ourense, o jefe de auga da Diputación de Ourense e a jefa de gabinete jurídico da Diputación de Ourense. Máis transparencia e máis xente válida para poder facer unha valoración do que é o contrato da auga, penso que non hai. O que buscamos é xente válida para facer un contrato bon e que podan valorar as propostas o mellor posible. A documentación, no momento que veña de volta da valoración da empresa, podese ver e pública para todo o mundo. Aí poden calquera facer a súa valoración e pensar o que din. Señor Pachi, se pensa que nós somos tan corruptos e xa temos a empresa, pois vamos mal. Eu digolle con toda a sinceridade, pode creelo ou non, dame igual, que a nosa intención é que haya o mellor contrato de agua para Carballiño. E non queremos ningún político porque non queremos ter o que sempre pasou na provincia de Ourense, especialmente no Concello de Carballiño, de contratos a dedo e cousas así. Por iso buscamos cambio político na política e no Concello. Por iso é o que estamos intentando facer. Pode salir ou non, pero vamos a intentar. Moitas gracias.
Ben, bueno, teño que recordar como son os procedementos abertos en público. Son procedementos que a vez que se van abrindo os sobres estáse conectado coa plataforma do Estado e con todas as plataformas do mundo mundial, co cal a garantía é absoluta do que se vai a levar ali. Teño que dicir que é un concurso aberto, calquera momento se pode acceder, nesta pasada mesa tamén se podía estar presente, e teño, bueno, pois bastante claro que non hai ningún tipo de intencionalidade e que ademais prácticamente é imposible co tipo de concursos que abertos é deste calibre. As propias empresas teñen os seus gabinetes xurídicos potentísimos e elas mesmas van a velarse unhas a outras de que non se produzca ningún tipo de anomalía. Por lo demais, bueno, nós aí evidentemente nun primeiro momento chegáramos a un consenso, é verdade, e neste momento, bueno, pois debéndonos aos intereses da gobernabilidade de Carballiño, pois é certo que cambiamos de postura. Non é unha cousa que se poda negar nin obviar. E pouco máis teño que dicir, asegurar a total transparencia do concurso, que é aberto e é claro. Sofía. Grazas. Bueno, a min sígueme parecendo lamentables as declaracións do Partido Popular, porque a min que vostede me diga que os representantes públicos do Concello do Carballiño non podemos estar nunha mesa de contratación para que non pase o que, como dixo, para que non pase o que sempre pasou na provincia de Ourense, eu non sei quen lle deu a fama de corrupción á provincia de Ourense. Non sei se sería a Deputación de Ourense, non o sei. Digo, presuntamente non sei se sería a Deputación de Ourense, o señor Baltar e compañía. Non o sei, pode ser. A vostedes sonalle a Oficina Europea contra o Fraude? Tamén veu aquí a investigar contratos. Sonalle. Hombre, a min que me poña como exemplo os máximos responsables da Deputación de Ourense co tema da auga, pois, home, o millor, tirando así un pouco de hemeroteca, pois o millor, ainda temos un currículum máis brillante os que estamos na Corporación do Carballiño que os que vostedes tanto defenden e nomean. Pero por que non van ao principio de todo e o kit da cuestión? Por que se tomou a decisión de fulminar os políticos da mesa de contratación do Concello do Carballiño? Que está sucedendo? E aquí están todos ustedes, porque unhos din sí que se pode, outros din que non se pode. A secretaria acaba de decir que sí que se pode estar na mesa de contratación, que é pública e podemos asistir todos. Supostamente non se pode. Hombre, por favor, díganlle a veciñanza e explíquenllo, porque a min non me quedou claro, unhos que sí, outros que non, e despois a min non me vale que se desprestixe a clase política. Eu non estou en política nin para roubar, nin para beneficiarme, nin moito menos. Estou en política para, dentro das miñas humildes posibilidades, mellorar o noso Concello. Entón, expliquen, pero expliquen clariño, non, é que así vai mellor para que non pase o que pasaba. Pero que é o que pasaba? Que é o que pode pasar se está un representante do equipo de goberno e un representante da oposición que como contrapeso ten 3 técnicos? Pero que vai a pasar? Simplemente haberá transparencia, simplemente teremos información todos de primeira man. Quen é de todos nós aquí o que non pode estar na mesa? A min gustaríame sabelo e que o dixeran hoxe claramente. Agardo que resposte. Moitas grazas. Gracias, Paco. Bueno, para empezar, teño aquí, que non queira ver, a tele, que non queira, anuncio de contratación, da convocatoria da mesa de contratación, firmada por María Eugenia, que é a secretaria, na que especificamente dice la sesión non será pública. Isto está aquí. La sesión non será pública. Por lo tanto, entendo que seguramente terá razón, porque eu non lle discuto que teña razón, pero non, vostede poñen aquí que non é pública. En segundo lugar, señor do Partido Popular, home, pode tomarnos por idiotas a todos, pero eso ten uns riesgos. Unha pregunta moi sencilla. Vostedes do PP e do PSOE, en este momento hai 14 mesas de contratación do Concello que están presentes, os dous, verdad? Sí ou non?
Sí, Pepe, estades en todas as mesas de contratación, perdona, en todas as mesas de contratación que están vivas en este momento, estades en todas, menos na da agua que non queredes a nadie. Sí, Pepe, estades presentes nas mesas de contratación. Vos las sacaremos e vos las enseñaremos nos decretos que temos. Por lo tanto, non fagades tonta xente. Claro que estades. Pero agora, por o que sea, explicou moi ben Paco, ao principio había representación, e chegaxedes os do PP, collixedes o alcalde por o pescozo e dixeches, nin de coña, Paco, se queres goberno, temos que estar nadie, eso de non queremos políticos, pero quen nombrou os técnicos? Quen nombrou os técnicos? Eu. Esa señora ou aquela? Non. Nombraxedes vos. Luís Menor, presidenta da Deputación, órgano transparente donde os haxa que se lave de toda a vida, e agora tendes técnicos da Diputación nombrados por o Partido Popular que goberna a Diputación, que son os que están aí atentos a ver o que hai que facer. É así, Pepe. É o que fixéchedes, é o que vemos todos. Por lo tanto, para rematar, que sei que o tempo apremia, vos digo unha cousa, nada deso vai a pasar, Pepe, alcalde, non vai a pasar nada deso. Este concurso, pero non é que vai a pasar, porque vos non que irade, non, vos queredes seguir a vosa folla de ruta, vos sabedes moi ben onde queredes chegar, pero non ides a chegar, porque a semana que ven non vos podo especificar de que xeito, porque pode haber varias alternativas, probablemente acabase este concurso. Probablemente acabase este concurso. Porque vos pasáchedes de frenada. Porque vos pasáchedes de frenada. Queredes que sodes moi listos, que todo o mundo é moi tonto, e como vos pasáchedes de frenada, anuncio claramente que van a pasar cousas que vos van a deixar en evidencia total. E que me alegro de que pasen para que aprendades vos, e quen lle toque, de que hai cousas que non se xoga. Un contrato de 60 millóns de euros para os próximos 20 anos que teñen que pagar todos os ciudadanos de Carballiño, había que facelo como empezamos facendo. Luz, taquígrafos, participación, que vira todo o mundo o que había. O decía moi ben Sofía, pero que pintan dúas personas da oposición se son 12 que son os que deciden. Non había capacidade de control, perdón, de manipulación, pero sí de control. E vos queríades todo para debaixo da alfombra. Por lo tanto, o que vos digo, a semana que ven vamos a divertirnos, vai haber novedades, e, desde logo, espero que dese xeito aprendades que hai cosas que non se xogan, que é co diñeiro público e co futuro dos intereses dos ciudadanos de Carballiño. Nada máis. Moitas gracias. Pepe. Vale, pois estaremos atentos a ver que sacas. Non sei, é que non sei que pode ser, A verdade que me sorprende, pero bueno, xa o sabrei. Non teño, o sea, eu teño a conciencia moi tranquila, durmo moi ben e non teño ningún problema. Por favor, cando fale, intente non deixalo. Xa lle digo, intento facer todas as cousas, intentamos dentro do Partido Popular para que sea o mellor para o Concello de Carballiño. Eu non estuve, nin estou en ninguna mesa de contratación. Pode crelo ou non. Nin estuve, nin estou. Por moito que diga que estou en todas, que non sei que. Vale. O que defendemos é o mellor para Carballiño. Sigo dicindo, sigo pensando que os políticos non debían estar na mesa de contratación. Nin esta, nin ninguna. Foi unha premisa do Partido Popular que puxemos, e é verdad, desde o primeiro momento pensamos que era o mellor. E como pensamos que é o mellor, pois é o que defendemos. Pode pensalo usted ou non. Moitas gracias. Bueno, as mesas que están en vigor neste momento, Radon, SAF, é verdad que non hai ningún político, nin do grupo de goberno, nin de nadie. Esa é a realidade. As que hai neste momento activas, digo. Non che digo que antes non se estuvera. Non, digo as activas neste momento. Non falo das pasadas, que sí que é verdade que se estaba. Bueno, eu creo que a Lucía está aquí, que hai que poñerllos. Evidentemente, calquer cousa que se poda alegar, que se poda rechazar, pois pareceme ben, no sentido de que, bueno, pois o que nos interesa, o que se falou sempre, o mellor concurso posible. Eu o que si lle podo asegurar é que non teño nin idea,
quen vai mellor que outra empresa. É un tema moi aberto, moi deles, de presentación de ofertas, e me imagino, bueno, pois que aí sería bo que coincidise o diagnóstico da empresa que vai facer a evaluación e o da propia mesa. Pero, xa digo, non sei como se vai desenvolver o concurso, o que si teño a tranquilidade é que, bueno, é un concurso claro, aberto e o que vai ter acceso todo o mundo. Entonces, bueno, un pouco máis podo decir. Entonces, bueno, un pouco é a proposta que se levaba a pleno. Votos en contra? En contra ou a favor? No, vamos a ver, a proposta é desestimar, non? Sí, desestimar. Votamos en contra de desestimar. Sí, por eso. Sofía? Abstención. Abstención? Non sei, a favor. Ben, pasamos ao punto terceiro, expediente 7582/2023, Plan xeral a aprobación provisional da modificación puntual número 9 do Pexón do Carballiño, equipamentos e dotacións. Proponse ao pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar provisionalmente a modificación puntual número 9 do Pexón do Carballiño. Segundo, remitir o expediente completo debidamente diligenciado á Consellería competente en materia de urbanismo para a súa aprobación definitiva de acordo co dictaminado pola Lei do Solo de Galicia. E terceiro, facultar ao alcalde para que tome as medidas convintes para a execución e bo fin do acordo. Ten a palabra Sofía. Grazas, alcalde. Ben, pois si antes estaba preocupada, ahora estou moito máis, porque se ningún representante da Corporación do Carballiño elexido democráticamente pola veciñanza non pode estar nunha mesa de contratación, o mellor que podíamos facer os 17 agora mesmo era levantarnos e marcharnos todos, porque supostamente algún ou algunha ten algo que esconder. Isto sí que é lamentable. Non, Pepe, non é así. Oye, non estou nada equivocada. Os políticos non todos somos corruptos, Non é así. E estar nunha mesa de contratación implica transparencia. Implica transparencia para todo o mundo, para todos e para todas. E non é o xeito, non é o xeito, pero bueno. E decía o alcalde que hai que quitar os políticos da mesa do SAF, que o vamos a tratar agora, e da mesa de todo. Digo que non están. Non están. Señor alcalde, de verdad que non nos recoñezo. Levamos moitos anos na corporación e non nos recoñezo, porque que vostede este de acordo que hai que eliminar os políticos das mesas de contratación, en fin. Bueno, con respecto ao expediente que vamos a tratar, o primeiro que teño que decir é suben un expediente por urxencia. Un venres pola mañá. Pola tarde fulminan a documentación. Bueno, isto é peor que non sei, que ir traballar a unha mina baixo 500 metros. Eliminan a documentación. Despois non hai quen tope un documento. Hai que esperar a que se convoque o pleno o luns para acceder á documentación. Un pleno como o que vamos a tratar hoxe cos expedientes que trae. Pero bueno, vostedes o seu, nunca mellor dito. Ustedes están o seu, o da veciñanza do Carballiño xe pa outros. Bueno, pois este expediente, todos os informes, evidentemente, non hai informes negativos, claro, a Xunta interésalle moito, a Xunta e o Partido Socialista, enterrar o novo centro de saúde na peor ubicación posible. Entón, con respecto ao acordo, está informado polos técnicos, está informado por todos aqueles implicados e non teríamos nada que decir se non fose porque, vamos a ver, hai que modificar a edificabilidade. Por que? Porque o terreo non se adapta ás exixencias iniciais, porque vostedes quixeron poñer o centro de saúde na peor ubicación, dito por todo o persoal sanitario que non entende e está horrorizado como vamos a ubicar o centro de saúde para os próximos 40 ou 50 anos nunha rúa que está colapsada. Non sei se vostedes saben que os equipos de emerxencia teñen que ter as entradas e as saídas máis rápidas. Non o sei.
as propostas que fixemos de ubicación, desbotáronas todas. A min gustaríame saber, ahora que están en comandita o PP e o PSOE, si se presentaran, porque sempre quedou esa dúbida, que o PP decía que non se presentaran todas as ofertas e o Partido Socialista, a todas as propostas, perdón, e o Partido Socialista decía que sí. O mellor ahora xa lle cambiou o conto o Partido Popular. Pero bueno, vámonos a centrar en que a primeira vez que empezamos a falar desto foi no ano 2021. Estamos no ano 2025. O argumento dado por Partido Popular e Partido Socialista para ubicar o centro de saúde aí, que sei que non lle gustaba a ningún de ustedes tampouco, era a urxencia. 4 anos máis tarde seguimos igual ou peor. Sei que era moi urxente ubicalo aí e non buscar outra alternativa. Entón, bueno, que máis podemos decir da xestión de todos vostedes? Que é lamentable, que vamos a ter un centro de saúde na peor ubicación, non temos garantizado todo o persoal, porque só hai que ir, e aí vamos todos, dende os máis pequenos hasta os máis maiores, o actual centro de saúde, e non temos persoal que nos atenda, o millor fabrícano para o novo centro de saúde, pero a súa urxencia son as obras, e está totalmente demostrado. Entón, bueno, a ver que explicación dan, que 4 anos máis tarde, estamos ca modificación puntual, pasando de uso de transportes a sanitario e así, pouco a pouco. E eralle moi urxente enterrar ali o centro de saúde, nada máis. Rojo, non? Sí, rojo. Sí. Bueno, pois nada, moi bo día a todo o mundo. Nós, como xa temos anticipado en anteriores intervencións sobre esta cuestión, imos votar en contra. Non en contra do centro de saúde, pero sí en contra da súa ubicación. Vemos necesario que haxa un novo centro de saúde. Aí non. Como moito me temo que vostedes, ningún de vostedes dos que forman o grupo de goberno van mudar de opinión, eu vou me dirixir sobre todo á cidadanía para explicarlle o porqué da nosa decisión. O que se trae aquí é unha modificación do PEXón para poder empaquetar o centro de saúde, o futuro centro de saúde, na estación de autobuses. Por unha razón moi sinxela, non cabe. Entón, hai que modificar o PEXón para poder edificar en altura. Perdemos unha estación de autobuses, vamos a sustituir por unhas marquesinas ali con os cristais e con os ferros e os listós de madeira e un cuchitril na estación de tren. A cambio, pois perdemos un servicio e non ganaremos moito máis. E hai outra razón tamén, non quero repetir os argumentos que xa expuxo Sofía antes, pero hai outra razón fundamental, é dicir, non coñecemos as razóns de por que se ubica ese centro, esa infraestructura tan necesaria para esta comarca, que vai estar aí, por lo menos, prestando servicios durante os próximos 40-50 anos. Non sabemos nin por que se escolleu, nin por que se desbotaron outras socios. De feito, hai ano e medio presentamos nós unha moción aquí na que se pedía un mes para que viñesen os técnicos da Xunta e nos explicasen aquí a toda a corporación por que se escollía a súa ubicación e por que non. Vostedes, uns e outros, rexeitárona aducindo que era moi urxente, que había moita presa e que non nos podíamos dar ese plazo dun mes para saber, con transparencia, nos explicaran e nos convenceran. Se nos convencen, bueno, pois ben, pero eso non sucedeu. Ano e medio despois, insisto, de toda esa urxencia, non sequera se colocou a primeira pedra na ubicación do centro de saúde. É que ni sequera se empezou a desfacer a estación de autobuses. Temos que gastar para desfacer e temos que gastar para construir despois. E máis, é que examinados os orzamentos non vemos ni un can nos orzamentos deste ano para o futuro centro de saúde do Carballiño. Unha urxencia. Aquí pásalles unha cousa, é dicir, que é o paso do tempo.
ano e medio despois fai que esas verdades se convirtan en mentiras. E é o que sucede con este caso. Moitas gracias. Vale, primeiro voulle respostar a Sofía o dos políticos que non valen para nada. Os políticos o que fan é unha labor de goberno que intentan, cando hai obras ou calquer contrato, eles dicen cal é o tipo de contrato que queren e cal non queren. Por exemplo, neste caso, fíxose unha labor de goberno no contrato de auga para facer un contrato que nos valera para todos. Ese contrato fíxose un pliego de condicións, que aí sí que estuveron os políticos mirando cal era o que máis lle interesaba a Carballiño. Aí é onde ten que traballar os políticos, en ver a línea que queremos seguir. O que me dá igual é que haya unha empresa ou outra. Nós o que queremos que sea mellor, a máis valorada e a que dá millores cousas para Carballiño. Para que quero estar unha mesa de contratación? Para intentar facer que vaya unha ou outra? Non. Eu o que quero que non haya, que sea o máis limpio posible o goberno, nós. É o que buscamos. Poden seguir dándolle voltas, pero sigo dicindo o mismo. Logo, o que é o centro de saúde. O centro de saúde, nós cando chegamos aquí, xa estaba, fai ano e medio que nos dixo Fran, a nós non nos gustaba a ubicación, pero vendo como está o Pexón, o que tarda todo mover, non hai solo dotacional no Carballiño, non sei se o saben ustedes, pero non hai disponibilidade solo. Calquer terreo que se collera, decían un mes para elegir, e logo collemos outro terreo, facemos unha modificación do Pexón e tardamos 6 anos máis. En vez de ter o centro de saúde, iría todo máis lento. Nós, cando aquela ubicación, votamos que sí, porque pensamos que era menos mala, e porque pensamos que era máis rápida. Podemos equivocarnos, pero intentamos mirar hacia adiante. Seguimos dicindo, bueno, que está mal sitio, non sei que. Por favor, mirad hacia adiante, se podedes. Intentade axudar para que vaya Carballiño para adiante. Non seguimos, o centro de saúde, se o fixéramos ali era moito mellor, e se fixéramos... A mellor é verdad que se podía haber feito mellor, pero ahora hai que intentar, nós polo menos o que vamos a intentar é seguir para adiante, e seguir traballando para que saquen os proxectos para adiante. Tardamos bastante, sí, pero non é cousa do goberno, é cousa da tramitación do Pexón, que non é unha cousa fácil, ten que informar a moitísima xente, ten que ir pois a Confederación, a Telecomunicacións, os concellos limítrofes, e agora acabouse. Por eso, non hai cartos no orzamento? Non. Por qué? Porque paga a Xunta este proxecto. Non sei se o saben que o paga a Xunta. Xa o preguntamos. E vai ir unha... Cando queira... Se quere seguir falando, poden falar. Nos orzamentos da Xunta, o seguinte que é o proxecto. Non sei se saben que antes de facer unha obra vai un proxecto. Ese proxecto non ten ningún problema para salir este ano. Xa preguntamos por ele. É o que nos interesa, que vayan facéndose cousas. Si vamos retrasando todo, decimos, bueno, vamos a mirar outra vez, cambiamos a ubicación agora, chamamos, non vos preocupedes que cambiamos a ubicación. Mirade para diante, eso xa está. O mellor está mal, pero xa está. Por iso vos digo que tirarse dos pelos do pasado, eu penso que non é boa cousa. Moitas gracias. Bueno, unha modificación puntual destas características que en teoría é moi sinxela é simplemente cambiar de uso dotacional que xa ten. Non lle cambiamos o uso nin siquiera en sí o dotacional. Cambiamos de dotacional de transporte para dotacional sanitario. Levamos 2 anos e pico. Chegou a semana pasada os informes totais sectoriais, faltaba de telecomunicacións, que se resolveu en última instancia, e faltaban os dos concellos. Pero levamos 2 anos, prácticamente 2 anos, para facer esa modificación que é tan simple, para que nos fagamos unha idea da complexidade. Non digo nada xa modificar o que é o plan xeral, non chegaríamos nunca. Unha vez feito isto, é cando se vai redactar o proxecto,
E, unha vez redactado o proxecto, licitaránse as obras e comenzarase a súa execución. Nós o que si desexamos é que sexa no tempo máis breve posible, que é o que se busca e o que se persigue. Entonces, bueno, básicamente eso é o que teño que dicir. Sofía, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, señor Castro. É increíble, Mire, esto de escapar cara adiante ten moitos peligros, Mirade cara adiante, non miredes para atrás, vos non miredes para atrás. A historia hai que coñecela, E mire, eu estou de acordo que non teño que mirar para a construción do centro de saúde, lamentarme que non se pode ampliar porque está mal construído. Non sei, fale vostede con quen o construiu e fale vostede con quen lle corresponda. Eu non miro para eso. Eu o que miro é que dende que estou na Corporación do Carballiño tuven a posibilidade, e así o fixen, de plantexar distintas ubicacións que cumplían cos requisitos que exixían os técnicos da Xunta, que era unha parcela de 4.000 metros cuadrados, esa ten 2.000, por iso hai que tirar para arriba, a accesibilidade, tanto para a comarca, porque temos un PAC, a accesibilidade para os peóns, a accesibilidade, como lle decía, por servizos de emerxencias. Entonces, encarábamos a situación non no centro da vila, en unha rúa colapsada, senón que tuvera rápida conexión cas autovías, cas autopistas, e co helipuerto, porque claro, agora faremos un helipuerto o centro de saúde ala arriba, ou no río, o mellor metémolo no río, o helipuerto. Bueno, entón, claro, vostedes decía o señor alcalde, é que unha modificación puntual tarda moitísimo. Ai, amigo, xo sabíamos. E logo, decían vostedes que, non, é que se mercamos un solar vamos tardar máis. Lo dudo, sí. E despois, mire, señor Castro, di vostede que non sabe si sabemos, que non hai chan no Carballiño. Pois mire, tome nota vostede e en vez de abrir Faustino Santalices execución directa, desenvolvan as áreas de reparto, porque eso foi unha das condicións para aprobar os orzamentos do Partido Popular. Non sei que Partido Popular, era o anterior. Vostedes non sei se son as novas xeracións do Partido Popular punto 18, porque claro, é que escoitalos a uns e a outros, temos que ter unha coherencia e unha trayectoria. E o centro de saúde ten moita historia. E o centro de saúde, decía vostede, vamos mirar cara adiante. E despois, si nos equivocamos, pois nada, enterramos ali 9 millóns, chimpámolos despois e dimos, estábamos equivocados. Ahora vamos coller, va a venir el señor Rueda, saca de billete, danos outros 10 millóns de euros, a ver, onde o queredes? Hombre, por favor, teremos que ser un pouco máis serios que todo isto. É dicir, non importa, vámoslo facer ali. Oye, que non vamos facer un centro de saúde cas pezas do Lego, E despois de facémolo e montámolo no outro lado. Por favor, estamos falando de sanidade, pero está claro que o Partido Popular a sanidade non lle preocupa absolutamente nada. Moitas grazas. Gracias, Sofía. Fran. Moitas gracias. Por aclarar algunhas cousas e deixar clara a nosa postura. Señor Castro, o problema é que nós queremos certezas, non suposicións. E a certeza sería que viñesen aquí os técnicos da Xunta e nos dixesen cales eran os motivos polos que se escollese a ubicación e se desbotan outras. Os seus son suposicións. Entón, nós o que queremos son certezas. Que problema había para que nun mes a ano e medio viñesen aquí e non o explicasen? Que problema había? Fíxese vostede se nos preocupamos nós polo futuro e se miramos cara adiante. Que a nós preocúpanos tanto o futuro e miramos para adiante que nos preocupan as repercusións futuras que pode ter esa ubicación aí, tanto para os usuarios do centro de saúde, é dicir, en canto a accesibilidade, como para os usuarios e a veciñanza dese vial que pasa por diante. É dicir, xa se falou aquí de que está colapsado, mellor que iso vai supoñer. Iso é mirar para adiante e non sair desa cuestión así de xeito inmediato como a que non quera cousa. Aí está o terreno, pero hai que mirar nas consecuencias futuras. Iso é mirar para adiante.
dificultades, creo que falaba o alcalde, falaba vostede tamén, para facer unha modificación do pexón. Que difícil debe ser que para Mercadona fixose para o campo de fútbol tamén. Dicir, para aí non houve problema. Para o centro de saúde todos son atrancos. Non sei, é difícil de entender, desde logo. Gracias, Fran. Estou de acordo. Vale, certezas, é verdade, é urxente. Mira, as certezas, eu, cando chegamos aquí, foi dos primeiros plenos que tuvemos, foi aquel, o do que pedíades un mes. Vale, imaginádemos. Collemos ese mes, decidimos outra ubicación. Outra ubicación que non é propiedade do Concello. O Concello ten que comprar ou expropiar. Xa estamos que non é propiedade do Concello, porque o Concello non ten 4.000 metros en zona rústica. O Concello pode ter algunha zona rústica. Hai que cambiar de rústico a dotacional. O sea, estamos falando de anos e anos, porque isto é unha modificación puntual do pexón e outro non ten nada que ver. Anos e anos. Pódenme creer ou non. Eu digo yo que é eso. Que a mí non me parece a mellor ubicación? Pois pode ser que non. Pero nese momento escolleuse esa ubicación. Que estemos chorando todo o día, que podía ser outra mellor, eu podo estar de acordo neso. Pero que facemos? Paramos e cambiamos. En vez de entrar hai 3 fases que nos dixeron na Consellería de Sanidade. A primeira fase foron os que están feitos agora. Os primeiros que tiñan os terrenos se presentaron ben as cousas. A segunda estamos nós. Se non facemos ben as cousas, vamos para a terceira. En vez de facerse o que é o centro sanitario en conto que empecen as cousas este ano a facerse o proxecto, pois estaríamos dentro de 5 ou 6 anos. Queremos seguir 5 ou 6 anos no centro antigo. Por iso vos digo, non é o tema ahora mismo o cambio de ubicación, porque non ten sentido falar de eso. Que pode ser que este mal? Pode ser. Ahora mismo temos que intentar que vayan as cousas para diante. É a nosa opinión, é o que vamos a intentar facer. Moitas gracias. Bueno, ben, o que se leva é a modificación do pexón e o que vamos a votar. Votos en contra? Abstencións? Abstención. Contra. Sofía, en contra. Abstención. Abstención. E nós a favor. Pasamos ao expediente 1556/24, proposta pleno resolución reparo e inicio do expediente de contratación do SAF, do Concello do Carballiño. Bueno, vistos os antecedentes da memoria justificativa do servizo, os informes de Secretaría de Intervención e o informe de insuficiencia de medios, fixanse as condicións e os criterios da adxudicación, 2 anos máis 2, o precio da hora 24,96, o da extraordinaria 27,04 e outra serie de parámetros. E onde está iso? Non, estou lendo a resolución, o que levamos aí. Ben, en base a eso, fais unha proposta ao Concello Pleno de adopción do seguinte acordo. Primeiro, resolver a discrepancia reflexada no informe de intervención municipal número 2025-0006 de falta de crédito, xustificándose en que nos orzamentos propostos para aprobar neste pleno teñen na partida orzamentaria 231.14.227.99 crédito adecuado e suficiente para sufragar ese gasto. Segundo, continuar co expediente quedando condicionada a adxudicación do contrato a condición suspensiva da efectiva consolidación de recursos que financiarán o contrato. Terceiro, iniciar a tramitación urxente do expediente para a contratación indicada debido á situación do contrato actual e co obxecto de cubrir as necesidades das persoas en situación de dependencia. Cuarto, xustificar a celebración do contrato pola necesidade de dar cumprimento á Lei de Servicios Sociais de Galicia e á Lei de Promoción da Autonomía Persoal e outros decretos que regulan os servicios sociais comunitarios e o seu financiamento. Quinto, ordenar a redacción dos pregos de cláusulas administrativas e técnicas que rexerán o contrato. E sexto, que se emita informe proposta da secretaria ao respecto. Ben, o pliego xa está totalmente rematado. Contamos que o luns poda sair a concurso, se xa público,
ten un período, creo que son de 15, 20 días para adjudicación, co cal, bueno, pois hacia final de mes debería estar resolto o novo contrato. Ese é o noso plan e a nosa ruta. Ten a palabra Sofía. Moitas grazas, señor alcalde. Increíble, impresionante que cheguemos a este punto. Si, di usted, bueno, mire, están ali as traballadoras e os usuarios non están aquí porque a maioría son dependentes. E a xestión deste supergran equipo de goberno, 11, ni máis ni menos que a 11, é lamentable e demóstrano en cada paso que dan. E hoxe vamos a falar tamén dos orzamentos e tamén vai quedar claro. Mire, levamos avisado por activa e por pasiva que isto iba a pasar. Bueno, pois non lle chegou a todos ustedes que pasara o que pasou, porque están vivindo, tanto as traballadoras como os usuarios, unha situación dramática. Non lle chegou, porque claro, vostedes no Nadal estaban moi ocupados en celebrar o Nadal. As traballadoras estaban sin cobrar, pero ustedes estaban de vacacións, ben acomodados, co cuben quente na silla, oiga, bueno, pa que non... A ver, vamos a ver, que non cobren a extra. Bueno, home, aforrade que con estos super salarios, aforrade. Dille así a cabeza, si traballárades, non estábamos donde estamos. Mira, retira o que acabas de decir, porque aquí os únicos sinvergonzas sodes vos na vosa xestión. A Xunta de Galicia e o Partido Popular, si pagara as horas, non estábamos na situación que estábamos. Lamentable. 2 traballadoras na residencia pa 80 dependientes. Eso é o Partido Popular, que fai negocio, fai negocio cos nosos maiores. E chamasme sinvergonza. Hombre, por favor, xa te defines. Solo por abrir a boca así, xa te defines. Que triste. Mira, tú sabes o que é unha persoa dependente e que non teña que na tenda polos negocios das empresas do Partido Popular? Que triste, pero que triste. E ainda tendes máis que decir que estamos a 31 de xaneiro, reunístesvos cas traballadoras, reunístevos con todo aquel que quixera, cando vos deu a gana a vos, o día 7 de xaneiro está todo arranxado, non vos preocupedes. E sabedes o que me parece máis triste, que ainda por riba vos creeron, porque cando un está desesperado, creelle a todo o mundo. E estamos a 31 de xaneiro, sigue habendo moitas baixas, sigue habendo horas sin cubrir, sigue habendo xente que non está atendida, e a que está atendida é gracias ás traballadoras que traballan a pesar de non cobrar, a pesar de non ter os medios que teñen que ter. E vos aquí dicindo que todo va bien. Como se pode vincular a licitación do contrato á aprobación dos orzamentos? Vamos a ver. Como é posible que fagades eso? O contrato había que rescatalo, porque a empresa incumpliu, pero estades moi acostumbrados a privatizar todos os servizos e unha vez que adxudicades os contratos non volvedes mirar pa eles. E temos as mostras que hai contratos en precario que non poden estar así. E un contrato sensible como este, un contrato onde tiñades que estar con lupa, supervisando o servizo, dando todas as horas e máis que houbera, e ainda así non chegan. Ese servicio está en pé gracias ao esforzo e o traballo das traballadoras, que teñen unhas condicións que sí que veñen reguladas de arriba, claro que sí, 40 minutos, unha hora, e corre pa aquí e corre pa lá, e os coches voan, que non... Bueno, é que mirade, é tan lamentable e é tan evidente que nin coñecedes a situación, nin vos preocupa nada, que só vos preocupa sacar unha fotiño, así ben monos e ben monas, é o único que vos preocupa. E agora están todos así, facendo así,
facendo así. Si traballarades e tuverades o contrato, rescatarades o servizo, xa non digo remunicipalizalo, non, porque eso debe ser un nombre ruso, non o coñecedes. A xestión directa dos servicios públicos non a coñecedes. E, hombre, pois mirade, xa non digo que aforrarades cartos, que as administracións non están para aforrar cartos, pero os beneficios das empresas e os impostos, se os invertirades nas traballadoras e nos usuarios, estaban moito mellor invertidos. Pero, claro, así non temos negocio cas empresas, verdad? Pero o problema son os políticos nas mesas de contratación. Vaya por Dios, por favor, rematei o tempo, agardo que vos expliquedes, que dedes as explicacións que estamos agardando todos, porque a 31 de xaneiro temos un contrato cunha situación gravísima vinculado á aprobación dos orzamentos. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Sofía. Adolfo. Bueno, realmente o que está a acontecer aquí é moi grave. Mire, eu pidolles unha cousa, deixen de pedir perdón, deixen de decir que se poden equivocar, que se poden equivocar 100 veces en todo, porque os seus erros, as súas mentiras teñen un prezo. E o prezo neste caso están pagando tanto as traballadoras como os usuarios de servizos de axuda no fogar. E é moi, moi grave. Miren, tiña sentido ter presa por arranxar os pregos cando empezamos a falar delo fai 4 ou 5 meses, porque hoxe ao mellor estaban resoltos. Pero é que ainda imos dar hoxe o primeiro paso para eses pregos. Por lo tanto, xa os pregos non son a solución. Os traballadoras están aquí hoxe porque o seu problema é a día de hoxe. E xa dende fai 2 ou 3 meses, polo menos, o grave, o que trascendeu. Xa sabemos que o problema vende antes e vostedes tamén. E, sen embargo, deixaron que todo chegara a día de hoxe. Agora falaremos de levantar o reparo e falaremos de por que o 19 de decembro, cando Espazo Común trouxe unha moción para convocar un pleno extraordinario e axilizar os trámites, vostedes dixeron que non tiña que vir nada a pleno. E aquí estamos hoxe. Hubo que agardar a este pleno para resolver un reparo para poder iniciar o expediente. Por lo tanto, como digo, os seus erros e as súas mentiras pagan, o prezo págano os demais, non vostedes, que iso é o grave. Insisto, antes de entrar no tema do reparo, teñen que buscar unha solución inmediata, teñen que buscar unha solución para xa. Alcalde, pode dicir vostede o que queira dos prazos, que non di a verdade. Este é un contrato, a ver, nunca dixo a verdade, non vai dicir hoxe, nin neste tema nin noutro. Este é un contrato SARA, suxeito a regulación armonizada, controlado pola Unión Europea. Os prazos, digo yo seu, hoxe vaise levantar o reparo. Despois teñen que convocar unha xunta de goberno local e teñen que nomear a mesa de contratación. Despois teñen que publicar os pregos, mandalos ao Diario Oficial da Unión Europea. Desde que se mandan ao Diario Oficial da Unión Europea non son 15 días, alcalde, son 35 menos se fai por registro electrónico. Por lo tanto, 30 días para a presentación de ofertas. Todo isto supoñendo que en ningún dos trámites haxa ninguna reclamación, como, por exemplo, pasou no da agua, que saben que atrasou 15 ou 20 días. Eso supoñendo que non haxa reclamacións. A partir de aí, a apertura de sobres. Entendemos que non nun só acto. E a partir de aí, o período de reclamacións que hai que deixar. E aínda chegado ese punto, antes de facer a adxudicación, hai que agardar 15 días por se houbera un recurso especial en materia de contratación. Todo o que digo é certo, secretaria? Si, non? Bueno, pois entonces non é un mes, alcalde. Falamos de 4 meses como mínimo. Indo todo ben, que aquí nunca pasa. Indo todo ben, sin reclamacións e sin erros, 4 meses. Non llos quita ninguén. Así que teñen que dar unha solución xa. Elas non poden agardar 4 meses. Se vostedes hubieran empezado isto cando yo pedimos fai 4 meses, sí. Ahora estaríamos a piques de resolvelo. Pero ímonos plantar no mes de maio. Por certo, que a empresa remata o seu contrato o 31 de marzo. E despois, outra cousa que vostedes non están contemplando ou non lles interesa contemplar. A empresa en calquera momento peta. E no momento que peta a empresa, vostedes que van facer? Que van facer as traballadoras? Que van facer os usuarios? Teñeno previsto? Ou sinxelamente esperar a ver o que pasa? Ir metendo, como sempre, os problemas debaixo da alfombra. E que é indignante. Miren, dígolles por que é indignante. Dígolles por que é indignante. Porque vostedes estuveron dicindo desde fai meses que os pregos xa estaban. Hoxe acaba de dicir, sí, xa están, o luns xa, pero aquí non están. E nós pedimoslo con antelación para poder facer as aportacións e evitar retrasar o proceso. E, por suposto, no expediente que nos facilitan non están. Ou seja, que en canto non estén nos papéis, non existen. Mire, por exemplo, o 10 de decembro, nun xornal, decía a concelleira, estamos ultimando o proceso de licitación, os pregos están listos, o estudo económico será presentado en 10 días, o 10 de decembro. O 12 de decembro, na comisión, dixo vostede, alcalde, imos vos citar para a semana para que vexades os pregos, o 12 de decembro. No pleno do 19, dixo vostede, eu creo que o luns ou o martes xa están, está grabado en Badal,
O 11 de xaneiro dixo a concelleira, os pregos están terminados, a próxima semana publicaránse no DOGA. Estamos a 30 de xaneiro, aínda non vimos os pregos, aínda non hai nada publicado. Pero como poden chegar a este punto? Danse conta do grave que é, que eu entendo incluso que Sofía levanta o tono. Entendo perfectamente, porque calquera que fale cos usuarios que están pasando problemas porque non se están cubrindo as baixas, calquera que fale cas traballadoras, vostedes están moi ben, o seu soldo chega todos os meses, verdad que sí? Pero elas non. E o que ten unha hipoteca, e o que vive o día, e o que ten fillos, eso non importa. Non perdan de vista eso, porque é unha das cousas máis importantes que teñen que facer. E vostedes son o goberno máis caro da historia do Carballo, polo tanto, o que máis hai que exixirlle. O que máis hai que exixirlle, home, Pepe, de largo, o máis caro de largo. Xa douche os números despois. Non te preocupes que están aquí. Polo tanto, insisto, e polo medio, por certo, que me estou esquecendo, todo elo vinculado á aprobación do orzamento, porque o que imos aprobar, que non nos explicou ninguén, é levantar un reparo que di que vostedes poden ir iniciando os trámites aínda que non haxa partida económica para elo, pero nunca se poderá adxudicar este contrato hasta que os orzamentos sexan firmes. Os orzamentos teñen o seu proceso tamén. Polo tanto, como digo, absolutamente todo un dislate. E para rematar, despois de todo isto que ya acabo de decir, que dixeron vostedes, po luns, o martes, pa semana, o primeiro documento que hai no expediente que nos facilitaron, onde se inicia o expediente coa memoria xustificativa da necesidade do contrato, é do 7 de xaneiro. É do 7 de xaneiro. Hai que telos dun tamaño que é inexplicable para estarlle dicindo a esa xente dende fai 2 meses ou 3 meses que os pregos xa están, tranquilos que para a semana xa vos damos, e que se inicie o expediente o 7 de xaneiro. Eu creo que con isto vino todo, nada máis, moitas gracias. Gracias, Rodolfo. Vale, o que ven aquí é unha resolución, bueno, que salta. Se non fixéramos isto, que o contrato do SAF tendría que esperar máis tempo. E o que buscamos é urgencia para que se vaya tramitando canto antes posible. E digo ya a Sofía que non está en precario, que está prorrogado. Que o peor que nos pudo pasar... Non, sei, o que está en precario é o de recaudación, era o que me refería, que leva anos. Este xa sei que está... Este está prorrogado, non está precario. Este está incumplindo o contrato e tiña no que rescatar. Era rápido. Rescátase inmediatamente. Pode continuar. Gracias. De nada. Para nós é moi importante que todo tipo de contrato, todos os traballadores que están dependendo non é do Concello, pero é dunha empresa que está contratada polo Concello, para nós pode pensar o contrario, é moi importante que cobren todo o seu soldo, porque aparte son cartos públicos que van a unha empresa e esa empresa ten a obligación de que eses cartos cheguen ás traballadoras. E dentro do Concello, desde aquí, desde o que é o Partido Popular e o Grupo de Goberno, comprometémonos a que os traballadores cobren hasta o último peso que lles deben. Comprometémonos. E que sea o antes posible. Pero é un compromiso que facemos en público para que sepan que por favor. É importante para nós e para todo o grupo de goberno que cobren hasta o último peso que lles deben e que se siguen traballando hasta o momento que chega o contrato novo, pois comprometemos a que cobren todo. O que queremos é aprobar os orzamentos, porque de aí salen os cartos para o novo contrato do SAF. Os cartos non salen do aire, había que facer senón unha modificación de crédito, e esa modificación de crédito leva tempo. Por eso, facemos esta tramitación, saltámonos o paso de non ter os cartos, hasta que se aproban os orzamentos para que vaya todo xunto e poder ir avanzando. Para nós é moi importante que calquer contrato que teña o Concello con calquer empresa funcione. E vamos traballar por eso. Moitas gracias. Ben, primeiro aclarar que no que foi o Nadal non estivemos cuco sentado, que estivemos traballando no tema, coincidiu con un momento malísimo do Concello, no sentido de que estaba prácticamente todo o persoal de vacacións,
o que os corpos técnicos, pero pode ter a certeza e a seguridade de que do primeiro día estuvemos traballando para tratar de arranxarlo canto antes. Eu espero que este mes pois xa cobren o día 1, porque sabe que ten que vencer o mes para que a factura poda ser oficial, e é así. No Nadal, bueno, pois eu claro que lle pido disculpas ás traballadoras, por suposto que bueno, pois os erros que puderamos cometer tamén os asumimos. Pero, bueno, o impago, polo menos, chegounos a nós no mes de novembro, o primeiro impago. Non, o impago real, o que non se pagara, digo. E, bueno, desde ese momento estuvemos traballando para tratar de solucionalo. Non é unha cousa inmediata, pero, bueno, este paso precisamente é para eso, para tratar de sacar xa canto antes os pregos a adxudicación, e unha vez que empecen a correr os plazos para poder resolver xa esa situación de... É importante que a empresa está vixente, Éranos bastante máis fácil se estuvera se dir a quiebra, desde o punto de vista de rescatala as traballadoras e de poderlle pagar en base ás fianzas. O problema é que está activa, vivindo e coleando. É unha realidade. Quero dicir, e, como dixo Adolfo, o contrato está vixente ata o 31 de marzo. Esperemos resolver canto antes esa situación. E ojalá sexa, e espero, antes do 31 de marzo. Ten a palabra, Sofía. A ver, por certo, o do micro, non sei, temos técnicos de sonido e están aquí para regular o dos micros, entón non sei se isto é o de sempre. Agora escoito, sí. Non, estou falando porque antes decíades que elevaba moito o tono, claro, evidentemente regúlase ali, eu, como comprenderá... É que eu non sei, pero se agora tamén vou ter eu a culpa da problemática do sonido do Concello... Patricia non é traballadora do Concello. Digo eu... No, bueno, pero quero dicir... Non é dicir, a veces as cousas teñen dúas caras ou dúas fórmulas. O fallo dos micros e que un berre. Que che paren o tempo, porque senón... Hai as dúas cousas que se combinan. Os micros poden fallar, pero usted tamén eleva a voz, é unha realidade. Bueno, pois o técnico que o baixe para que o sonido sexa o acaído. Vamos a ver. As traballadoras e as familias do Carballiño quedoulle perfectamente claro cal é a situación, porque a viven en primeira persoa, evidentemente, as que padecen, e o goberno que teñen e a gran xestión deste equipo de goberno. Vostedes din, todos vostedes, que están moi preocupados. Non vai a ser vostede que pense eu o contrario e que diga o contrario. Señoras e señores, están todos moi preocupados. Xos ven, Os usuarios na casa que non poidan comer teñen que ayunar, porque vostedes xa teñen a xustificación perfecta. Están todos vostedes moi preocupados. A sartén teñen a vostedes polo mango. A empresa incumple o contrato. Automáticamente rescátase o servizo. E non vamos a aburrir aquí as ovellas dicíndolle que se hai que facelo así, asá ou da outra maneira. Vostedes non fan ben o seu traballo e son os responsables da situación. Deciden externalizar un servizo, deciden privatizar un servizo e teñen que asumir as consecuencias. E teñen un argumento maravilloso para arranxar o problema inmediatamente. Non o queren facer, prefieren dilatalo no tempo que as traballadoras teñan que estar na situación que están e os usuarios. Pois vaille nas súas conciencias, se é que a teñen. Porque isto non pode estar así. E, con respecto aos pregos, hombre, por favor, eu personalmente non coñezo os pregos, nin os vin, non sei nin se están feitos, nin se non están feitos. O que si teño aquí na documentación é unha petición das traballadoras
que pediron ver os pregos. Máis dunha vez. E penso que a día de hoxe non viron nada. Entón, claro, vostedes poden seguir dicindo que fixeron, que traballaron e que se preocuparon, pero o que temos é isto e o contrato, seguindo o procedimento que están seguindo vostedes, vamos a tardar moito tempo. E, por último, decirlles que igual que nos sabíamos que a empresa tiña problemas e hai documentación que así o acredita, igual que o sabíamos todos, sabíano vostedes tamén e non fixeron absolutamente nada. Nada máis, moitas grazas. Bueno, sinceramente isto é moi grave e as explicacións despois de coitadas ainda nos parecen peores. Miren, son vostedes unhos fenómenos, traballaron rapidísimo e hai que darlle as gracias porque hoxe estemos tratando no pleno de levantar un reparo para poder iniciar o proceso de contratación do servizo de axuda no fogar. Podería parar aí e quedaríamos moi ben que máis ou menos un resumo do que vostedes dixeron, pero é que nada máis lonxe da realidade. É dicir, poden intentar tapar o sol cun dedo, pero o sol está aí. Se dende o principio que levamos falando desto se puxeran a traballar nelo de verdade, pois non nos atoparíamos co expediente se inicia o 7 de xaneiro. Cando algúns dixeron que ese día xa se iban a publicar. E que as traballadoras pediron o 15 de xaneiro ver os pregos, por escrito, está no expediente, non o viron. Pero é que nós pedimos o 19 de decembro, non estaban. Pero é que hoxe 30 de xaneiro e os pregos ainda non están aquí, Por lo tanto, non nos conten milongas. Non nos conten milongas porque non yo cree ninguén. Mira, aquí usouse hoxe algún insulto que denota cando alguén non ten vergoña, cando alguén lle bota moito morro á vida, cando alguén ten moita cara, cando alguén minte descaradamente. Como lle chamarían entonces a decir o 10 de decembro que os pregos salen pa semana? Como lle chamarían ao 19 de decembro a decir o luns ou o martes xa vos chamo e xa vos paso? Como lle chamarían vostedes a eso? Sobre todo falando de algo tan sensible. Como lle chamarían vostedes? Poden o defender? Vostedes creen que eso é defendible? Vostedes creen que eso ten algunha mínima xustificación? Non a ten, non a ten. Pepe, voceiro do Partido Popular, comprometémonos a que a empresa pague todo, é moi importante para nós. Bueno, de entrada, están sin cobrar a paga extra dende o 15 de decembro. Eso para empezar. Van cobrando como van cobrando. Pero claro que é moi importante para vostede, véselle no corazón, pero é que é a súa obrigación. É que vostede é tenente de alcalde deste Concello e iso é un servizo municipal que está, como din os do PP, externalizado. Entón, é a súa obriga facelo. Non é que sexa importante, chegame ao corazón isto. Se chegara ao corazón, vostede teria feito isto de outra maneira, e no pleno do 19 de decembro, en vez de decirnos que non tiña que pasar nada por pleno, que non facía falta un extraordinario, teríano mirado. Porque ten huevos a cousa, que o 19 de decembro está aí grabado, e xa arreglámonos en xunta de goberno que non ten que vir nada a pleno. E hoxe estemos aquí un mes e medio despois, un mes e medio que esa xente ten que sufrir e os usuarios teñen que sufrir, falando desto. Pero nada, aquí nadie se disculpa. Nós facémolo moi ben, estamos moi preocupados e é moi importante. Miren, e xa para rematar, di o alcalde que rescatar a empresa é moi difícil porque está viva. Bueno, pois non sei se quere acoitalámola entre todos ou algo, pero non sei o que fixo a Xunta no Cornuval. Tamén, o sea, a Xunta, aquí falamos fai mes e medio de dous problemas e curiosamente, a Xunta xa o resolveu. Rescatou o servizo, fíxose cargo dos problemas das traballadoras e agora xa está outra empresa prestando o servizo mentre traballan nos novos pregos. A lei é moi diferente para a Xunta que para o Concello. A lei é moi diferente. Sí, moito, debe ser moito. Pero mire, se a empresa a semana que ven presenta suspensión de pagos, que fai vostede? Que fai vostede a partir de aí? Asimilar as traballadoras para o Concello o día seguinte? Teno previsto, teno siquera pensado. Teñen algo feito aquí a ese respecto? Non, verdad? Volveremos ao próximo pleno a falar desto e toparémonos coa millor neste mes de febreiro. A empresa vai ao tacho e vostedes nin o preveeron, nin o teñen. E despois preocupalles moito, que queren que lles diga? Isto é un dislate, E menos mal que os señores do PP viñeron aquí para cambiar as cousas, porque están peor ca nunca, así yo digo, peor ca nunca. E cousas como estas son a prova. Falamos dunha cuestión de humanidade. Falamos xa dunha cuestión dun servizo tan necesario para a xente que o recibe. Falamos dunhos traballadoras moi humildes que necesitan todo o apoio como calquera. E falamos dun servizo municipal, que é este Concello responsable, último e final de todo o que acontece. Nada máis, gracias. Vale, o Concello e o Grupo de Goberno responsable deste contrato e todos os contratos que se externalizan, sigo lle dicindo que é moi importante que funcionen. Intentaremos estar máis encima do que son todos os contratos para que funcionen ben en todo momento. O que nós pensamos que levamos a cabo é intentar sacar canto antes o contrato novo para que funcione da mellor forma posible.
é o que vamos intentar e vamos traballar por ele. Moitas gracias. Ben, o acceso aos pregos por parte das traballadoras e de calquera producirase no momento en que este publicado no perfil de contratante, pero por unha norma legal, non é un tema, non se pode enseñar antes, esa é a realidade. E para que nos dixo o mes pasado que o luns ou o martes non nos pasaba? Para que nos dixo en decembro que non nos pasaba o luns ou o Non, martes? non che dixen que che pasaba, dixen que Está grabado. os poderíamos discutir aquí, a ver, nós, de feito, Imos discutir se non podemos vernos. de feito, as propostas que fixeron as traballadoras, a maior parte están recollidas e integradas no novo pliego. Nada, é igual, basta ver o pleno, Entonces, o pleno de decembro. o dito, unha saída no perfil do contratante terá acceso ás traballadoras e todo o mundo. Que o facemos ben ou mal? Non o facemos perfecto, xa o sabemos, como todo, pero bueno, que temos a millor intencionalidade e que nos preocupa o tema e estamos traballando dentro do principio para resolverlo. Na residencia do Cornoval, primeiro, a empresa solicitou o rescate, a Xunta, caso que non é o daqui, que non nos solicitou, e entón hai matices diferenciais importantes nun caso e noutro. Básicamente, bueno, eso, nós vamos a aprobar, evidentemente, esta proposta, pois, porque entendemos que é necesario para seguir avanzando. Abstención. Abstención. Si nos, digamos, eso do concepto da abstención facilitadora, porque evidentemente queremos que o proceso vaya adiante, pero que quede constancia de que é unha chapuza absoluta. A favor. Ben, pasamos a expediente 8940/2023, aprobación inicial do orzamento para o exercicio 2025. Bueno, presentase un orzamento xeral e as bases de execución e persoal incluído na RPT. Visto o informe de intervención de cumprimento da estabilidade orzamentaria e da regla de gasto, proponse ao Pleno o seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o orzamento xeral do Concello do Carballiño e as bases de execución. As grandes líneas, bueno, non vou entrar no desglose, vale? Despois xa, se queredes algunha, digo, porque senón sería... Segundo, aprobar inicialmente o cadro de persoal comprensivo na RPT. Terceiro, procede a aprobar o teito de gasto que ascende a 11.217.136 euros, 136,63. Cuarto, aprobación da masa salarial cumprindo os límites que sinala a Lei de Orzamentos Xerais do Estado. Quinto, aprobar as bases de execución ou adaptación das disposicións xerais en materia orzamentaria, a organización e circunstancias da propia entidade, así como o anexo de inversións, subvencións e restantes documentos anexos que integran o orzamento. Sexto, exposición ao público por un plazo de 15 días. Sétimo, se non hai alegacións quedan aprobados. E octavo, remitir a copia á Administración do Estado e á Consellería de Facenda. Hai tamén o informe de estabilidade orzamentaria e da regla de gasto, que, sintetizando, bueno, di que se incumple a estabilidade polo uso de remanentes de crédito que elevan o gasto sobre o ingreso previsto, cumplimento do límite nivel de endevedamento. Neste momento, o Concello do Carballiño ten un endevedamento de 182.000 euros e orzamento nivelado e equilibrado entre ingresos e gastos co informe favorable de intervención. Ten a palabra a portavoz do Bloque Nacionalista, Sofía. Grazas, señor alcalde. Ben, pois aquí temos o claro exemplo da súa xestión. Os orzamentos do ano 2025. Un ano máis e suman 10, bueno, 10 non, que estes levan prorrogados 2 anos, pero 10 de xestión e non foron capaces de presentar os orzamentos en tempo e forma. E digo isto porque os orzamentos, o normal é que o 15 de setembro se compartan pois con todos os membros da comunidade, incluída a oposición, porque, home, algo poderemos aportar, xa sei que a vostedes non lles interesa nada, pero o 15 de outubro do ano anterior había que aprobalos inicialmente e o 31 de decembro aprobalos definitivamente. Para que deste xeito, o 1 de xaneiro, por certo, vou ter 5 minutos para expoñer os orzamentos? No ROM di claramente, alcalde, que é o doble. Que podemos ir ao doble nos tempos. Digo porque entón xa... No, bueno, pero acabo de mirar o aparato. Vale. Ben,
Bueno, pois o que decía, porque o normal é arrancar o 1 de xaneiro sabendo cantos cartos vamos a ter para gastar durante o ano 2025, cantos cartos vamos a ingresar, pero non foron capaces un ano máis de ter isto arranxado e volven a ter maioría absoluta. Entón, bueno, xa di bastante. Os últimos orzamentos foron presentados para aprobación inicial o 5 de maio de 2022. 32 meses máis tarde, 965 días, tardaron en traer este expediente a pleno, no que non cambiou absolutamente nada. En serio que tuveron que tardar tanto tempo e ter os orzamentos 2 anos prorrogados para traer isto hoxe aquí? E non é que o diga eu, é que os orzamentos non cambiaron nada. Dixo vostede, señor alcalde, na comisión, cando lle dixen que, home, pásannos os orzamentos co mesmo tempo que nos temos para preparar unha moción. E dixo, non te preocupes, muller, que total non cambiou nada. E unha vez vistos, tal cual. Non cambiou nada. Tampouco cambiou nada a dinámica de non poder participar nos orzamentos, porque a oposición non pudemos participar, o Consello de Participación Cidadá a última vez que nos reunimos non estaba convocado, eu non nos vin por ningún lado, a veciñanza do Carballiño que quixera aportar algo, pois non sei como pudo facer, solo se poñen en contacto, bueno, pois con aqueles que a vostedes lles interesa. O resto sobra. Bueno, pois podemos resumir estes orzamentos da seguinte maneira. O que demostran é a falta de proxecto que ten este equipo de goberno para o Carballiño, non hai proxecto ilusionante ningún, non hai ningún proxecto transformador e, en definitiva, o que non temos son proxectos para avanzar. Seguimos na mesma dinámica e, lamentablemente, pois a veciñanza do Carballiño vai a estar outro ano máis cas mesmas dinámicas e ca súa forma de xestionar o Concello. Bueno, como todos sabemos, os orzamentos o único que fan é adiantar, bueno, máis ou menos como vostedes que teñen previsto gastar os cartos e que ingresos teñen pensado ter, porque realmente, cando se ve a xestión, na liquidación, onde realmente gastan os cartos e onde se ve realmente cal é a prioridade do equipo de goberno. Para darlle un par de datos aos nosos veciños e veciñas, os ingresos son fabas contadas, evidentemente, que se recollen nos impostos, que son máis de 3,5 millóns de euros, nas tasas e nos prezos públicos, que son 2 millóns de euros, e as transferencias de outras administracións, que son 5,5 millóns de euros. Aí temos os ingresos. E despois, os gastos neste Concello dilapídanse o 90% do orzamento no capítulo 1 e no 2, nos gastos de persoal, que vai alá máis do 40% do orzamento, que ascende a 4,5 millóns de euros, e despois nunca temos persoal técnico nas áreas que temos necesidade. Temos en gastos e bens correntes máis de 5,5 millóns de euros, que aí é onde temos todos os gastos, todas as privatizacións, e quédannos as subvencións e o capítulo de inversións. Moi ben. O capítulo de inversións do ano 2025 é de 640.000 euros. Bueno, claro, si dito isto así, 640.000 euros, bueno, a ver con que nos van a sorprender. Bueno, pois tú cando ves o anexo das inversións, pois non choras porque xa somos adultos e teñennos inmunizados durante estes 10 anos. Pero claro, que podemos destacar das inversións para o Concello do Carballiño? Que podemos destacar? Unha subvención de unha partida de 150.000 euros para a Praza de Abastos, unha reforma, non sabemos cal vai ser, que sí, por suposto, claro que é moi necesaria, pero cal é o problema da Plaza de Abastos? Que non hai praceiros, que non hai comerciantes, que non hai... Entón, bueno, agardo que os compren cos 150.000 euros. Despois, 120.000 euros para o pabellón, que claro, o pabellón municipal que cae os cachos. Estou totalmente de acordo. Hombre, señor Castro, parvulitos inda pabellón municipal.
Ai, non sei, aquí pon pabellón municipal, é que vou poñer as gafas. Bueno, moi bien, mire vostede, 120.000 euros, entón, ainda mo pon peor, home, ainda mo pon peor. Vamos a ver, si non temos entonces un euro para as infraestructuras deportivas, porque lembrolle, non sei se o sabe, como di vostede, que sei que o sabe, que o pabellón da Uceira é da Xunta, non é municipal. Da Uceira. O Colexio Público da Uceira é da Xunta de Galiza. E entón, mire, e logo o PP iba a traer tantos cartos po Carballiño e resulta que agora temos que arranxarlle nos o pabellón a Xunta de Galicia. O mundo ao revés, meu amigo. Pois mire, eu pensei, como pon un pabellón municipal, pensei que era o de aquí, porque cae os cachos, chove dentro, vostede coñeceo moito mellor que a min, que temos estado moito ali, verdad? E necesita, bueno, un arranxiño. Bueno, pois logo nada, ala, vai pa Xunta os cartos. E despois, claro, tú colles un anexo de inversións e ponche aquí, mobiliario urbano, 5.000 euros. Ollo que estamos falando do Concello do Carballiño, que non estamos falando, con todos os meus respetos, dunha aldea, para invertir. Entón, vamos alá. Ben, o rural xa non aparece por ningún lado, así, esas cousiñas que vostedes 5.000, 10.000, 20.000, en fin. Entonces, vamos alá. Onde está as infraestructuras e os investimentos e os proxectos que necesita o Concello do Carballiño nestes orzamentos? Onde está ese complexo deportivo que responda a todas as necesidades dos deportistas da nosa vila? Pode ser as pistas de atletismo, un gimnasio, a piscina climatizada, un montón de infraestructuras que precisamos e as demanda o Concello, a veciñanza do Carballiño. Onde está esa biblioteca e esa aula do estudo do século XXI? Aquí nas inversións non están. Onde está ese espazo, ese edificio multiusos, ese chamádelle como que irades, porque, bueno, mellor aí no anexo de investimentos, téndolo, bueno, calificado de outra maneira. Para a mocidade, os locales de ensaio, para os colectivos, que non temos, non hai nada. Vámoslo facer aquí. Levan así, que si primeiro era na estación de autobuses, que por certo, a estación de autobuses arranxaron o tellado e agora van a demoler. Que cuidado, que aquí a xestión dos cartos públicos é para estudiar. Porque ali íbase facer a Casa da Xuventude, os espazos todos, os locais pos colectivos. Agora vaise demoler. Vale, onde está ese plan de mobilidade urbana sostible que tanto precisa unha vila, cabeceira de comarca, a segunda entidade en poboación da provincia de Ourense? Non a coñecemos. Onde está esa posta en valor do parque municipal, do parque etnográfico? Cando vamos a abrir a fábrica do papel? Mima, un proxecto que leva dende o 2011 anunciando ao alcalde que o vai abrir o mes seguinte. E estamos no 2025. E podía seguir así, pero non teño tempo. É triste, nestos orzamentos non hai absolutamente nada. Que podemos deducir desa partida? O que decía antes, ustedes, os servizos municipais, o único que saben facer é privatizalos. E despois, nin tan siquera, son capaces de facer un seguimento, unha supervisión e un control. E como lle decía, señor Castro, antes, a recadación está en precario. E gustaríame saber por que están tan cómodos, tanto o Concello do Carballiño como a empresa, de estar en precario e non ter o servicio licitado. Porque, se tanto lle preocupa, home, a recaudación do Concello do Carballiño penso que tamén é un servizo moi importante. Bueno, pa nós telo remunicipalizado primeiro, e senón, bueno, telo día. Non sei o que me vai contar. Entón, xa remato, porque o máis destacado destos orzamentos é o anexo de subvencións. Mirade, o anexo de subvencións, vamos a expoñer aquí o mundo ao revés. Temos unha partida de 480.000 euros, sube con respecto ao ano anterior un 12%, vale, moi ben. O chamativo é o seguinte,
As subvencións poden ser nominativas e de concorrencia competitiva e este ano a sorpresa é que na área do portavoz do Partido Popular, que é a de Deportes, as subvencións van a ser de concorrencia competitiva, que comparto porque é o procedimento ordinario para dar as subvencións. E, pola outra banda, polo Partido Socialista, atopámonos con que maioritariamente as de cultura volven ser todas nominativas. Todas nominativas. O mundo ao revés. O Partido Popular defende as subvencións nominativas e as saca por concorrencia competitiva e o Partido Socialista defende as de concorrencia competitiva e as saca como nominativas. Entón, bueno, teño que decir que nós seguimos defendendo que o reparto dos cartos non pode ser a dedo, que sí é certo que hai moitos colectivos que demostran e traballan e teñen que ter unha partida orzamentaria fixa, por suposto que sí, pero non todos. Non pode ser seguir ca mesma dinámica. Neste turno nada máis que rematou o tempo. Gracias. Pidovos axustarvos a 10 minutos, vale? Que é o que marca, que é o doble. Perfecto. Bueno, decía o voceiro do Partido Popular fai un anaco, axudade para que o Carballiño vaia cara adiante. Se este é o plano guía polo que imos cara adiante, estábamos moi fodidos, estamos moi mal. Isto pinta fatal. Son uns orzamentos realmente tristes, realmente feitos sin ningún ansia, por sair do paso, todo eso que iban a aportar, que o PP iba a revolucionar este pacto de 11, eu pregunto, e para isto tanto pacto? Tanto traizoar os seus principios, o que os teña, incluso os seus votantes. Alcalde, para isto noites sin dormir. Valeulle a pena estar noites sin dormir para isto? Valeu, hai máis de 4 millóns, 5 de inversión. Alcalde, de verdade, eu digo que, a ver, son os mesmos que había, se un collo do 2016, se un collo do 2016, as variacións son mínimas. Este orzamento, basicamente, é un orzamento de remendos. Vamos remendar un pouquiño no pabellón, vamos remendar un pouquiño na piscina, vamos remendar un pouquiño na praza. Eu gustaríame que alguén me explicara por que, por exemplo, que pode haber unha razón que se me escapa, pero por que, por exemplo, Verín, con unha poboación un pouquiño inferior á do Carballiño, ten un orzamento 3,5 millóns máis alto. Pero que os orzamentos do Concello de Verín van a 4 millóns. Aquí estamos en 640.000 euros, e para eso, sin especificar. Este folla que nos pasan cas inversións non di nada, Seguridade vial, inversión, adquisición de maquinaria, mobiliario urbano, reposición de vías públicas urbanas, pero apenas en ningún caso di o que se vai facer. Os orzamentos deberían ser unha guía para saber cales son as súas prioridades. Pero claro, ao non especificalo, evítanse que saibamos cales destes proxectos que vostedes anunciaron van a estar financiados con esta tirria dos 640.000 euros, con esta pouca cousa. Porque, claro, non vemos ninguna partida para a penalización da Praza Maior, nin para a urbanización de Faustino Santalices. Non hai ninguna partida para o novo estadio, nin proxecto, nin nada que se lle pareza, nin para a ampliación de Espiñedo, para a expropiación que se supoñía que iban facer. Para o pabillón da Uceira tampouco hai partida, se hai unha achega municipal. Aquí para un pabillón, é o da Uceira ou é o pabillón Paco Chao, Pepe? É o da Uceira, perfecto. Entonces, o que non hai é un peso para o Paco Chao, que, como decíamos, prometeron vostedes iba a facer un arranxo importante, vale? Por logo non hai para outro, estamos peor aínda. Para o polígono agroforestal de Cabanelas, Van e o Barón, tampouco se ve ninguna partida para ningún estudo, ningún traballo posterior, nin para a Casa da Xuventude, non hai ninguna partida para o Parque Municipal, non hai partida para cumplir a sentencia que di que hai que comprarlle traxes aos de emerxencia, sexan para o que ustedes consideren, non hai ninguna partida para fomentar o termalismo, non hai partida para o barrio de Flores, que se ia facer un proxecto para o barrio de Flores, ou para un cementerio público que é unha necesidade, ou para un centro de día, non hai partida absolutamente para nada deso. Por lo tanto, xa me dirán a min, se nos quixeran contar como reparten estes 640.000 euros, por certo, xa que o do pabellón, como digo vostede da Voceira, eu comentolle vostede o Consello conoce ben, que lle gusta o balonmán e seguro que coñece ben o Consello. A Xunta vai poñer 1.300.000 euros. 1.300.000 euros en Ribadavia. No Carballiño, polo que vexo, quedamos cas migallas. Por lo tanto, das noites sin dormir, eu penso que sigue sin compensar. Pero, bueno, a verdade é que hai unha proba moi fácil, e poden explicar nos seus turnos de intervención. Cantas partidas novas hai? Cantas partidas novas se puxeron? Porque os orzamentos eran do 2022. Estes son os mesmos, realmente, e quen lles fixo sacar isto adiante lles vai facer votalos, estáos enganando. Pero, bueno, como digo, dalle o mismo. Mire, voulle poñer un exemplo do desastre que son estes orzamentos, moi sinxelo. Vimos nos decretos, é un debate xa vello, pero vimos nos decretos que por fin se resolveron as axudas para libros de texto. Vostedes levan outra vez, como o ano pasado, unha partida de 40.000 euros que luce de maravilla. Queda dicir, temos 40.000 euros para axudas en libros de texto.
O ano pasado, aquí tuvemos un debate porque deron 4.500 euros, fixeron, como sempre, acto de contrición, e o ano que ven vai ser millor, imos facer... Este ano deron 4.700. 4.700 euros en axuda para libros e material escolar a todos os nenos do Carballiño. Eso sí, nos orzamentos veñen 40.000. Bueno, pois, nada, noraboa unha vez máis polo seu gran traballo e sigan así, sigan así. Despois, Pepe, antes casi como que me discutías que sodes o goberno máis caro da historia do Carballiño. Home, o anexo de cargos electos que está por aquí di que costades uns 200.000 euros. Entre o que cobrades, os que cobran soldos, máis os seguros, máis o que cobrades de plenos e comisións, 190 e tantos mil euros. A conta vou de votar está no anexo de cargos electos, Pepe. Nunca tanto nin de loche cobrou un goberno do Concello de Carballiño. Nin tanto. Bueno, nunca houve tantos liberados, claro. O máximo que chegou a ver, creo que era no anterior mandato 3, e hoxe hai medio equipo de fútbol. E a pregunta é para qué? A pregunta é un pouco para qué, porque visto que non sodes capaces de facer uns pregos a tempo cando vos toca, visto que non sodes capaces de solucionar os problemas dos traballadores e tal, visto que só facedes promesas e anuncios, despois, ao ver os orzamentos, hai outra cosa que chama moito a atención. Só teño unha pregunta para vos, alcalde. Cando ides privatizar a policía local? Porque é o que falta. É o que vos falta, van 5, non? Quedan outros 5, entendo. Vale. Bueno, a auga, que é casi 1,5 millón de euros, unha empresa. O lixo, que é 1 millón de euros, eso xa se foi para a Diputación, eso xa non pintamos nada aí. A limpeza das rúas, 355.000 euros, unha empresa que van privatizar sin expediente previo ningún. Xa está privatizado, pero fíxose sin expediente previo ningún. As zonas verdes, 100.000 euros, unha empresa. Axuda no fogar, 1.150.000 euros por ano, unha empresa. O Bo Día Familia, 100.000 euros, unha empresa. A piscina, 60.000 euros, unha empresa. Mantemento de espazos verdes rural, 61.000 euros, unha empresa. A Canceira, 14.000 euros a Deputación. E a recadación, 300.000 euros, unha empresa. Eu non sei por que fai falta tanta xente cobrando, sinceramente yo digo, porque non xestionan nada. Isto é unha xestoría. A veces fai tempo facíamos a broma da xestoría fumeca e realmente isto é unha xestoría. Isto non hai moito que explique o que acontece. Falaba agora, e quero me deter na empresa de recaudación un momento, porque claro, a empresa de recaudación, como apuntaba a Sofía, leva en precario, vai para 3 anos. A empresa de recaudación, a súa función é cobrar os impostos que determina o Concello do Carballiño e as taxas e facer a recaudación deses impostos e taxas. Bueno, a día de hoxe, según o estado de remanente de tesourería, hai uns dereitos pendientes de cobro de 8.865.000 euros. É dicir, esta empresa, de momento, hai pendientes de cobro case 9 millóns de euros. O traballo non parece brillante e a sensación que dá é que uns pagan e outros non. Polo tanto, xa me contarán a min cal é o motivo para manter a esta empresa en precario e non sacar dunha vez un concurso para remunicipar ese servizo. Pagámoslle 300.000 euros. Serán amigos de alguén, non o sei. Pero, en calquera caso, favor non están facendo ningún. Quería pasar tamén un momento, xa que é que non os orzamentos non dan moito para falar. Eu dáme ganas de contarlle unha película ou algo, porque os orzamentos realmente non teñen moito que debullar. É a realidade. Bueno, podo falar das bases de execución do orzamento, que cambiaron 3 cousas, 2 xenéricas e unha para que os concelleiros cobremos como moito 3 comisións. Noraboa, unha vez que ustedes cobran 200.000 euros, o problema económico do Concello é que Godolfo cobre 70 ou 70 euros máis ou menos dunha comisión. Pero deso nin quero entrar, porque como xa dixen outro día públicamente, nunca estuve nesto polos cartos, e creo que os meus compañeros tampouco, polo tanto, danos igual. Se vostedes pensan que así nos fan algún tipo de mella, noraboa e para adiante. Pero sí me quero deter no tema das subvencións, que como apuntou Sofía, a verdade é que é un pouco unha cousa moi chamativa, non? Que o PP faga as subvencións de concorrencia competitiva, unha parte, non todas, as de deportes polo menos, aí agradecer a coherencia de Pepe, que polo menos é verdade que o que dixo ata agora fixo, pero ten que convencer aos seus compañeros de que sexan todas, non só as da súa área, porque realmente é o máis xusto e é o que di a lei, Pero, en calquera caso, as de concorrencia competitiva tamén é importante atinar coas bases. É moi importante atinar coas bases porque nos estamos atopando agora nos decretos con que a colectivos culturais que se lle dá unha subvención directa, se lle denega unha subvención de concorrencia competitiva, aínda que sexa para outras actividades, e non ten sentido. É dicir, se poden financiar unhas actividades coa directa, que xa non debería ser, pero bueno, xa que ese é o seu modelo, e se pode axudar a que fagan máis cousas que as de concorrencia competitiva, non ten sentido negarlo de plano. Outra cousa é que digan que son actividades incompatibles ou que, bueno, per argumentar que non se lles pode dar, pois, home, eu sei que hai colectivos deses que tanto falan vostedes que están molestos.
Partidas que se manteñen no tempo, claro, os 60.000 euros de publicidade para vostedes son moi importantes. Despois, noutras cousas hai que recortar. E eu teño unha pregunta, xa me vai quedando pouco tempo para rematar, e esta sí que agardo que me contesten. No tema da auga, no 2024, houve un gasto de 1.872.000 euros. Nos orzamentos só se consigna para o 2025 1.427.000. Está previsto que baixe o gasto ou está previsto que sexa menos? Estamos en xaneiro xa, é dicir, despois descuadranse as cousas. O gasto de luz foi de 744.000 euros no 2024, no orzamento só figuran 400.000. Eu cando lles digo que é un orzamento feito de presa, correndo e sin ganas, é que nin estas cousas están miradas. Miren, estou farto de, aquí cada ano, xa é unha tradición, traemos a famosa moción do inventario municipal. E moitas veces nos dixo o alcalde, home, sí, claro, ahora cando fagamos orzamentos, eso hai que poñerlle unha partida. Están os 5.000 de todos os anos. Entonces, sin nin desas cousas, que aprobamos unha outra vez en pleno, que todos coincidimos en que son importantísimas, e puxeron un pouco de atención, que quere que lle conte destes orzamentos? Agradecería, por favor, que se paren un pouco máis nas explicacións no informe de intervención sobre a estabilidade orzamentaria, porque, bueno, o problema está aí. Se poden explicar un pouquiño, senón non pasa nada, que lle farei as preguntas concretas na segunda, pero se explican vostedes, xa forramos ese paso. Como digo, moi pouco do que presumir, moi pouco futuro para o Carballiño nesto, moi pouca revolución por parte do Partido Popular e o que xa sabíamos do Partido Socialista, que é cubrir o expediente e ir tirando hasta onde se poida. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Adolfo. Primeiro, o do pabellón pon achega municipal pabellón. Eu puxen aquí pon as gafas, se queres, e velo. Non pon pabellón municipal, pon achega municipal pabellón. É o pabellón da Uceira, que inda que é da Xunta, interesanos moito que os pabellóns funcionen. E ese achega municipal é parte dun convenio que firmamos co Conselleiro de Educación, que eles poñen o 80%. Chega casi a 600 e pico mil euros a inversión. E o Concello de Carballiño pon o 20%, e para nós é unha boa cousa. O pabellón municipal xa ten, se vai licitar unha obra do ano anterior, os cartos son do ano anterior, que conto, esperemos que vaya para diante, que se faga no Brao, cando non hai actividade, que xa foi polo plan que operou da Diputación. Logo, no que son, hai outra nas inversións, que me interesa moito, ahora estou con eso, que me parece, donde pon achega municipal, reposición vías públicas urbanas, outras subvencións, que pon 140.000 euros. Esas son as achegas que temos solicitado do plan URBE, que é a peatonalización do que é o entorno da Plaza Maior, e tamén o inicio da calle Faustino Santelices, que eso non sabemos se nos vai dar tempo este ano a facela. Pero que sepades que esas dúas inversións van aí, que para nós son moi importantes. Por outro lado, a achega municipal da Plaza de Abastos son 150.000 euros, que iso é tamén parte dunha subvención que temos ca Xunta de Galicia. Non que sean 150.000 euros. Os 150.000 euros é o 20%. O sea, a inversión que queremos facer na Plaza de Abastos chega casi, non sabemos aínda ben, pero casi os 800.000 euros, que me parece unha inversión moi importante para Carballiño. Queremos traballar con outras administracións, por iso que facemos achegas ao que é subvencións. Para nós é moito máis importante poñer unha parte e facer moitas cousas que facer unha cousa sola con cartos do Concello. Por iso buscamos achegas, tanto da Diputación como achegas da Xunta. E así pensamos que é moito máis fácil crecer. Vale, vamos ver o que é o que é desglosar os 11.240.000 euros
que é o orzamento deste ano. Vale. Van 4.400.000 euros, que é o 40% no que é gasto de persoal, que aí queremos facer máis adiante RPT e facer unha RPT real vendo as carencias que temos e facendo hai plazas que están libres e queremos facer unha RPT verdadeiramente que se cubran todas as plazas e que sexa real a necesidade do Concello. No capítulo 2, gastos corrientes, é o 50% do orzamento. Aí dentro dos gastos corrientes hai inversións moi importantes que subiron, como son, por exemplo, interesanos moito o parque municipal, que chega aos 100.000 euros de inversión, que subiu moitísimo a inversión do parque municipal, e vemos que un referente do Concello de Carballiño para poder traballar e mellorar. Temos outra serie de gastos corrientes que, como decían, a subida do SAF, que creemos que deben as traballadoras o que é ao contrato, pois outro, subiron todos os precios, e a verdad que é unha cousa importante, a subida do SAF é moi... Pero é para a empresa, non para as traballadoras. Que decías? Como? Estaba pensando en alto, que a subida é para a empresa, non para as Xa, traballadoras. pero me imagino que a empresa, se cobra máis, podrá axudar as traballadoras, me imagino, non? Os salarios están regulados, Vale, pois nós intentamos que vaya ahora pois a outro precio, intentamos subir o coste real do servicio. Vale. Logo, xa vos digo, vemos moi importante o que son todas as subvencións. Logo, o plan Cooperou da Diputación, son 400 e pico mil euros que veñen a maiores, que vemos tamén unha axuda para o Concello para que vaya para diante. Logo, o que son as subvencións competitivas en deportes, intentaremos facer unha orden de subvencións pois, que nos salga, intentar a primeira vez que se fai, que nos salga o mellor posible e que sean competitivas de verdade. Eu non teño ningún interés en darlle a unha asociación ou a outra. Eu quero que vaya ben e que defendan os intereses do Carballiño. Por eso, intento que a forma de facer as competitivas é a forma de quitar a firma política en todo caso. E logo, o contrato de auga. O contrato de auga para o Concello de Carballiño é moi importante porque son 7 millóns de euros de inversión nos próximos 5 anos e logo, aparte, o Concello de Carballiño, o que é a gestión toda do ciclo de auga, é unha cousa que é moi importante. Para nós, temos moitísimas pérdidas de auga en todo o que é o casco, para nós e para todo o ciclo de auga, que dentro de pouco nos van, dentro da Unión Europea, van nos restringir todas as pérdidas de auga. Vale. O que é o ciclo de auga, se mellora, a empresa, salenos todo ben, como contamos dentro do contrato do Carballiño, pois aí o Concello aforrará cartos que poderá mudar outra serie de cousas. Outra cousa moi importante, o Concello de Carballiño non ten débedas, ten unha débeda moi pequena, son 50 e pico mil euros. O sea, é un concello saneado. Para nós, dentro do Partido Popular, é moi importante. Hai moita xente que dice que os concellos teñen que ter débedas moi importantes e que deben dar moitos servicios. Temos que dar servicios, pero sin darlle cartos aos bancos. Penso que é moi importante para nós. Logo, o que decía que o goberno municipal é o máis caro da historia, sigolle dicindo que eu non cobro nada e que aquí o que sale máis caro dos 234.000 euros que nos dixo son os 60.000 que aparecen plenos e comisións. Si quere velo. É o que sale máis caro de todos estes 234.000 que estamos todos metidos aquí. Incluso as donacións que fixemos. Non
ni la oigo ni la entiendo. Bueno, pues moitas gracias e seguimos falando despois. Bueno, non vou entrar así nos detalles do orzamento, basicamente, que a prova de que son uns orzamentos expansivos é pasar de 9.200.000 a 11.200.000, hai un incremento claro de 2 millóns, co cal xa non son os mesmos que o ano pasado. Hai unha serie de inversións xa en marcha, que é 1 millón de euros dos fondos europeos, onde está o Museo o Muiño do Papel, onde está as pallozas do camping, onde está a iluminación da Veracruz, etc. Bueno, toda unha serie de proxectos. Hai unha inversión continua e asegurada que non aparece en orzamento da Diputación en torno, o ano pasado foron en torno aos 800.000 euros, foron 500.000 do Cooperou, pero logo hubo dúas achegas ou tres na que, por exemplo, vai o pabellón municipal de deportes do Carballiño, que leva unha partida específica do ano pasado que se vai executar este ano. E hai 640.000 euros en orzamentos que van todos ligados a fundamentalmente proxectos e subvencións que van a vir da Xunta de Galicia que xa están comprometidas. Co cal, bueno, ese orzamento, pois, evidentemente, se lle contamos o perto do 1 millón de euros da Plaza de Abastos de tal de cual, pasamos ampliamente os 15 millóns de Berín. O noso interventor é un interventor, xo di no propio informe de intervención, se o leron aí nos orzamentos, que é cauto e que lle gusta ser garantista, no sentido de que os ingresos podan cubrir os gastos. Lo podía así literalmente. Ben, en canto ao tempo e a forma, evidentemente, a ver se po anos puderamos ter aprobados o 31 de decembro, sería o ideal, se está a traballar nesa línea. En canto a privatizar, bueno, non sei, Carballo, que leva gobernado 20 anos, hasta privatizou o servicio de electricidade. Eu levo bastante coa Vencio e ali é como aquí, non hai nada, digo Pontevedra e digo calquer sitio, digo porque non é un tema, é unha realidade. Canto a recaudación, chegou a tesorera, estáse pechando as contas 19, 20, 21 e está xa traballando nos pregos. Canto antes podamos quitar, evidentemente, é un contrato que está en precario e que temos que sacalo xa canto antes. Entón, son os orzamentos que, efectivamente, levan inversión, levan centrar obras importantes. No Cooperou, nos 500.000 euros, pois vai, preguntaba Adolfo, porque non aparecen os 700.000 euros de luz, porque metimos 190.000 no Cooperou para facer fronte aos gastos de luz. Vale? Entonces, quero dicir, todo ten a súa explicación. Por qué? Porque nos dá, esperamos e creemos que debería baixar o recibo da luz. Digo, porque o ano pasado foi unha suba, para que os cidadás entendan, pasamos de 400.000 euros a prácticamente 850.000. Falamos de 450.000 euros. Pero como eso subiu todo, esa é a realidade. E, bueno, eu creo que xa digo, son os orzamentos que están axustados ao que necesita o Carballiño, que vamos a apostar por todas esas obras que temos comprometidas e esos proxectos e que eu creo que aquí van recollidos. Básicamente, sintetizando eso. Ten a palabra Sofía. Grazas, alcalde. Canto tempo teño agora? Ahora, 6, en teoría, non? 6. 6. Vale. Bueno, vamos a ver. Encántame escoitalo, señor alcalde. Si materializara todo... Non sabes o que me place. Mire, si materializara todo aquelo, todas esas promesas, de verdad que, competíamos con Madrid. Pero bueno. Nada, con Madrid non Bueno, interesa. bueno, pues logo vamos a competir con Carballo e Pontevedra, que molan que os goberno BNG. Vamos a ver, por favor, porque eu teño que estou pensando que a veciñanza do Carballiño di ali algo pasa, nese pleno algo pasa, porque unhos decimos unha cousa sobre o papel que temos aquí e vostedes o que fan é unha declaración de intencións unha vez máis. Non, señor alcalde, mire, non me podo teño tempo tasado, e xa na primeira intervención non puden rematar. Entón, só vou dar un dato. Mire, para a veciñanza do Carballiño, o parque municipal está aquí sinalado, ou estaba, porque a ver o que me vai decir o portavoz do Partido Popular, protección e mejora del medio ambiente. E tiñamos 10.000 euros nesa partida
este ano temos 5.000 e acaban de decir que temos 100.000 para o Parque Municipal. Ahora dirán, non, é que fomos nos reunir co conselleiro e díxonos que nos iba a mandar un camión de billetes de 500 euros. Pero, claro, hasta que chegue aquí a bañera chea de 500 euros non temos nada. Porque, claro, decía o portavoz do Partido Popular, nós queremos aportar. Mire, e logo non era mellor decirlle ao conselleiro que invertira todos os millóns posibles no pabellón municipal e que asumira as súas competencias arranxando o da Uceira, porque é única e exclusivamente competencia del, igual que asuma o custe do servicio do SAF, que así o Concello non está nesa situación. Di que sí, pois a ver se nesas reunións e nas fotos que fan, bueno, sacamos algo beneficioso para o Carballiño. Despois díxome, xa me entristeceu, reposición de vías públicas urbanas, resulta que eso, eu pensei que era para tapar os baches, porque xa vamos a acabar cos coches con todas as calles do Carballiño, pensei que eran para asfalto, e agora resulta que non, que é para abrir directamente Faustino Santalices. Despois, que hai un montón de proxectos que se van a invertir un montón de millóns, están todos repartidos aí. Aquí non están, a veciñanza do Carballiño que sepa que aquí non están, porque aparte os orzamentos son un documento público que se van a publicar e podeos consultar calquera. Entón, estos son unha declaración de intencións. E, por certo, teño que decir unha cousa. Falan vostedes e presumen do plan Cooperou. Eu tamén, porque, non sei se saben, entendo que sí, que o plan Cooperou está apodado como plan Varela. Sí, está... Por que? Porque pedíamos máis, Diego. Que sí, hombre, que o pacto co PP reflexádelo aquí na Diputación. Que pasa? Que como non tendes maioría na Diputación, houbo que aumentar o orzamento pos concellos. Como o PP non ten maioría na Diputación, vai así. Si, vai así o conto. O que pasa é que vos conformadevos con calquer cousa que vos dan. Si, home, si. Ma, carai, como saltaches agora? Bueno, que se me vai a acabar o tempo, e aquí hai un documento moi importante, e o documento moi importante é o seguinte: o plan de cumplir co obxectivo de estabilidade orzamentaria e da regla de gasto do orzamento do Concello do Carballiño. Mirade, isto vos tapádelo porque non quixeste falar nada desto, e isto é algo, grave porque, vamos a ver, o orzamento do Carballiño incumple dúas das tres normas fiscais. Presumides que aforrades. Lamentable, porque cando un alcalde e un equipo de goberno aforra nunha administración é que é un mal xestor, porque as administracións non están para aforrar cartos. Entón, eso punto número 1, é a única norma que cumplides. O resto, claro, non estamos nun plan económico financiero de axuste, por qué? Porque todavía non están aprobadas e o interventor di que falta o Senado, que patatín, que patatán. Pero, señoras e señores, se hai que facer o plan de axuste, vámolo ter que facer por 4 millóns de euros. En que se traduce eso? Porque xa llo preguntaron no primeiro turno, pero non respostaron porque non lles interesa. Sabedes en que se traduce? En que o capítulo 6 das inversións vai quedar a cero. Se agora xa é lamentable, despois xa non vamos ter nada. Porque, claro, como utilizamos o remanente pos gastos correntes, que tamén o di aquí o interventor, que claro, hombre, abriron a veda co coronavirus e todo o que había gastámolo na mala xestión, porque isto é unha mala xestión. Entón, claro, que vai a pasar? Por favor, agradecería que lle respostaran a veciñanza do Carballiño que vai a pasar se durante o ano 2025 entran en vigor todas as regras fiscais e que vai a pasar a partir de agora ca súa xestión. Isto é algo que non é unha broma, porque tuveron a gran sorte durante todo este tempo de ir trampeando, porque son pillos. Entón, claro, nesa xestión, bueno, o coronavirus, tristemente, a vostedes axudoulles. Entonces, conclusión, veciños e veciñas do Carballiño, máis do mesmo. Non temos nada novo, todos son declaracións de intencións, o gallá,
se cumplan todos eses millóns de euros en proxectos, se trasladen aquí ao Carballiño, melloremos as infraestructuras deportivas, melloremos as infraestructuras sanitarias, melloremos o noso día a día, o dos nosos maiores, en definitiva, que melloremos a calidade de vida das veciñas e veciños. Pero aquí, en esta documentación, non hai nada reflexado. Moitas grazas e nada máis. Sofía, Adolfo. Bueno, pois unha máis. Realmente, despois de escoitar as explicacións, pois non nos quedamos moito máis tranquilos. Non, isto basicamente, a miña filla ten 16 anos. Bueno, se quere mandar unha carta aos Reis Magos, e lle digo, mira, Celia, colle a carta de fai 8 anos e mete a mesma. Pois evidentemente as cousas non son igual, nin as ideas, nin as ilusións, nin as necesidades son as mesmas. Pois vostedes están metendo a carta aos Reis Magos de fai 8 anos, basicamente, porque aquí, aparte de promesas, hai moi pouco. O pabillón, Ribadavia conseguiu 1,3 millóns, nós vamos a arreglar o da Uceira, que, como decía Sofía, é da Xunta, pola metade, a ver o que sae dai. Unha pregunta tamén, que non, porque, claro, falan do Plan Urbe, falan dun convenio para a Plaza de Abastos, eso está asinado, eso todo está xa concedido, témolo de verdade. Témolo xa concedido, vale, porque non é menor porque eu vexo que hai cousas das que se fala que non se ven por ningún lado con concreción. De feito, no anexo de inversións non se especifican e eu estou casi seguro que é por eso, por se despois non chegan esas subvencións, todos ese chorreo de cartos que vai vir, a ver que fan despois. Por exemplo, podo meter no tema da Praza de Abastos, que vai unha inversión de 150.000 euros, supostamente vai ir a 800.000, pero preguntámoslle antes e non superon explicarnos na comisión, e non superon explicarnos cal é o proxecto. Non, anda a Xunta. O proxecto da Praza de Abastos xa eu digo, esa cara posto, e vostedes pensaban o mesmo fai un ano, sacar os postos ao concurso, eso é o futuro. Que fagan inversións está fantástico, pero xa levan 7 ou 8 meses e de momento non vimos ningún avance nese sentido. Por exemplo, falando das inversións, o rural, en inversión para o rural hai 8.000 euros. Ese é o gran proxecto para o rural e vostedes son os grandes defensores das parroquias. Que o concelleiro vai a por aí facer masa é unha gran axuda, pero os veciños necesitan inversión, Os veciños necesitan billete e arranxos, non necesitan outra cousa. Bueno, con respecto das privatizacións tamén me chama moito a atención, non? Porque, claro, vais a sacar o concurso de limpeza viaria por 355.000 euros, botei contas, e mínimo dá para contratar 15 barredores. Cantos son os que vai ter a empresa na rúa? Cantos pon nos pregos? Porque como os pregos non nos vimos, que non... 7. Pois con 355.000 euros así, números por riba... Sí, bueno, pero da maquinaria quero velo eu, sí, da maquinaria a ver canto é, pero 7 barredores son 7 barredores, Elvira, sí, veremos o resultado, pero insisto, a empresa que se faga vai ter un IVA, verdade que sí, vai ter un beneficio fiscal, cando era público non había eso, había 12 barredores e o povo estaba máis ou menos ben. Agora levamos unhos anos cunha empresa, vamos ver o que. Eu sigo dicindo que de privatizar así alegremente, porque hai que privatizar, pois bueno, a algúns gustarálle, a min non me parece idóneo. E falando de privatizar, outra cosa que a veces pregúntome os sindicatos onde están. Capítulo 1, capítulo de persoal. Todos sabemos as eivas que hai neste Concello de persoal, os problemas que hai porque non hai brigadas, porque non hai tal. Deixáronse de gastar 420.000 euros do capítulo 1 e non pasa nada. Éramos 3, non, Diego? Vale. Quero dicir que hai moitas lagoas que non se explican. Outra cousa que non entendo, o plan cooperou, o plan de axuda da Diputación, non se chama plan Varela ou plan José Luis, eso dame exactamente igual. A realidade é que vanse meter 190.000 euros de luz aí. 190.000 euros de gasto corrente de luz vanse meter no plan bueno, que era antes de obras da Deputación. Si fan falta, sí, sabes. Pero dá unha sensación de desaxuste, non? Non era mellor meter obras no plan da Deputación? Non, porque é moito máis fácil justificar desde o punto de vista eso que outras cousas. Vale. É cuestión de praxis. De puntos de vista, bueno. Non, de praxis, de pragmatismo. Sí. Bueno. Miren, quero parar porque efectivamente preguntei se nos iban contestar algo sobre o tema da estabilidade orzamentaria e non dixeron absolutamente nada en un dos dous. A desviación orzamentaria do Concello do Carballiño agora mesmo é de 4 millóns de euros. O interventor avisa, eso é producido por un mal uso do remanente. Vou ler a frase literal do informe de intervención. Destacar que o incumprimento calculado está motivado polo uso excesivo do remanente para a financiación de gastos correntes e de inversión, o que motiva que na serie estadística ofreza este resultado.
Se non se usa o remanente ou se usa dunha forma moderada, é probable que non se produza incumprimento ou aquel sexa por un importe inferior. Que implica o incumprimento que agora mesmo é de 4 millóns de euros? Efectivamente, que como en calquera momento vai adiante o que está en proceso de recuperar as regras fiscais, este Concello teria que facer un plan económico-financeiro moi restrictivo. E limitaríanse moitísimo as inversións e a capacidade de xestionar o propio Concello. Polo tanto, hai un problema e viñamolo avisando. E, por certo, non sei que vai dicir o voceiro do PP, pero o anterior voceiro do PP fartouse de avisar desta situación. Non había pleno no que faláramos de cuestións económicas onde non avisara que usar o remanente de tesorería para gastos correntes e para estas inversións que non eran financieramente sostenibles e demais, que ia acabar sendo un problema e pinta todo o que vai por aí. A verdade é que xa digo, os orzamentos arroxan tristeza, arroxan pouco, nin sequera vexo que os defendan con moita ansia porque é obvio que non ten nada que defender. Ver o PP defendendo os orzamentos que son os mesmos do PSOE dos últimos anos, pois chama un pouquinho a atención. Unha aclaración, Pepe, que, home, non vale decir calquera cousa e quedarse tan tranquilo, non, mira, o anexo de cargos electos, o que cobramos os 17 que estamos aquí, implica un total de 234.435 euros. Os do goberno con soldo cobran 184.000 deses cartos, vale? O goberno 184.000. E deses 60.000 que os plenos e as comisións e as xuntas de goberno nas que estades vos si son obligatorias, o outro non. A xunta, o sea, o pleno hai que telo, aunque vos pese e aunque vos doia, as xuntas de goberno son necesarias e as comisións son moito máis necesarias do que vos queredes facer ver. Deses 60.000 euros ainda cobrades Pepe, Elvira, Diana, Rosa e Diego. O sea, que non vale decir así o máis caro aquí, non, claro. Pero é que deses 234.000 euros máis de 200 levadelos vos. Por lo tanto, non, eu estou nos 34, eu estou nos outros 34, cobrando ao final do ano 3.000, 4.000 euros, como moito ao final do ano, 200, 300 euros ao mes. Claro, pero non vale decir. Sí, pero xa pasaron os outros 3 minutos, vale. Non, pois para rematar, perdoe que non oín o trebello. Debo estar perdendo a presbiacusia, cada vez me afecta máis. Para rematar, alcalde, sencillamente, leído este expediente, vistas as explicacións, visto as inversións, comparando cos orzamentos, porque claro, compararnos con Carballo está moi ben, pero vexo que Berín ten 3,5 millóns máis e nadie nada. O que, ao final, hai unha frase que di aquí o meu compañeiro amigo Pachi moitas veces, que o que non son contas son contos. E aquí hai moito conto e pouca conta. E, polo tanto, o 2025 pinta que vai ser outro ano de fame para o Carballiño. Moitas gracias. Pepe, brevedade. Pois eu espero calarlle a boca con actos e con obras. A ver se é verdad. E todos os contos estes que pediu usted pois quedan no pasado e fan esas cousas de verdad. Vale, na Plaza de Abastos, o que lle decía, fixemos un proxecto, fixo nunha empresa, fixeron unha tutorización da Plaza de Abastos, e agora, no mes de febreiro, temos o compromiso da Xunta que sale a subvención e Carballiño está dentro desa subvención. Compromiso. Pois a ver o conto, se se fai ou non. Despois, máis adiante, podeme dicir, é un conto ou non é un conto, a ver se é unha realidade. Vale, pois eu comprométome agora. Vale, por eso están guardados esos cartos para facer ese conto. Entón, se non houbera guardados esos cantos, a mellor non se podía facer. Pero como están guardados, pois sí que, por eso están nos orzamentos. Nas reglas financieras, eu digo cando vamos a Xunta, vamos a pedir por aí, que parece a ustedes que lle molesta que vayamos por aí a pedir. Por un lado, que vayamos a moita foto, moito, non sei, pois é o que máis me preocupa, intentar conseguir cartos. Pódense pensar que vamos de paseo por aí para facer unha foto, pero moitas veces conseguimos algunha cousa. Bueno, pois, dentro deses cartos que conseguimos, a regla financiera, temos a sorte de que Carballiño é dos concellos que menos endeudados están. E por eso conseguimos cartos, porque temos remanente, porque temos algunha partida financiera para poder facer inversións. Outros concellos queren o 100% e as consellerías non llo dan. E temos esa ventaxa en Carballiño. Podelles molestar moito, porque vexo que a vostedes o que ao millor lles vai é que non se faga nada, para poder estar dicindo, que non se fai nada. Pois nós o que vamos a intentar que se fagan cousas. Esperemos que vayan adiante. E temos orzamentos, que tamén decían non son capaces de facer orzamentos hasta dentro de eso. Fixémolos. Moléstalle todo, xa o sabemos. Sobre todo que vayan as cousas para diante. Parece que lles molesta.
miren para atrás que é o seu. Moitas gracias. Bueno, vamos a ver. Co remanente de tesorería metimos 2 millóns no COVID para axudar as empresas, para axudar as familias, metimos os 400.000 de coste de luz e no momento, se hoxe entran en vigor acá, o único que hai que facer é, por desgracia, non poder gastalos e volveremos xuntar outros 7 millóns, que era o que pasaba antes de cando estaban en aplicación as reglas de gasto, que só poden meter en gastos moi concretos da administración. Neste momento, mentre non esas reglas fiscais, vamos a invertilo. E xa lle podo adiantar que vamos a volver a ter remanente de tesorería, para volver a invertir. Entonces, básicamente, que diluir? Vou non ler textualmente, porque a veces hai que reler as cousas. Incúmplese a estabilidade polo uso de remanentes de crédito que elevan gasto sobre ingresos. É dicir, hoxe levamos 11 millóns de ingresos e vamos a gastar ao millor 14, porque os vamos a meter co cal o ingreso e o gasto, evidentemente, non hai estabilidade, pero unha estabilidade que se corrixe no momento en que entren as reglas fiscais, porque xa non o vamos poder gastar. Dende logo, mentre eu sexa alcalde, por suposto que vamos a invertir todo o que poidamos e máis. Bueno, votos nos a favor. A mí se me convenceu. Abstencións? Votos En contra. En contra, en contra. contra? A favor, a favor. Pídenme aquí polas bancadas de ambos lados un receso de 10 minutos. Sí. Vale, entonces pasamos ao punto número 6, expediente 9608/2024, moción do Bloque Nacionalista Galego para incentivar o comercio local, os produtores locais e dinamizar a Praza de Abastos. Ten a palabra Sofía. Ben. Bueno, pois esta é unha moción que traemos a pleno mínimo unha vez ao ano, porque para nós é fundamental para a economía da nosa vila que o comercio local, a nosa plaza de abastos, os nosos produtores locais pois teñan as mellores condicións, que teñan o apoio da institución, que neste caso é o Concello do Carballiño, e non vaya sempre esta institución como vagón de cola, senón como locomotora. Sabemos que o comercio local é unha parte fundamental e, polo tanto, nos sempre en aras de propoñer no lado positivo, pois levamos moitos anos pedindo que se fagan campañas de sensibilización e de promoción do consumo no comercio local, que se fomente o coñecemento dos nosos produtores locais para darlle a difusión que precisan entre a veciñanza e entre na comarca e nos comercios locales, que deste xeito favorecerían as sinerxias entre os mesmos, e, bueno, que o Concello do Carballiño implemente todas esas medidas necesarias pois para poñer en valor, como decía, o comercio local, os produtores e, concretamente, a Praza de Abastos pola situación dramática que está vivindo, que cada día son menos os praceiros que temos, cada día son máis os locais baleiros, e así levamos todo este tempo e non se fixo nada. Ben, esta moción recolle toda esta problemática e con que nos atopamos. Ben, eu non puden asistir por unha lesión o pleno pasado e centrábame na moción tamén na campaña de Nadal. Temos que decir que o apoio ao comercio local é durante os 365 días do ano, pero presentouse en decembro porque, bueno, pois todos sabemos que ese é un mes onde aumenta o consumo, onde, bueno, as campañas do comercio suelen dar bons resultados. Pero, que pasou no Carballiño? Pois no Carballiño, e isto recoñecido por persoas responsables do comercio, non tuvemos unha boa campaña de Nadal. Claro, que pasa? O Concello do Carballiño, a dinámica que ten é a seguinte, que o falábamos no expediente. O Concello do Carballiño, para el, a promoción do comercio local é darlle unha subvención ao Centro Comercial Aberto, que si é certo que é unha asociación de determinado número de comerciantes do Carballiño, e aí pensa o equipo de goberno que remata a súa función e dá o resultado que dá. Vamos a ver, para dinamizar a nosa vila non ten que ser unha asociación.
O comercio do Carballiño está composto por todos aqueles que están na asociación e os que non están na asociación. Entón, a obriga do Concello do Carballiño e do equipo de goberno é apoiar a todos eles, non só a unha parte con unha subvención. Eu entendo que nas súas intervencións van a decir que fixeron montóns e moreas. Eu voume centrar no resultado. O resultado foi o que foi e a xente, a competencia nestes momentos é moi dura. A min non me gustan as comparacións en ningún aspecto da miña vida e de nada, pero sí é certo, como ao alcalde lle gusta tanto compararse con outros concellos gobernados polo BNG, teño que decir que, claro, que pasou no Carballiño? Pois o que pasou foi que a xente, cando chega ao Nadal, pois por esa dinamización de esa vila, marcha pa Allariz. Que outra vila do lado tuvo unha campaña e unha promoción de luces, pois a xente foi ver as luces. E o que hai que facer, non temos que competir, pois se este pon 2 luces, nos poñemos 200.000 luces. Non, que non somos o alcalde, non somos o Concello de Vigo. Pero que pasa? O que hai é que facer algo atractivo. E eu pregúntome, porque durante todo o Nadal preguntámolo todos, quen decidiu poñer as luces que se puxeron no Concello do Carballiño? Alguén pensou que eso iba a ser o atractivo da nosa vila para que a xente viñese aquí e ateigase as rúas e os comercios de xente? Hombre, por favor. E seguimos nas mismas dinámicas. Non somos capaces de sair de onde estamos. Deixamos todo en man do comercio, desa asociación, porque non é nin de todos, e realmente estano a pasar mal. E a competencia é dura, por suposto, porque temos o mercado online, temos moitas cousas, pero temos que poñer en valor ese valor engadido que ten o comercio local para darlle vidas a nosa vila e as nosas rúas e xerar emprego na vila. E iso é o obxectivo desta moción, salir da situación na que estamos de parálise e poder, ser un referente da provincia, do país e, o Carballiño tuvo os seus momentos. E, por favor, o tema da Praza de Abastos, gustaríame saber que vai a pasar cos postos da Praza de Abastos, porque aí está sí, xa remato, señor alcalde, disculpe. Aí está a problemática. As inversións son necesarias, por suposto que sí, estou totalmente de acordo con que se fagan inversións, pero hai un problema importante, porque senón, ao final, se invertimos moitos millóns de euros na infraestructura, eu non sei se o millor teñen pensado, non sei, convertila nun balneario, non o sei. No seu turno poden nolo comentar. Moitas grazas e nada máis. Ben, bos días a todos. Eu creo que, como di Sofía, é unha moción que traen habitualmente todos os anos, por desgracia, porque seguramente se houbera moitas máis iniciativas do comercio local, se estuvera resolto o tema da praza, pois non teríamos que traer unha e outra vez esta moción, igual que a outras moitas. Vexo que na moción hai propostas variadas, que estaría moi ben. É certo o de enfocalo de maneira que se fomente o coñecemento dos nosos produtos locais. Hai moita xente, sobre todo, empurrado a xente nova que non coñece os nosos produtos locais, que non sabe que hai determinadas cousas que se fabrican e se fan no Carballiño, que son marca do Carballiño, non só o pulpo, hai moitas máis cousas que se producen no Carballiño e que habería que poñelas en valor. A xente nova é certo que está enfocada ás redes sociais e que está enfocada ás compras online, pero tamén deberíamos facer este tipo de cousas de fomento, de ensinarlle todo o que temos, feiras, concursos, etc., algo que chame a atención, porque, como ben di Sofía, aquí non se nin en Nadal nin en non Nadal. Non hai nada que chame a atención no Carballiño para vir a isto. En canto ao tema da Praza de Abastos, máis do mesmo. Eu recordo que aquí o esencial da Praza de Abastos é que haxa alguén na Praza de Abastos para vender, porque por moito que invirtamos en infraestructura, por moito que invirtamos en edificios, se ao final non temos ninguén para vender, non vai a chamar a nada.
absolutamente a nada. E eu recordo dese lado da bancada ao Partido Popular facendo así, isto antes de estar no goberno, porque antes de estar no goberno eran uns e agora son outros. Deberon de perder os papeles aqueles que ensinaban de teño aquí unhos pregos, é moi senxelo sacar o concurso da Plaza de Abastos, teño aquí unhos pregos, só hai que copialos e sacar os postos á Plaza de Abastos, temos unhos pregos de non sei onde. Seguimos meses despois, xa un ano despois daquelo, sin sacar os pliegos da Plaza de Abastos, con un proxecto que supostamente ten a Xunta moi chamativo que faga o proxecto a Xunta de Galicia e que os concelleiros en comisión lle preguntemos que proxecto é ese, non sabemos, está a Xunta neso. Home, que sexa un proxecto para o Carballiño e que os concelleiros en comisión digan pois non sabemos, é algo que resulta francamente chamativo. Co tema de Nadal que sacou Sofía, porque estaba un pouquiño fora de tempo esta moción, porque tuvo que ser atrasada, pois un pouco máis do mesmo. Pois como ben nos di moitas veces aquí o portavoz do goberno, pois tuvémonos que ir a Lalín a ver o que había, ou tuvémonos que ir a Ribadavia a ver o que había, ou tuvémonos que ir a Llariz a ver o que había, ou hasta aí, hasta San Cibrao das Viñas, que tamén había un pobo que tamén había algo que ver. Hasta os pobos máis pequenos aquí, hai moitos días que non houbo un alma pola calle, non había un alma pola calle. Os comerciantes estaban, sumamente decepcionados. E, pois, este é o dinamismo que hai, este é o dinamismo, pensar en inversións, en pedras, en asfaltos, en edificios, que debe ser o máis rentable, hai que saber para quen é o máis rentable, pero non en servizos, porque en servizos é o que lle fai falta ao Carballiño, servizos que a xente tiña ventas na Plaza de Abastos, servizos na Plaza de Abastos, servizos en axuda ao fogar, servizos é o que precisamos, non toda a inversión ten que ir en obras, que parece que só existen as obras e o asfalto no Carballiño. E, unha cousa así a engadir, xa falando do tema das luces, do Nadal e de todo isto, pois a ver se retiran as luces, que non caiga ningunha luz máis, que houve por aí unha caída de luces das que quedaron de adorno con este temporal, se non mancou a nadie, aínda menos mal, e a ver se pagan as luces da Veracruz, porque eran unha cousa fermosísima, a ver, deben a querer prolongar no tempo para que todos podamos disfrutar dela. Deste turno de intervención nada máis. Sí. Ben, bons días a todos. A importancia do comercio local e do mercado de abastos queda máis que patente, nos estamos totalmente de acordo. Comentar sobre a Praza de Abastos, aclarar varios temas. Dixo a concelleira que o proxecto é da Xunta de Galicia. Eso non é certo. A ver, nós o que fixemos foi... nunca dixemos que o proxecto era da Xunta. Nos acollémonos a unha primeira liña de subvencións no 2024, aproximadamente, penso que en agosto, que incluía a redacción dun anteproxecto e a diagnose e situación que vive hoxe o noso mercado. Esta diagnose ven a marcar un pouco unhas directrices que nos guían no que correspondería aos pasos seguintes a dar relacionados ca Praza de Abastos. Neste sentido, acollémonos a unha subvención da Xunta de Galicia por un importe de 21.500 euros e é un paso previo e imprescindible para acollernos a esta segunda liña que vai a salir no mes de febreiro, que xa é para a redacción do proxecto definitivo e de obra e reforma. Por suposto que non é o único que ten que primar na Praza de Abastos, pero, a infraestructura sí que é verdade que necesita poñela ao día e ten moitas carencias e se pode mellorar de moitas maneiras. A redacción dos pliegos para sacar a concurso os postos xa estamos traballando neles. O que queremos é buscar unha fórmula na que os praceiros que están hoxe, que teñen unha antigüedade e que levan moitísimos anos aí, non se vexan, digamos, desprazados dos seus postos ou non se vexan comprometidos e teñan ese medo mellor a perder o seu local no espacio, digamos.
pero, bueno, non é certo nin que o proxecto sexa da Xunta, nin que a inversión, só pensemos en invertir en infraestructuras. Dende que o mes de xulio asumín a Consellería de Comercio, apostamos moito pola digitalización, porque o pequeno comercio sí que é verdade que hoxe se enfrenta a grandes desafíos como as grandes áreas, pero sobre todo a venta online. Entón, para nós, involucrarnos na digitalización dos seus comercios e que se formen neste sentido, pensamos que é unha parte moi importante. Trabuxemos diferentes cursos como Adapta Local, de AP Galicia, estamos no programa CROU da Deputación de Ourense, que tamén é un programa bastante amplio, ten varias fases, unha delas enfocada á digitalización, outra é de señaléctica e visibilidade e publicidade, tamén a instalación destas taquillas que hoxe están no entorno da Praza de Abastos, pero estas taquillas intelixentes son unha medida para todo o comercio local. Isto é un punto onde o comerciante que na segunda fase se queira adherir ao programa pode deixar un produto a un cliente que no horario comercial lle é complicado achegarse a esa tenda física. Se están no entorno da Plaza de Abastos é porque conta con unha serie de taquillas que son ademais refrixeradas e pensamos que era unha axuda máis para os praceiros que pola tarde non están. Oiga, se eu chego de traballar ás 3:30 e chego moi xusta, me podes deixar aí o produto e eu o recollo. Sí que é verdade que, cando un introduce certos cambios ou certas variantes innovadoras, ao mellor a primeira resposta é un pouco de, non sei isto como vai a funcionar ou incluso de negarse, pero, pensamos que é unha boa, é un añadido máis, é un servicio máis que se lle dá a todo o comercio, facilitar que o cliente poda recoller a compra que fai no comercio local, nesas taquillas a hora que mellor lle conveña, sin ter que estar tan suxeito aos horarios comerciais e está nese entorno precisamente por esas taquillas refrigeradas, pero que as pode utilizar calquer outro comerciante que se dedique ao produto de venta fresca, non só os praceiros da plaza. Entón, agora mesmo temos tamén en marcha un curso Yo Emprendo, é un curso dirixido ás persoas para asesoralas, guialas e inicialas na creación de novas empresas e pequenos autónomos que queren montar un negocio, teñen esta formación e os vai a guiar en canto que pasos dar, a que liñas de axuda se poden acoller, os axudan a facer un pequeno estudio de mercado, a estudiar a viabilidade do seu negocio ou da súa idea. Tivemos cursos de prevención de riscos laborais que se vai a repetir porque foi un éxito e se apuntou moita xente que quedou fora e agora o vamos a traer o mes que ven de novo. As edicións do Bono Comercio da Xunta de Galicia que foron un éxito e o noso compromiso é real e nestes últimos meses tentamos atallar todas as carencias que vemos e as necesidades e dificultades ca maior rapidez e a maior brevidade posible. Gracias. Bueno, un bo día a todos e a todas. Penso que se me escoita, sí. Sí. Nada, dicir que para nós, dende logo, o apoio ao comercio é un compromiso de goberno e dende aí nos o mantemos. É certo que o sector, a nivel xeral, está pasando un momento moi duro, é moi difícil competir directamente coas grandes plataformas comerciais e grandes centros comerciais que fan un marketing moi agresivo, constantemente compran os datos, entramos en internet, nos compran os datos e fan, dende logo, unha publicidade, como digo, moi agresiva, sobre todo moi filtrada, e iso é moi difícil competir, dende logo, dentro do pequeno comercio. Pero, como pode competir o pequeno comercio? Nós estamos en liña con eles, dende logo, o que fan, a parte dun servicio de proximidade, dende logo, hai que valorar sempre o servicio que prestan como tal, que é unha porta aberta para que calquer veciño poda ter acceso a cubrir as súas necesidades, pero, dende logo, tamén hai un trato diferencial e, dende logo, tamén hai outro componente importante que é que son veciñas e veciños da nosa vila. A comodidade tamén é un valor importante, dende logo, que hai que ter en conta, pero, sobre todo, que necesita o comercio? O máis importante de todo, que máis necesita é xente e cartos. A xente, podemos falar de que no Carballiño pasamos hai pouco da barreira dos 14.000 habitantes, temos máis visitantes que nunca, polo tanto, son datos moi positivos que revirten no Concello,
Por lo tanto no comercio como na hostelería, pero, dende logo, tamén, cando falamos dos cartos, tamén podemos falar de que en Carballiño hai unha ocupación, hai niveis de emprego moi importantes, e, dende logo, tamén hai unha expectativa moi boa, tanto con esa creación de novo suelo empresarial por máis de 1 millón de metros cuadrados, pero, dende logo, tamén polo atractivo que supón hoxe en día a vila, que hai numerosas empresas tamén que están constantemente intentando entrar e poder instalarse no Carballiño. Co cal, para nós, entendemos que é unha perspectiva moi boa de futuro e tamén de presente, a pesar de todas as dificultades que hai, como digo, que son a nivel global, pero tamén que hai que traballar e pulir, e por eso vamos de man sempre do Centro Comercial Aberto. Penso que os diferentes concelleiros e concelleiras que pasaron e a que está, pois se está en contacto permanente tanto co CCA como co propio comercio da vila para intentar subsanar ou intentar colaborar naquelas cuestións que son importantes para eles. Unha delas é a que acaba de nomear, como é a da formación, algo importantísimo, dende logo, pois na época na que vivimos, igual que traballar na digitalización. Igual que se fixo hai uns anos, que hai que recordar, por eso non se pode dicir, no, aquí só simplemente se dá unha subvención anualmente por de 5.000 euros e se desentende. O escudo protector que fixo, por exemplo, este goberno, cando foi o COVID, onde se dieron dúas axudas, dúas convocatorias para autónomos e, por tanto, comerciantes da vila, se fixaron 2 bonos comercio tamén, que foi algo importantísimo naquel momento, e, dende logo, tamén se fixo unha plataforma de vendas que, ao final, non se consolidou, pero, dende logo, que esa era tamén a gran reivindicación do comercio local e, polo tanto, sempre que tuveron unha necesidade, eu penso que sempre estivemos aí. Hai que dicir tamén que nos últimos anos se fixeron numerosas campañas de promoción, e se siguen a facer. Tamén se intenta que todas as actividades podan ter repercusión no comercio local cando é posible, e, dende logo, se falamos deste Nadal, como estaba antes a falar Sofía, tamén falou Érica, eu quero resaltar tamén, por exemplo, que a mellor vostedes non foron, pero no auditorio hubo decenas de actividades con numerosos cheos, e iso, a parte da xente da vila, ve moitísima xente de fora. Os restaurantes tamén tuveron moitísima demanda. Os hotéis tamén estuveron cheos. É certo que cando choveu, sobre todo os días, já houve certos días, ao mellor, que pudo haber máis ou menor xente, non nos vamos a cuantificar a xente que anda pola rúa, dende logo, pero dende logo que nos gustaría que houbera máis, seguro. Agora, que non nos vamos a meter en cuestións puntuais de cando tocan certas luces, bueno, se me escoitan estaría ben, pero se non pasa nada. Certas puntuais que tocou a Ribadavia, non nos sentimos orgullosísimos de que eles tocara as luces de Ferrero Rocher, e non nos vemos con total envidia, incluso foi bo para a nosa vila, que moita xente ao final rematou comendo no Carballiño ou dormindo, porque ali non hai capacidade hoteleira, igual que outras vilas que son moi diferentes, e o modelo de Nadal pode ser moi diferente. É certo que se poden facer moitas máis cousas, estamos de acordo. É certo que estamos abertos a propostas concretas, tamén, igual que estamos, como dicía antes, en contacto permanente co CCA, e intentamos sempre tomar as decisións mellores. É certo tamén que hai unha limitación económica, que isto non é ocurrirnos unha idea e aplicala, porque as limitacións económicas están aí, e é unha realidade, non sei por que lle dá a risa. Vale. Nada, non pasa nada. Estos 10 segundos vamos a dar. Nada. Digo, quería dicir outra serie de cousas. Por exemplo, a reforma da Praza de Abastos, que é unha novidade, xunto con que se vai a traballar desde logo na renovación dos pliegos, igual que esas medidas que van permitir conciliar o horario do comercio local co ámbito laboral das persoas a través desas taquillas, que é unha boa idea, sobre todo no sector da alimentación. E para finalizar, o club enogastronómico, onde o comercio forma parte dunha acción transversal que vai permitir tamén que dentro dos produtos que se diseñen no Carballiño o comercio este presente, para que tamén esas melloras en canto ao turismo e esa presencia tamén eles formen parte e dende logo darlle o lugar tamén que ocupa no que é a oferta do Carballiño. Nesta primeira intervención nada máis, moitas gracias. Grazas, señor alcalde. Bueno, eu o que vou a decir agora é en acritude, e non vou a facer o que está facendo a outra banda de insultarnos, pero claro, eu resumiría as súas intervencións no seguinte: aquí parece que as únicas intelixentes son as taquillas. Porque, claro, eu escoitalos que van a seguir enterrando cartos en digitalización, non sei, eu
pregúntome, non sei, o mellor miña nai agora vai comprar as costilletas por internet, que, bueno, en fin, claro, cando vostede acaba de decir agora, señor Fernández, e o sabemos, que todos os cartos que se invertiron na plataforma online non funcionou. Entón, bueno, claro, a min pareceme moi ben todos os cartos que sexan para mellorar, pero vamos a ver. Eu, señor Fernández, na moción en ningún momento preguntei cantos visitantes viñeran ao Carballiño, quero dicir. E, ademais, cos datos que deu, si foi o mes que máis visitantes tuvemos e o comercio vendeu menos, temos un problema, temos un problema. Datos que dixo vostede. Despois, que están nun curso de yo aprendo. A mí parece mellor que digan eu aprendo, vostedes todos, que están, bueno, pois, oye, vamos a darlle un voto de confianza a todos vostedes. Pero mirade, a moción traía propostas concretas, que o mellor, se as materializárades, tiñamos un mellor resultado, ainda que non fora moito. Porque decían vostedes que apostan polas taquillas intelixentes e para que así todo o mundo poida, bueno, ter un trato impersonal. Porque un dos valores engadidos do comercio local é a relación que temos cos nosos comerciantes, que ti chegas a unha tenda e coñecen a ti, coñecen o veciño, coñecen o outro e facilitannos moito as compras e o valor engadido e a calidade que teñen os nosos produtos, pero vostedes o seu. Traemos unhas taquillas, despois non as utilizará ninguén, porque a media de idade do Carballiño, home, non somos todos nativos digitais, é dicir, eu, cando vou á Praza de Abastos, a media de idade debe estar nos 70 anos, entón, claro, dígalle vostede, mire, utilice la taquilla inteligente, en fin, bueno, vamos a ver, a moción que é o que tal. É de vital importancia poñer en valor a nosa Praza de Abastos, tanto para promover o comercio local como para fomentar hábitos de consumo saudables e sostibles. Por iso, consideramos necesario implementar medidas que permitan revitalizar a Praza de Abastos e convertela nun lugar atractivo e cheo de vida. Unha das accións que propoñemos é a realización de eventos temáticos e actividades culturais na Praza de Abastos, non fixeron ningunha, co obxectivo de atraer a un maior número de persoas e promover a interacción entre os comerciantes e os consumidores, obviamente. Estes eventos poderían incluir feiras gastronómicas, demostracións culinarias, concursos, charlas sobre alimentación saudable, entre moitas outras actividades. Así mesmo, é fundamental mellorar a imaxe da infraestrutura. Aí, bueno, din que van invertir moitos millóns de euros. Está por ver, está por ver. Ademais, é importante promover a diversidade de produtos disponibles na praza. Por eso, poderíanse establecer convenios cos produtores locais para que ofrezan os seus produtos na Praza de Abastos. Desta maneira, fomentarase o consumo dos produtos locais e brindarase aos consumidores unha maior variedade de opcións. Estábamos falando que esta moción estábamos no Nadal, donde, bueno, todos consumimos máis e todos gastamos máis, bueno, todos aqueles que cobramos a final de mes, non como as traballadoras do Servicio de Axuda no Fogar. Pero vale, entón, fixeron algo, pero fixeron algo. É que eu penso que non era tan difícil facer algo. É que non fixeron absolutamente nada. Cara onde imos? Vimos aquí que a folla parroquial que nos mandan desde a Xunta, que es que si tenemos unha taquilla intelixente e tenemos un non sei que e tenemos un non sei cuánto e así vamos a despegar. Hombre, por favor, non rosmes, fala, colle o micro e fala, non rosmes, fala. Entonces, vamos a ver, oigan, por favor. Bueno, ala, unha vez máis traemos a moción, aprobarase por unanimidade, porque todos estamos a favor de mellorar o noso comercio, de mellorar a nosa praza, de dinamizar todo, e todos felices e contentos, e non facemos absolutamente nada. Moitas gracias e nada máis. Ben, a ver, eu non dubido das súas boas intencións, dende logo. De feito, penso que ten idea de traballar polo comercio e todo isto. Pero, a ver,
hai que priorizar. Podes invertir, estar en todos os programas da Xunta que queiras. Que como non saquemos o concurso dos postos da Praza de Abastos, non facemos absolutamente nada. E estamos mirando, estamos intentando, pero pregúntelle a súa compañeira do lado, que hai un ano tiña clarísimo como tiñan que facerse os pliegos, estaba explicando aquí ao alcalde Fumega. Estaba explicando aquí, isto xa é así, de sinxelo, só hai que sacar así. Pois pregúntelle, saqueos, porque senón a alternativa que lle vai a quedar aos praceiros para que non perdan o seu posto é que se acaben xubilando todos. Xa poucos quedan. Si a verdade é que se espera un chisco máis e lle mete as obras e tal, xa se xubilan todos, despois xa os pode sacar todos, eso sí é certo. Pero canto tempo perde o Carballiño sin poder dinamizar a Praza de Abastos? Cantos postos hai que poidan utilizar esas taquillas? Que, por certo, preguntáronlle aos praceiros que lle parecían as taquillas. Preguntáronlle aos praceiros pola súa ubicación, polas taquillas, que lle parecía, se lle parecían ben, se era algo que precisaban. Non sei se falaron con eles e consensuaron con eles para eso. Despois teño outra pregunta. Ubicáronos na parte de arriba, decía que se eu chego ás 3:30 da tarde poder ir coller algo ali. Eso ten unha valla, vai quedar aberta a valla todo o día? Ou como vai a funcionar? Porque nos expliquen un pouco tamén cal é a idea que teñen xa que os instalaron, que está ben aproveitar as subvencións, pois que nos diga como vai a funcionar. E despois unha cousa que menciona importantísima, que creo que pasamos por alto, Sofía, na moción, que é o tema do aparcamento. Para cando o aparcamento? Porque se xa o PP e as concelleiros do PP tiñan a solución para sacar os postos á Praza de Abastos, o concelleiro de Circulación e o alcalde xa fai tempo que están falando dos aparcamentos do Carballiño. Xo xa estamos mirando, xa o estamos intentando, estamos mirando. Eso xa está tal, xa temos un proxecto, xa... Para cando? Porque non se volveu a escoitar falar deso. Aquí veñense falarse das cousas cando se traen a pleno, dice que se está facendo, que se está traballando, ou no millor dos casos que eso xa está ou xa vai solo, e non se volve a falar do tema, a ver se queda no olvido aí hasta a seguinte vez. Despois, o que está claro é que co que están facendo algo non funciona. Vou poñer o exemplo dunha rúa por non de poñer o de outras moitas. A Rúa Uruguai. Tiña un taller, non ten. Tiña unha tenda de roupa, non ten. Tiña un bar, xa non o ten. Tiña unha cristalería, non o ten. Tiña un restaurante, xa non o ten. Ali xa só quedan as rosquillas, os chocolates e unha tienda, un lugar de ocio para os nenos. Non queda nada máis. E como eso podía fazer a descripción de moitas máis rúas do Carballiño. Estarán traballando, pero os resultados non están. Algo está fallando, pero moito. E xa para rematar, pois mencionar que non sei como de contentos estarán os comerciantes do Carballiño cando o señor voceiro do PSOE pois fai a descripción de todo o que se fixo po entroido, iba a decir, perdón, que xa teño a cabeza no entroido, po Nadal, porque se traballou moito, porque os bares, porque os restaurantes, porque, como sempre, a hostelería. Como sempre, a hostelería. Eu quixera saber se os comerciantes do Carballiño e outros produtos que se producen no Carballiño se sinten tan representados por os concelleiros do PSOE como a hostelería e como o pulpo e estas cousas, porque parece que só existe hostelería e pulpo. Do resto dá igual se funciona, se non funciona, se están cheas as tiendas ou están baleiras. Do resto, nada máis. Entonces, por favor, miren, revisen o que están a facer, porque non dubido de que estén traballando, pero igual non é o xeito correcto. Moitas gracias. Quizáis eu me poño moi nerviosa e me explico mal, entón vou a volver a explicar o tema das taquillas intelixentes e intentando non facer nin burla nin sorna do tema. Non favorecemos ningún tipo de trato impersoal, ni moitísimo menos. Si un dos valores engadidos, por suposto, é ese trato directo e persoal cos comerciantes. Pero se queremos atraer xente nova, se queremos atraer un grupo de clientes máis novos á Praza de Abastos e non quedarnos ca media de idade que hoxe teñen na plaza, a miña avoa ou a avoa de calquera que vai ás 11 da mañá vai poder seguir indo ás 11 da mañá e, por suposto, que non vai a facer uso das taquillas. O que queremos é que aquelas mulleres e homes traballadores que, quizás, hoxe sí farían uso do mercado de abastos, que sí que lle gustaría ir e por motivos de horarios laborais e de conciliación, pois non lle cadra,
poder acudir no horario comercial que teñen, pois teñan unha medida añadida, unha axuda máis. É simplemente eso, está nese entorno para favorecer os placeiros, pero pode usar calquer carniceiro, calquer frutería da nosa vila, este ubicado onde este. Entón, non creo que sea tampouco unha medida tan polémica, nin de tanta envergadura como para facer tanto fincape nela, é un añadido, un valor engadido. O que quere usalo vai non poder usar e vai a ter unha facilidade máis. Non é nin obrigatorio, nin hai que estudiar ningunha diplomatura para poder usar esas taquillas. Danche un código, mételo, abres a porta, recolles o teu produto. Realizar eventos na plaza, sí, son campañas que, claro que estamos a favor de facelas, pero tamén penso que a situación do inmoble hoxe non é atractiva para estas cousas, que non é agradable, fai frío, a iluminación ao millor non é a máis axeitada, entón por iso pensamos que é de vital importancia esta reforma tan importante que se vai a levar a cabo e que ao millor, se houbera levado anos atrás, hoxe poderíamos estar falando deses grandes eventos. A mí non me parecen mal as propostas, nin as ideas, todo o contrario, eu tomo nota de todo, de verdade que estou concienciada e comprometida en traballar en prol do comercio local, con colaboración directa co CCA continuamente, que tamén hai que dicir que fai moitas campañas que aínda que se beneficia moito o comercio, aínda que non este dentro da asociación. Entón, nós os imos a apoiar tanto a eles en todas as campañas como as que fagan, intentando que añadir cada ano algunha campaña máis e ter cobertos todos os meses do ano e ir sumando algún atractivo a maiores cada ano. E falando do tema do Nadal, si que falamos o Concelleiro de Cultura máis eu, de traballar de maneira conxunta para buscar unha fórmula diferente que faga, que teña o carballiño distintiva e non copiar o alumeado ou decoracións e tal, e si que é un compromiso que temos e que nos comprometemos de cara a vindeira campaña. Bueno, anunciar que votaremos a favor, por suposto, e nada máis. Moitas gracias. Bueno, ben, nada, para rematar dúas cousas. Dicir que se fagan algo que non fan nada, e despois cando dicimos o que facemos non lle gusta tampouco ahora resulta a digitalización, cando o que fai é ser máis competitivo o comercio local, non lle gustan as taquillas, cando o que fan é ser máis competitivas porque poden ampliar o horario e a recollida e a xente lle pode resultar máis fácil. Se non escoite despois o vídeo, se di que non é certo. En todo caso, bueno, e despois outra cousa, que xa, a verdad que aburre, a verdad que é unha cousa que vostede... Pregúntelle aos comerciantes que pensan de que vostedes apoian a hostelería, de que tal e cual. Vamos a ver, aquí se apoia todo. E cando unha persona ven a un comercio carballiño acaba tomando un café, e cando unha persona vai a hostelería acaba redundando no comercio, ben, porque o comercio lle está ao lado e acaba comprando, ou ben, porque quedan recursos na vila e esa roda non se para e ao final esa persona pode comprar. Hai un exemplo moi claro, poden ver agora estes días, que vai vir a festa da cachucha. Pregunten o que supón a festa da cachucha mesmo para os praceiros da Praza de Abastos, para as carnicerías ou para as froiterías. Pregúntenllo, é un dos días máis importantes do ano. O comercio local e a hostelería, cando van da man, hai moi bons resultados. E aí poden ver, porque cando os restaurantes venden máis, o comercio vende máis. E eu penso que é algo obvio. Se a vostedes non lles gustan certas cousas, bueno, é a súa forma de velo. Nós non temos outro modelo. O noso modelo, dende logo, que temos é o de apoio á hostelería, apoio aos comercios. Hai pouco tuvemos unha reunión cos hosteleiros onde chegamos a conclusión para facer actuacións conxuntas. Co comercio se fala todos os días. Se vostedes consideran de que hai sectores que están premiados como o pulpo, agora tamén se fala do pulpo, vamos a ver, o pulpo é un dos maiores alicientes para que a xente colla o ave. Fixamos campañas en Madrid, en espacios turísticos, espacios de transporte. Fixamos campañas que permitiron que moitísima xente, aproveitando a inauguración e a chegada do AVE, pudera vir ao Carballiño durante todo o ano. E os datos están aí, conxuntamente co resto do sector, que fai moi ben, por certo, en Carballiño. E por eso temos os datos. Por certo, non dixen que o mes de decembro tuveramos máis xente que nunca. Dixen que o ano tuvemos máis visitantes que nunca e por eso fomos líderes da provincia en canto a chegada das vilas, en canto a chegada de visitantes. E os datos están aí. Ninguén puxo en duda que se promocionara o pulpo. No. Vostedes dixeron que para nós solo era pulpo. Pero despois, cando hai outra serie de actividades, logo as critican porque isto son todo canto de taberna, porque isto son todo non sei que, porque isto é medieval, isto é o carnaval de Brao, isto non sei que. Todo lle molesta. Todo é no.
non fan nada, pero non nos gusta o que fan. Entón, é o que digo que nós, dentro do noso punto de vista, sempre serán ben acollidas aquelas propostas que fan en positivo, e xa lle digo que nós campañas estamos a facer e outras cuestións en concretas que nos los propoñan, estaremos dispostos. Ahora, o non polo non, non. Dende logo, nós, co sector e con vostedes, sempre estamos abertos a chegar a acordos e que presenten as propostas concretas que consideren. Pero non vamos entrar no xogo de que vostedes ya hostelería, vostedes ya o tal, eso non, eso non. Nós aquí en Carballiño traballamos en rede con todos os sectores. O que dicía antes, ao diseño do produto, dos produtos enogastronómicos do Carballiño, onde se vai a traballar conjuntamente entre comercio, entre hostelería, entre os hotéis, entre os axantes turísticos, e os profesionais, dende logo, pois tamén, o Concello ou aqueles veciños que queran participar, é un bo exemplo de como hai que facer as cousas, que é o traballo en rede, e é o que nos está dando bons froitos. É certo que hai moito que mellorar, e nos gustaría que o comercio local estuvera nunha moita mellor situación, é certo, pero tamén é certo que nos escoitamos, e aquelas medidas que nos propoñen, sempre estamos aí, e así o fixemos ata agora, para leválas a cabo. Con máis acerto ou menos, porque é certo que cando foi da plataforma, tuvemos aquel problema, non se consolidou e non saiu adiante, pero se intentou. E esa era unha das grandes demandas que presentaba o comercio carballiño, que era intentar chegar ou competir a través dunha plataforma de venda. Nós entendemos de que a súa proposta, que eran eles que non propoñían, pois había que atendela e que había que facer un esforzo nun momento moi sensible, que había unha incertidumbre moi grande de que iba a pasar, e así o fixemos, porque o comercio online se acelerou co COVID. Nada máis, moitas gracias. Vamos votar a favor. Ben, bueno, o primeiro agradecer o voto a favor de todos, non esperaba menos tampouco, pero decirlle que eu penso que a moción é propositiva e en positivo. A moción, sí. No, claro, pero o que non pretenderá, señor Fernández, é que veña aquí a aplaudirlle polo ben que o fai. Evidentemente, os datos están aí. O Carballiño, bueno, vai como vai. O que pretendemos é mellorar, por iso traemos as propostas en positivo e agradecemos o traballo de todos e non dubidamos para nada que se estén esforzando ao máximo. Oiga, pero tamén hai que ver os resultados, porque cando un se esforza ao máximo e os resultados non son positivos, bueno, pois temos un problema. Haberá que lle cambiar a dirección o coche, porque, hombre, eu non vexo que todo, e que non é que o vexa eu, e que non o vemos así. Entón, bueno, eu agradezco que sigan esforzándose en mellorar e a ver se algún día se materializa. Porque eu penso que facer algo, algunha campaña nestes momentos na Plaza de Abastos, home, pode estar moito mellor, por suposto que sí, e a iso aspiramos, pero poderíase facer algo durante todo o ano, que isto non é concentralo nun mes o ano solo, e poderíase facer moitas cousas na rúa, e poderíanse facer moitas cousas que ten que facer o que goberna, que para iso goberna, porque para gobernar hai que presentarse a unhas eleccións, e cando se presenta un a unhas eleccións, véndeselle á cidadanía que vai facer, vótame porque vou facer todo isto. Se despois non se fai, bueno, pois terá que dar contas do que non se fai. E nada máis, porque, bueno, volveremos a traer a moción a pleno e seguiremos falando do mismo. Gracias, Sofía. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao punto 7, expediente 8994/2024, moción espazo común para ampliación do túnel dos 4 camiños. Bueno, eu creo que esta moción reflexa un pouco o funcionamento do Concello. É a terceira ou cuarta vez que ven seguido a pleno por incumplimentos administrativos de posta de documentación a disposición da oposición e tal. Por lo tanto, non vamos a perder moito máis tempo que en buscar algo bo para Carballiño e particularmente para unha zona de Carballiño que ten un crecemento probablemente o máis grande, o máis espectacular, que é a zona de 4 camiños e de Rapariz. Vamos, escoitando o voceiro, antes era o voceiro do PSOE, pero ora é o voceiro do PSOE, e os voceiros do PP, hai unha cousa que estades intentando tapar, que é todo Carballiño, o ve todo Carballiño, que Carballiño é unha gran vila, Carballiño encabezou durante moitos anos o crecemento desta provincia.
E así, Pero hai unha realidade que Carballiño está encollendo por culpa vosa. Antes era por culpa de un alcalde que leva 10 anos e que, cando vayas a mirar de verdad que infraestructura cambiou, que pasou de verdad, en que mellorou este pobo, cero patatero. Pero agora, despois dun idilio, unha situación amorosa co PP, PP e PSOE nos acaban de presentar aquí, pois a declaración de amor era un conto, porque non ides a facer nada. Entro en materia, para non perder moito máis historia. Hai algo que era relativamente fácil en política e en xestión nada fácil, que era algo que se fixo encima do túnel de San Francisco, exactamente igual que o noso, que a dificultad que era no medio do casco urbano de Ourense, que é cubrir o túnel de San Francisco, poñer ali unha área recreativa e unha área deportiva. Levamos con esta discusión desde o 2009, 2010, 2011, pero é que agora a última é unha proposta que hai do 2021, donde algo non tan sinxelo, pero relativamente sinxelo, que é invertir do orden de €500.000, hoxe serán 600 ou 700.000, e cubrir unha zona de acordo con un proxecto que no seu momento Adif, Renfe, Ministerio dixeron que era moi bo para Carballiño e din os técnicos bo tamén para a integración do tren dentro do propio casco de Carballiño. Non olvidemos unha cousa, que era onde nacía esta moción, non era un invento. Nacen unhos momentos en que o AVE atravesa o Concello de Carballiño e non para. Digamos, usa o territorio de Carballiño para pasar sin parar. E había unha normativa en aquel momento, que seguirá vendo ahora, de que sobre un 1% das estruturas do diñeiro que se gastaba en infraestructuras debía repercutir en melloras patrimoniales do Concello por donde pasaba. Bueno, aí está. Dixo que sí todo o mundo. Trouxémoslo aquí non sei cantas veces. Paco dixo no 20, no 21, no 22, xa está. A realidade é que non hai nada feito que se poda plasmar. Por lo tanto, que pedimos? Bueno, por enésima vez, pedimos para o Carballiño que de verdade se empecen a poñer en marcha infraestructuras que nos fagan crecer, que melloren a calidade de vida dos ciudadanos en xeral e particularmente dunha zona en crecemento que non ten prácticamente un área recreativa. Desde os 4 camiños para arriba hacia a Uceira, que se leva feito? Nada. Por lo tanto, faille falta, sí, é un luxo, non, é unha necesidade con mayúsculas. Gobernando o Partido Socialista nos últimos 5 anos, non sei agora se está dentro ou fora ou é medio pensionista no Partido Socialista, pero a mellor algún caso ainda lle fan. Entonces, algo habría que ir ali e dicir, oiga, por favor, manden pasta. Vamos a facer eso porque Carballiño o necesita e esa sí que sería unha verdadeira obra de infraestructura que melloraría sustantivamente a calidade de vida dos veciños que viven ali e singularmente a calidade de vida dos nenos que poderían disfrutar dun área recreativa importante. Remato, só hai que ir a San Francisco, só hai que entrar en Google Earth e ver o que hai en San Francisco e que non lo fagan aquí, que non é nada do outro mundo, nin económicamente, nin estruturalmente. Moitas gracias. Gracias, Pachi. Sofía. Grazas. Ben, bueno, esta moción tamén veu a pleno 40 veces e seguirá vindo, porque, visto lo visto, por certo, eu non sei que enviaron onte, pero eu na miña vida non teño tempo material para que unha moción que veu 40 veces a pleno, non sei cantos anos, leva o proxecto que me envíen documentación onte. Pois non sei, se é fundamental para o debate, pois non sei, facemos un receso e visualizámola, porque claro, así, en fin.
Ben, isto é unha demanda da veciñanza, isto é unha falsa promesa do Partido Socialista en campaña electoral, porque témonos que remontar ao 2011, cando vostede, señor alcalde, decía que era un proxecto interesante. E claro que é un proxecto interesante, cando hai unha plataforma veciñal que o demanda, todos os veciños da zona, pois imagínese que os veciños que estaban ali no 2011, agora, bueno, as zonas de ocio e esparcemento para nenos e demais, xa ningún ten nenos pequenos, xa son todos maiores, despois de 14 anos, imagínese. Entón, falaban de invertir ali 1 millón de euros. Non sei, aquí non temos previsión de gastar ali 1 millón de euros. Falaban de, un espazo de máis de 4.000 metros cuadrados, con, espacio de ocio para os maiores, para os nenos, zonas verdes, zonas de deporte. Claro, a ver, é un proxecto atractivo, evidentemente, o que decía antes. Tú, cando te presentas unhas eleccións e ofreces todo isto, oye, pois é interesante, adquires un compromiso, o normal é que o materialices. 14 anos despois, seguimos sin ver aquelo está como está. Non fai falta describilo porque todos o coñecemos. Xunto con isto podemos falar da fábrica do papel e moitas máis cousas que eran daquela época tamén, e a día de hoxe, 14 anos máis tarde, están sin abrir. Bueno, pois penso que a oposición o único que nos queda preguntar, van o facer? Cando van facer? Cantos cartos teñen pensado destinar ao proxecto e pouco máis, porque visto o visto, pois non temos coñecemento de nada máis, porque o proxecto que enviaron era da época da Polca, o primeiro, que a día de hoxe non vale. Non é proxecto. Bueno, anteproxecto ou non sei a quen non sei, algo mandaron. É un cartel con Un cartel. un infograma. Ah, bueno. Bueno, Pois o é dicir, non vale para nada. Bueno, pois xa está. Pois listo. Neste primeiro turno nada máis. Gracias, Sofía. Pepe. Vale. A ver, para nós sería interesantísimo. E para mí en particular que vivo nesa zona. Eu estuve cando foi a reunión esa, estuve en eu. Estaba Pachi, Estaban todos. Estaba o ministro daquela de infraestructuras que era o señor Blanco. Estaban todos. Se non se fixo aquelas que era todo gobernado polo PSOE, complicado se paga agora. Pero para min é dunha infraestructura fundamental, que fan falta cartos do Estado. Vexo perfecto que se faga 4.000 metros cuadrados nesta zona, que é das zonas que máis crece do Carballiño, pareceme fundamental. Gustaríame que se fixera, claro que sí. Na Uceira, pois eso, que decíamos antes, vais a arranxar o pabellón, que xa está eso, e logo, a ver se damos feito o famoso campo de fútbol pequeno, e logo, que no Uceira non se fai nada, vai ir o polígono industrial, o sea, a zona esa, eu penso que vai levar o maior cambio de Carballiño. Era unha infraestructura que viría moi ben, a verdad. Nos votaremos a favor de que se faga, pero ahora mismo o Concello non ten capacidade para afrontar esta infraestructura el solo. Penso que sabemos todos. E xa lle digo, eu estuve nesa reunión, teño 3 fillos, e daquela eran pequenos, iba moito a ese parque, porque me había pegado a casa, e contábamos que se iba a facer daquelas. E non se fixo nada. Foi unha promesa electoral na que estaba o señor Pachi, pode contalo, e non se chegou a facer. Se non se fixo aquelas, pois é complicado facela agora. Moitas gracias. Ben, vamos a ver. No ano 2009 o que había era, efectivamente, unha vontade política, esa é unha realidade, pero non había ningún proxecto redactado. Entendendo por proxecto o que é un proxecto fundamentalmente con un orzamento que permita leválo a cabo. O primeiro proxecto que houve, que é este que está aquí, encargado polo Concello do Carballiño no ano 2019. Vale? A partir dese momento, bueno, pois, inicias unha serie de conversas con responsables do ADIZ. Hai que decir que había unha
unha persona en León que se chamaba Celina, que tiraba bastante por Carballiño, teña un rollo bastante bo, que depois se xubilou, e quedou ao frente, pois, como director de conservación e mantemento de infraestructuras, un tal Julio Sánchez Corbalán, que é o que co que eu estaba negociando e tratando estas cuestións. No 19 chega a crisis do COVID, bueno, paralizase o país, casi tal, e no 21 retomamos as negociacións e as conversas. Fruto desas conversas, bueno, pois é un correo no que, basicamente, e sintetizando os costes, o que di é que o deixan facer, pero os costes deben ser asumidos na súa totalidade polo Concello. Eles redactarían o proxecto, o propio DIF, pero pagado polo Concello do Carballiño e estímano en 63.000 euros. E, basicamente, neste proxecto, o que é a construción do parque iba a 450... do túnel, isto é só o túnel, iba a 450.000 e logo faltaría todo o que é a urbanización de fora. Entón, bueno, eu quero dicirche que, efectivamente, estúvose traballando, e despois, bueno, tamén veo outro problema que foi o tema do encarecemento de prezos, co tema de Ucrania e toda esa movida dos anos tal, e esa valoración económica non vale para nada, a que tiñamos, co cal hai que volver a facer unha valoración económica. E, bueno, é o que foi, despois viñeron as eleccións do 23, e, bueno, a realidade, o propio interlocutor, este Javier tal, pois xa non está na actualidade. Eu estou tratando de retomar pontes e desde logo, bueno, presentar xa e firmar o convenio. Asinar o convenio canto antes. Non, digo... Eu creo que un dos problemas que me ten preocupado clínicamente a min como médico é como un acordo de goberno produce amnesia. Porque a vos non vos acorda nada. A vos do PP, desde que fixechedes un acordo co do PSOE, olvidouse vos todo o que dicíades antes. Non lle acorda nada. Amnesia retrógrada política. Hai que escribilo nos libros de historia médica, porque é unha maneira curiosísima de que todo o que defendixedes sempre aquí, agora estades do outro lado do muro e non vos acorda nada. Pepe, home, por exemplo, non che acorda que Argimiro traballou bastante en isto. Non lle fixeron nin puto caso, pero, bueno, traballou. Paco, eu, como ti eres un funambulista político espectacular, sempre andas aí no alambre, pero, a ver, eu teño aquí un escrito do 7 do 21, perdón, do 12 do 21, do tal Julio Sánchez Corbalán, na que dice, buenos días, tras las reuniones mantenidas con Adif para formalizar un convenio donde se recogen las actuaciones tendentes a la curvación de un tramo por la línea Zamora-Coruña a su paso por Carballiño, adjunto a este correo los datos y características más importantes para reflejar en dicho documento. Quedamos a la espera de conformidad en los mismos para iniciar la redacción del convenio. En caso contrario, nos facilitéis, os ruego, las asociaciones. Paco, 7 do 12 de 2021. Eu non sei se ando ben, porque estamos no 25. Mandaches algo, firmaches o convenio, fixaches algo? Paco, non. Xa, bueno, pero onde tes o convenio firmado? Pregunto. Non fixaches nada. Bueno, resumen. Eu traigo papeles e traigo escritos. E ti estás sempre no mesmo. A final do 23, volvimos a traer isto. Non, tranquilos que xa ando neso. 23, 24, 25. Recordade, 26, non sei cando, seguiremos na mesma. Paco, é moi importante para Rapariz, é moi importante para Carballiño. Hai que facelo. Que presupostos tredes hoxe aquí? 5.000 euros para o medio rural? Uns orzamentos que tredes hoxe, Paco, pon algo para isto, pon algo para un convenio, pon algo para redactalo. E Paco, ti sabes moi ben, cando queres, como se xoga isto? Como se xoga isto? Gástate pasta nun proxecto, collo debaixo do brazo e vai onde hai que ir a pedir de verdad.
non a facer fotos, a pedir. Po Adif isto é calderilla. Calderilla. Hai concellos moito menores que nós que lle sacaron moita pasta. Por tanto, tampouco quero eu aquí abundar máis nunha cousa, pero o que si é certo é que non é Pepe, non me acordo que os meus nenos eran pequenos, pero acordo o meu, E acordo o que fixo Marnotes, e como traballou, e como fixeron, e o que había que ter feito. Claro, a ti non se acorda nada. Claro, eu sei que vos tendes un problema. Vos tendes que explicar en cada pleno porque estades aí sentados con eles. Os que ibades a cambiar o Carballiño, os que lle recodiche desas aldeas e as casas. Confiad en nós que vamos a cambiar o goberno do PSOE. Vos. E sodes os que o tendes collidos por detrás para telos aí. Vos. Por lo tanto, agora eu entendo que teñades aquí dicir non me acordo de nada, non sei onde estou, non sei de que vai isto. Bueno, pois vai, moi fácil, Paco, vai, que ti sabes facelo se queres, cando queres, isto é importante, hai que votar a favor e hai que conseguir cubrir o túnel de Raparín, nada máis. Moitas gracias. Grazas. Bueno, pois nada. Conclusión, que nin se fixo nada nin se vai facer. E, bueno, o Partido Popular que non se vote da parte de fora, porque no 2011 gobernaba o Carlos Montes, entrou Argimiro Marnotes, despois entrou Paco Fumega e agora xa estades PP e PSOE xuntos. É dicir, que tempo tuvestes todos de desenvolver o proxecto, de pedir cartos en Madrid, de pedir cartos en Compostela, de pedir cartos donde fora para esa falsa promesa, porque eso é o que despois leva a decir que os políticos son todos uns mentirosos, que os políticos están todos no mesmo saco e non todos somos iguales. Repito e repetirei durante o tempo que poida que non todos os políticos somos iguales. Entón, si adquirimos un compromiso, o normal é executalo. E, bueno, vostedes agora, creo que teñen moitos en riba da mesa e hoxe, precisamente, deixaron moitos compromisos en riba da mesa. Vamos a ver se é certo que durante o ano 2025, hasta o prorrogo 2026, se van a executar no Concello do Carballiño. Si non, o único que son mentiras para a veciñanza, porque así pasan os anos e, como ben decía vostede, tanto os seus fillos, como os meus, como os do outro, como os de todo o mundo, xa medraron, xa están fora estudando e nin disfrutaron dun espazo para a xuventude, nin disfrutaron de infraestructuras deportivas, nin disfrutaron de nada. Ao final, convertiremos o Carballiño nun gran xeriátrico, que o millor é o que lles interesa a vostedes, porque as empresas, para facer negocio cos nosos maiores, dárselle bastante mal, porque temos o que temos. E nada máis, anunciar o noso voto a favor para que se mellore, bueno, os espazos desa zona, porque a veciñanza o demanda, vaya. Sí, Pepe. Vale. Amnesia. A veces é mellor ter amnesia. Falsa promesa. Non prometimos nada, o sea, non prometimos nada que íbamos a facer aí, ni nada. Eu estuve na reunión esa e vin a Pache dicir que se iba a facer. Diante miña e de moitísima xente na clave. E dixo unha infografía ali ben posta, dicindo, isto faise facer esta legislatura porque estou aquí. Esa é a falsa promesa. Amnesia, a ver para quen é. Por iso digo eu. Non prometimos nada, eu estou totalmente a favor. Estuve na reunión porque vexo unha cousa moi importante que se faga. Por eso. Papeles, traballarei para que se faga eso. A mí quédame un pouco longe porque é de Adif, farei o que poda e máis para intentar facelo. Pero os orzamentos non vai, é verdad, non vai nada deso. Non temos facer tempo, o sea, hai que facer, mover pezas para que se poda facer en algún momento. Parece unha inversión importantísima, é máis un suelo que podíamos aproveitar para moitas cousas que non fan falta no Carballiño. Para dotacional, vexo moi importante. Por eso, que eu non prometí nada, nin deso, nin de outras cousas, e vexo fundamental que se fagan esas actuacións. Nos votaremos a favor en todo momento de que veñan cartos de todos lados. E nada máis. Moitas gracias. Vale, no documento
despacho este que nos mandaron do ADIF, o que propoñen é asinar un convenio para facerles o proxecto. Non é facer o proxecto, de acordo? No que estamos a traballar é en asinar o convenio, porque depois xa, primeiro é o convenio, para redactar eles o proxecto, pero o redacta ADIF, non vale o noso, de acordo? Entón, bueno, eu comprometo-me a traballar e votamos a favor tamén. Tes un minuto. Rápidamente. Señor portavoz do PP. La región. El alcalde Argimiro Marnotes apuntou ayer que xa mantivemos conversas co responsable de Fomento en Madrid para que se contemple no 2013 a partida orzamentaria correspondente. El proxecto había sido promovido anteriormente. Hai que ler algo e estudiar algo cando se ven a defender un papel, porque senón faz un ridículo. A min é por ti, non é por min, é por ti. Porque é un clásico xa que non preparas nin lés. E pois, claro, levas nos focillos. O sea, o que está claro, Pepe, é que este é un proxecto de Carballiño, que alguén, cando ten responsabilidades, o pon encima da mesa, que se fai un proxecto inicial, e que depois o resto dos alcaldes, cando chegaron, tiñan a obliga de seguir tirando por el. Algúns tiraron, outros non tiraron, saliu, non saliu. Por tanto, eso de eu acabo de chegar, non? Pero se ti non acaba de chegar. Ese lado de aí leva o Partido Popular anos. E ti representabades antes, agora non sei. Erades o Partido Popular, agora non sei que sodes. Por lo tanto, o único que vos quero decir é que eu agradezco o que estamos pedindo todos aquí, o que estamos pedindo é que se faga unha obra que non está nin sobredimensionada, nin é unha barbaridade, nin é unha aberración, que necesaria é posible. Bueno, pois, cando se goberna, se a ti che queda lexos o DIF, estamos jodidos. Acabo. Estamos jodidos. Ti eres o tenente alcalde dun pobo que necesita o pobo que vayades a Madrid, que vayades a Santiago, e que, a máis de facer fotos, traigades pasta. Eso é o que lle fai falta a este pobo. Moitas gracias. A favor. Bueno, este é outro clásico do Ayuntamiento, é outro clásico de aquí. Un clásico no que, como pode haber xente nova en Carballiño, moita, afortunadamente vamos tendo xente nova tamén, permitídeme que dique uns segundos o seguinte. No ano 1913 hai un acta notarial donde unhos grandes terratenientes de Carballiño lle donaron todo o que tiñan, ollo, todo o que tiñan a Carballiño. Todo o que tiñan quere dicir que eran, inda hoxe, millóns de euros. Edificios en Madrid, edificios en Carballiño e tal. E só puxeron unhas condicións moi sencillas. As leo porque son moi cortas, é para que lle recorden ao alcalde, ao Paco e a vos. Dice a Constitución do Patronato: pero hai deseo e a mi voluntad expresa de que mis bienes sean para el asilo de pobres ancianos que existe en Carballiño, provincia de Orense, en la casa de mis difuntos padres. De modo que mi expresa voluntad es la de que mis herederos sean los pobres. Paco, os pobres, os que necesitan unha axuda social en Carballiño. O problema que temos, basicamente, onde radica, Paco? Que isto que funcionou durante máis de 110 anos, razonablemente ben, e que todo o Carballiño se implicou con el, de repente, ti, singularmente ti, porque dos outros pode dicir que non iban nin por ali. E ti durante 5 anos non iban nin por ali. Pero o malo foi cando empezaches a ir por ali. E cando empezaches a ir por ali, iniciaxedes un procedimento que non me queda outra palabra que definirlo como un proceso de liquidación do patronato e da Fundación Hermanos Prieto. En esta obra de arte social que é este testamento e a constitución do patronato, que pa quen a queira temos disponible, fai unha cousa que é moi sencilla, que hai que recordala 1 millón de veces. Os que donan todo nombran a 3 patronos: o obispo, o alcalde do Carballiño
é o arcipreste da comarca. Que lle piden? Que velen ao largo dos anos para que ese diñeiro recaiga sempre a beneficio dos ciudadanos de Carballiño e comarca que teñan necesidades. Que fixeche desde o ano 2018, Paco? Bueno, pois ti, atribuíndote unha potestad, que a verdad está, fúchernos engañando a todos. Porque nos dixeches 500 veces que nos ibas a enseñar a documentación, que nos ibas a enseñar os edificios de Madrid, que nos ibas a enseñar o documento patrimonial, que cada ano... Bueno, empezaste dicindo que non sabías nada hasta que descubrimos que ti eras o que firmabas as contas todos os anos, claro, para mandar a xunta. Pero, curiosamente, o povo do Carballiño lle ocultabades. Hoxe están aquí unhas traballadoras do SAF. E quero aproveitar, sei que se reuniron contigo, tamén lle contaxe des cousas, non? Me recorda perfectamente o mismo que lle contaches a elas, contaxe as traballadoras do asilo. Tranquilas que estou eu aquí, que o vou a defender eu a todas. Están todas na calle, todas. Votáronas a todas. E o patrón era o alcalde, que era o que teóricamente lle dixo non vos movades, está tranquila que se arreglou. Paco, hai unha historia que por moito que discutamos, e con todo o respeto, é que levas desde o 2018 dicíndonos xa vos enseño as contas, xa vos traigo as contas, xa vos digo as contas, vou a traer documentos, xa lle mando documentos, xa chelo na radio, en público, en privado. Non temos un solo papel. E seguimos notando. Polo tanto, para rematar, que pedimos? Por enésima vez, pedimos que se constituya unha comisión de investigación na que estemos todos os grupos municipales para esclarecer como foi a evolución do patronato, cal é a situación que están alterando o destino dese patronato e que se adopten permisas para retrotraer a situación que estamos aí. A realidade do Concello de Carballiño e a ti, Paco, o tema do asilo vai te perseguir toda a tua vida. Vai te perseguir. Porque como eu estou convencido de que se alguén non nos remedia, isto vai acabar cunha intervención de alguén para quedarse co patrimonio do asilo e co patrimonio que é de todos os carballiñeses, a historia deste pobo sabrá que ti fuches o cómplice necesario para que isto pasara. Eu creo que non sei cal é o obxectivo, pero creo que isto non é nin bo para Carballiño, nin bo para ti como alcalde. Grazas, ben. Bueno, isto poderíamolo resumir en dúas palabras, falta de transparencia, non? Porque, bueno, eu voume remontar ao 17 de xaneiro de 2022 tamén, cando trouxemos unha moción a pleno, a que naquel pleno foi unha moción presentada por todos os, bueno, cada un presentou a súa, vaya, os tres grupos da oposición, cando nos enteramos que algo estaba pasando no asilo. Eu penso que a maior obra benéfica que se fixo no Carballiño é esta, e témonos que remontar ao ano 1901. Eu négome a seguir o camiño do que tanto presume o señor portavoz do Partido Popular, de miremos cara adiante, dá igual o que pasar ali, agora xa temos o chiringuito montado, o negocio todo montado, o sea, un xeriátrico ubicado na mellor ubicación no centro da vila, cunhas instalacións espectaculares, non sabemos o que pasa ali dentro, pero dá igual o que no ano 1901 os irmáns Prieto, que nace no Carballiño o primeiro asilo, e instálase na casa natal dos irmáns Prieto, que é onde actualmente se atopa o Colexio Sagrado Corazón. Anos máis tarde, debido ás crecentes necesidades da institución, construíse un novo edificio, financiado tamén por eles mesmos, por os irmáns Prieto, que se inaugurou no ano 1901 e segue prestando servizo ata día de hoxe. Esta obra benéfica nace co obxectivo de dar asilo, alimentación e coidados aos anciáns máis desfavorecidos da nosa vila. Naqueles primeiros anos do século XX, cunha capacidade mínima das administracións públicas para atender moitas necesidades dunha sociedade aínda moi dependente do patriarcado, das remesas da emigración e, como non, das decisións dos poderes eclesiásticos, imaginamos que os irmáns Prieto só verían unha saída para facer posible o funcionamento e asentamento da institución, saída que non sería outra que entregarlle a xestión a unha orde religiosa,
relixiosa. Esta xestión foi desempeñada durante máis dun século pola Congregación das Hermanitas de los Ancianos Desamparados, máis de 100 anos dunha labor social que rematou no verán do 2020, sendo sustituídas pola Congregación das Siervas de Jesús, que tamén puxeron fin á súa curta etapa o pasado día 11 do ano 22. A inestabilidade na xestión da residencia con cambios repentinos e opacos das ordes que o xestionaban están xerando unha gran inquietude na veciñanza no ano 2022 polo debir do asilo e mesmo pola súa continuidade. Alterar os criterios de xestión do asilo supón unha violación do legado dos irmáns Prieto que non é outra que atender aos anciáns desvalidos do Carballiño. Unha alteración que se dá de costas á veciñanza da vila e dos seus representantes, xa que o alcalde, como parte do patronato da Fundación, mantivo a corporación á marxe de todos os cambios realizados nos últimos tempos. Ben, isto era o que falábamos no 22 e o que pedíamos cada un nas súas mocións era transparencia, era que se informara a corporación e a toda a veciñanza dos cambios que se estaban dando, que iba a pasar co asilo, que iba a pasar co legado dos irmáns Prieto e 3 anos máis tarde, que estamos no 25, seguimos sin saber nada, porque seguimos, que aí está o obispo e o arcipreste, que son os que fan todo. Vostede, señor alcalde, nas reunións algo lle dirán, e o único que se lle pide é que traslade o que está pasando dentro desa fundación, para iso é un dos patronos, e nada máis, é que tampouco se lle está pedindo nada máis que non sexa transparencia, e máis, pedíase que cada 6 meses se dese conta das reunións, non sabemos a periodicidade das reunións, non sabemos, todo o que está acontecendo, que se lle trasladara pois a veciñanza e a oposición nos órganos correspondentes, nada máis. Eu penso que seguimos pedindo o mesmo e seguimos pois agardando o mesmo, transparencia e información, nada máis. Neste primeiro turno. Gracias, Sofía. Vale. En orden do Partido Popular, tamén, vemos que o asilo de ancianos do Carballiño é un centro que, a verdad, está funcionando bastante ben polo que estamos falando ca xente que está ali. Hai máis, subiron a 100 e pico persoas que están no centro e ten 70 traballadores do que é a zona del Carballiño. Tamén vemos importante que haya máis comunicación do que é o bispo arcipreste co Concello do Carballiño para intentar, pois eso, que sea un poquinho, que se vexan máis as cousas e que den conta de o que toda o funcionamento do patronato. Vale, vemos que o que penso eu, isto é personal, a ver se me equivoco. Cando falamos, dixo Pachi que mis bienes para o asilo dos pobres ancianos, que expresa a voluntade dos heredeiros que vayan os pobres e todo eso. Pregúntolle a Pachi por o que fixo co Colegio do Sagrado Corazón, que xa non está dentro da fundación, que a ver se me conta algo do que fixo cando foi alcalde, co Colegio Sagrado Corazón, a ver que pasou, do edificio. Porque tamén, a ver se temos amnesia. Vale, por eso, tamén pedimos que haxa un poquinho máis transparencia, sobre todo nas entidades religiosas o que todo o funcionamento do centro. Moitas gracias. Ben, a realidade, é unha realidade social. Antes axudaban, basicamente, o asilo estaba en maus das monxas e das pías do Carballiño, que iban a axudar os domingos a dar de comer. As monxas andaban co carro de cabalos buscando alimentos por arcos, polas aldeas, para que o asilo funcionara. E, desde logo, dentro da súa creación, a verdad que sí, que é certo, Pachi, eu acórdame de pequeno, pois o José, o outro, que andaban aí. Pero a realidade é que hoxe, por desgracia, ou por sorte, depende da visión que teña cada unha ideolóxica, o tema das vocacións pois está en franco retroceso.
Non é dicir, as monxas foronse de Carballiño, foronse de Pontevedra, foronse de Ourense, foronse de Vigo, é dicir, hai unha chea de noticias no periódico no que, basicamente, pois, esa é a realidade. Oxe, o que é o asilo, bueno, pois, mantén a mesma función e persoas de Carballiño que solicitan asilo de asuntos sociais. Calquer solicitude que se fai nos asuntos sociais do que é o Concello, trátase de darlle salida. E está entrando, bueno, pois xente que prácticamente non ten a mínima, 600 euros ou 500, xente que conocedes vos e se va de salir, va de la ver. A prova é que hai 200.000 euros da Fundación para becas. Hai 37 usuarios que están cubríndose o coste que ten a súa plaza, que está en torno aos 1.500 euros, con... Os válidos, non, os válidos sí, 1.400... Estáselle cubrindo con esas becas da Fundación. Oxe, ademais, outro problema que habría que as monxas é que a Xunta exixe un marco de traballo e de control que require a profesionalización do persoal e non valen os voluntarios. Calquera traballador, sexa laico ou religioso, ten que cumplir uns requisitos mínimos de formación exigidos pola Administración para poder levar a cabo este traballo. É certo que os irmãos Pietros deixaron como condición que fora dirixido pola congregación das Irmás Desamparadas ou por outra congregación religiosa en caso de que fallara eso. É verdade, pero xa digo, insisto, son numerosos hoxe na actualidade os asilos que están sendo abandonados por congregacións religiosas e que se ten que facer cargo ou unha administración autonómica ou calquer tipo. Outra afirmación é que se privatizou a cociña e a lavandería, cousa que é certa, non se pode negar, evidentemente. Na totalidade, isto ocorre na totalidade dos centros, tanto da Xunta como calquer outra. É verdade que se privatizou e hai unha persona que está atendendo a lavandería. Pero aumentáronse, outra crítica que se fai é que se aumentaron as plazas, no que é a moción. Isto, pois sí, é verdad, pasáronse de 84 persoas a 111. É dicir, que hai 27 persoas máis atendidas polo asilo e moitos veciños do Carballiño. Que se institui unha xerencia externa? Bueno, eso necesariamente. Se se van as monxas, pois ten que quedar unha xerencia externa. Que o pode facer mellor, que é criticable, que se este de acordo con ela no 100%, non, eso tampouco. Pero a realidade é que alguén ten que levar esa xerencia. E as tarifas que se aplican, bueno, pois son, non sei, se son caras ou son un válido normal, son 1.280 euros por unha habitación individual, 1.400 por unha compartida, perdón, sí, 1.400, e o que son dependentes... Ah, non, 1.200, sí. A compartida é individual. E o que son os dependentes, bueno, pois 1.487 e 1.587. Pero xa digo, hai 37 que non chegan a esas cuantías e que están becados pola Fundación. Que conseguíramos que a maior parte fosen becados, iso é no que hai que traballar e eu creo que bueno, neso estou traballando. Dende logo, intencionalidade, pois é un tema que se auditan as contas todos os anos por parte das fundacións da Xunta de Galicia, que se lle mandan, e, Sofía, as reunións que temos no noso ano é unha, basicamente, que é a de aprobación das contas que se lle mandan ao registro de fundacións da Xunta. Ten a palabra Pachi. Volvemos ao de sempre. Pregunto de onde ves e manzanas traigo. Non. Aquí hai unha cousa que é clara, Paco. Levar 5 anos dicíndolle a todo Jesucristo que nos vas a enseñar eso que dices ti. Sencillo. O proxecto económico de cada ano, o balance económico de cada ano, a situación patrimonial dos bienes de Madrid, como se nombra o gerente. O que che levamos pedindo todos 5 anos e nadie cuestiona aquí nunca se están ben ou están mal, ou son moitos ou son poucos. Home, é o que faltaba, que trataran a couces os que teñen ali ou que non lle diran de comer. Non. Estamos falando un tema distinto, Paco, que isto a ti encargouche alguén como patrono que vigiles que a xente con necesidade tiña coberto eso e que eses bienes
se xestionen con honestidade e con transparencia. Bueno, non o faz, Paco, non o faz. Non sei por qué. Non sei que traballo che costaba chegar aquí a enseñar, oiga, por mira, aí vai o balance, aí vai o outro, tá, por qué? Porque o acordamos en este pleno 20 veces, e ti votaches sempre a favor, e nunca o fixeches. Por lo tanto, vamos por aí. Segundo elemento, que temos o Partido Popular, para que cada vez estou máis convencido, o Partido Popular é que se lle olvidou todo, tío, é que se vos olvidou todo, todo. Pero os papeles son os papeles. Que a partir de ahora el alcalde informe semestralmente al pleno de su actividad como patrón en la Fundación Hermanos Prieto de Carballiño. 2. Que como primeiro paso desta información e previamente a celebración do pleno, o alcalde informe sobre cales son as funcións da Fundación, aportando copia de estatutos, actas, mantidas e tal. 3. Que o alcalde explique ao pleno as razóns que motivaron a marcha das hermanas. 4. Que a partir de ahora o alcalde informe con antelación suficiente ao pleno sobre o orden do día das reunións do patronato. Partido Popular, o mesmo que che contou onte á tarde o que tiñas que dicir hoxe. Sabes quen firma aquí? O mesmo. O mesmo que che di por onde tendes que ir. Claro, se o problema non é nin do PP, nin do PSOE, nin de nada, o problema é de Carballiño. É que Paco é o alcalde que ten que defender que eso siga para diante e non un plan de desmantelamento organizado todo eso. Como non hai por onde coller, ti estás moi preocupado polo que che contan de as hermanitas. O edificio das hermanitas é patrimonio da Fundación Hermanos Prieto. O edificio das hermanas franciscanas é patrimonio da Fundación Hermanos Prieto. Hai que estudiar os temas, Pepe. Hai que ir onde hai que ir. Hai que ir, por exemplo, ao registro da propiedade e ver que as hermanas, a Fundación, non me acordo, Ana, non sei que... Ana Mogas. Ana Mogas, a Fundación é usufrutuaria. Por que usufrutuaria? Porque houve un momento no ano, non me acordo, que para que lle diran o concerto a educación ás hermanas, había que facelas usufrutuarias. Por lo tanto, os que che contan contos, dille que estén tranquilos. Ojalá se defenderan así o resto dos patrimonios. Os edificios de Madrid, Paco sabe ben, a miña dúda se valen 10 ou 15 millóns de euros. As rentas de algunhas cosas de Madrid, pois hai que gestionalas. Paco, non é normal, Paco, e ti firmaches eso, que poñades como administrador dos bienes do Carballiño unha persona que vive en Zamora, que é o ecónomo da diócesis de Zamora e membro de outras historias da Conferencia Episcopal. Non é normal, Paco, non é normal. Non hai en todo o Carballiño quen vixile como administrador de fincas ou de propiedades os nosos intereses. Vai defender o Carballiño o ecónomo da Conferencia Episcopal que vive en Zamora? Non, Paco, están a outra cousa. E eu quero rematar, porque tampouco quero... A ver, eu quero rematar con unha cousa, Paco. Hai un plan diseñado que a mí me parece, por parte de que non fai, que a Conferencia Episcopal considera que isto, que eles van a demostrar que non é viable, debe formar parte dunha entidade. Os hermanos Prieto non lle deixaron a Iglesia, Paco. Ti sabes lo mellor que a min, que eres historiador. Se quixeran deixarlo a Iglesia, o poñían aquí. Deixaronllo o povo do Carballiño. A xente necesitada. Por lo tanto, non traiciones a este povo, non traiciones aos hermanos Prieto. E que ti, que o podes facer, defende os intereses de Carballiño. Moitos ou poucos. Se son 3 edificios en calle importantísima de Madrid, valen moito diñeiro. Defende-os. Axuda, e sobre todo unha cousa, cumple o que nos dices en pleno, danos os datos para que entre todos podamos saber, porque, Paco, é un tema que a min é un tema que interesa a moita xente, hai moita xente que non lle interesa nada, pero hai moita xente que lle interesa isto e creo que tes obliga con eles de demostrar todo isto. Sofía. Grazas. Ben, bueno, pois seguimos no 22, en 1900 non, no 22. Vamos a ver, eu, despois de escoitar as súas intervencións, o que é evidente é que vostedes van ao seu. Vostedes defenden o negocio cos nosos maiores, defenden que o beneficio ten que ser para as empresas. Non sei como se atreven a afirmar con esa rotundidade que todo funciona perfectamente, que todo está perfecto, que todo vai vento en popa toda vela,
Porque aquí papeles non hai ningúns. Aquí papeles non hai ningúns. Entonces, claro, vostedes falan deso, entonces agora vimos os que o vemos todo negro e o Carballiño é horrible e queremos que todo vaya mal. Pero mire, a vostede dinlle que hai non sei cantas becas, que os anciáns poden entrar, que non sei cantas cousas dixo, e entón eu pregúntome, hai unhas listas da garda para o cuidado dos maiores das nosas residencias, e aquí dixen ao principio que aos anciáns máis favorecidos da nosa vila, dependendo dos tempos, pois hai xente que ten dificultades para entrar. Entón, por que non entran? Se ca non entran, porque claro, primeiro, os que teñen moita pasta entran primeiro, porque iso convertiron nun negocio para que dé moitos cartos, nin máis, nin menos. Entón, claro, vostedes defenden, repito, os negocios cos nosos maiores e os beneficios para as empresas. Nós, pola contra, defendemos o primeiro de todo, evidentemente, que se respete o legado dos irmáns Prieto. Eso é o primeiro que tiñamos que facer. De non ser así, porque polo motivo que fose, porque desde 1900 hasta 2025 cambiaron moito as cousas, defendemos un potente estado de benestar e se non se pode defender desa maneira, pasemos á rede pública. Pasemos á rede pública, porque claro, eso de meterlle nas mans a unha empresa, non sei de que maneira, nin como, nin cando, nin donde non hai transparencia ninguna, porque claro, vostede acaba de decir, señor alcalde, que ten unha reunión ao ano onde se lle dan as contas. Mi madriña, canto escudriñamos para topar as contas, porque non nos las pasaron e non aparecen. Home, a páxina do asilo, sabémola ler todos, ali cantas habitacións, non sei que, non sei cuánto, todo va... Bueno, o marketing é espectacular, vale, pero eu non coñezo a realidade na documentación que vostede, como representante da veciñanza do Carballiño, debería trasladar, porque parece que traballa por señor obispo. Por que digo isto? Digo isto porque non nos facilita a información de forma transparente. E claro, que vostede defenda que eso vai de maravilla e que ten que ser así, a min a verdade é que sorpréndeme, porque non é certo, porque temos a información de xente que coñece determinado funcionamento e o máis básico e principal, que non se está respetando o legado dos irmáns Prieto, e para iso está vostede. Quero dicir, como representante da veciñanza do Carballiño. Entón, bueno, pois, tristemente, seguiremos agardando a ver se algún día nos contan de verdad que pasou dende que vostede tomou posesión, desde que vostede tiña que tomar posesión, que era do 2015, e anteriormente os anteriores, que pasou aí durante todo ese tempo para que chegáramos á situación na que nos atopamos. E nunca defenderemos os negocios das empresas privadas co cuidado dos nosos maiores, e de forma, ademais, totalmente escura. O que decíamos nós, que sí, que a verdad que é un tema importante o que é todo o do asilo, porque é unha cantidade, o terreno, os edificios onde está todo o que cederon, é dun valor para o Carballiño incalculable. Bueno, pedimos tamén eso, que se vexa algo máis o que é todo a transparencia que hai dentro do obispo, arcipreste, todo isto, pois a verdad que as entidades religiosas pois podían axudarnos un poquinho máis. Logo, o que me dixo Pachi é o mismo, deulle o colegio no centro de Carballiño a unha fundación, Ana Moga se chama, eu levo, meus 3 fillos foron ali, o sea, non teño ningún problema ca fundación, ni moito menos, pero cedeulle o usufruto, como dice usted, gratuitamente a unha entidade con ánimo de lucro. Non é como... E estaba dicindo que ceden... Pero poderlle quitar ahora vos. Tes último turno que Poderlle te quitar toca. as hermanas. Quitadelle. É unha fundación, non son hermanas. Non acabamos máis, por favor. Por eso te digo que hai que ver os términos da cesión, pero eso non é dos hermanos Prieto, non? Cederlle o sea, hai un ánimo de lucro na fundación.
penso que defender os intereses é polo menos discutible. Por eso que non escupamos para arriba, que o mellor a cousa non vai ben. Logo, penso que temos que defender eses intereses de todos os partidos políticos dunha forma seria, non buscar intereses partidistas, que é unha cousa que me parece moi importante, porque estamos tomando moi a lixeira isto do patronato e vexo moi importante. Moitas gracias. Gracias. Bueno, eu que si teño que dicir é que na actualidade hai 64 traballadoras, dos cales supón unha inversión anual e un gasto de 1.554.000 euros. Entre o cadro persoal hai 52 xericultores, un médico, un fisioterapeuta, 6 ateses DUE, unha educadora social, unha animadora sociocultural, 3 administrativos e 3 supervisoras. Esa é a realidade económica do asilo. Teño que dicir que hai un equilibrio entre ingresos e gastos, a pesar de subvencionar a 37 vellos. Que é millorable, sí. Que a conferencia episcopal pode estar detrás do tema? Non digo que non. Dende logo, este alcalde non o vai permitir o tema de o patrimonio. Está aí, é verdade que hai unha ocupación moi grande, xa o teño dito aquí no pleno, de xente que paga rentas moi baixas ou non as paga, esa é a realidade, e que valen eses cartos? Ao mellor valen máis, é o que di Pachi, un é Serrano, outro é... Bueno, as 3 rúas importantes de Madrid, pero bueno, son edificios que non se lle tocou dende 1900 prácticamente. Teñen que pasar as ITs de edificabilidade, moitos non teñen ascensor, fixéronse obras para tapar os buratos dos tellaos e tal, esa é a realidade. Entonces, bueno, nos retrotraer as actuacións parecenos que non é posible e vamos a votar en contra tamén por eso. Pachi. Vale. Gracias. Rapidamente, porque está claro. Primeiro, as hermanitas dos ancianos desamparados siguen con moitos centros abertos por Galicia, todos. O único que pecharon foi Pontevedra para reconvertilo e volvelo a abrir. Por lo tanto, non é outra guerra que non quero abrir, pero siguen estando aí e siguen añorando a Carballiño porque nos chaman a todos. Que pena que nos echaron. Bien. 2. Paco, máis importante, e che pido, por favor, que o asumas, porque é moi importante que o digas ti, que eres o alcalde, para que o sepa todo o Carballiño. O asilo non é un geriátrico convencional. O asilo non é o do Cornuval, nin é o de Leiro. O asilo é un patronato para a xente desfavorecida do Carballiño. É importante. Porque se en ti me dices que funciona moi ben, sí, e tamén funciona moi ben o de Leiro. E tamén funciona moi ben o de Dacón. Esos son geriátricos. Pero aquí hai 37 personas becadas, Pachi. Pero Paco, se eu único que quero asumir, que creo que é moi importante este debate, é que se algo hai que cambiar entre fai 100 anos e hoxe, con luz a taquígrafos a que sepa pobo do Carballiño, cousa que non fixéchedes, porque ocultáchedes todo. Por último, hai unha cousa que é moi fácil, non? Que eu creo, Paco, de verdad, que se están dando os pasos para liquidar o patronato e a fundación, e, bueno, o tempo nos dará todos a razón. É un pouco comentarlle a Pepe, ti, para mirar para diante, mirar bastante para atrás, verdad? Ti con eso de que todo é para diante, tens que ter cuidado de non mirar tanto para atrás. O tender é moi fácil agora. O tender é moi fácil. Fala con Paco e quitadelle o colegio ás monxas. Podemos decir que agora é unha boa idea que o PP plantexa que para defender o patronato que quere desquitarlle o colegio ás franciscanas. Non, é o que lle acabo de oír agora. Dice el que se o PP o que quere é quitarlle o colegio ás franciscanas, sí, a ver, oiga, que o oír ainda vou oindo, Veña, entonces, acabo, Paco, acabo, Veña, acaba. Non te metas en pantanos que van mal. Paco, eu, máis alá das diferencias políticas, fago apelación a túa ciudadanía de Carballiño para que deixa de tapar todo e se hai que cambiar algo, pon encima da mesa e entre todos axudaremos a cambiarla. Sobre todo, dalle voz á xente do Carballiño. Porque o que estás facendo ti. E hai moita xente en Carballiño que tamén ten dereito a saber o que está pasando. Nada máis. Perfecto. Votos a favor. Podemos votar a man alzada.
Sí, hombre, como queiras. En contra. Votos en contra? Por lo que dixemos. Ben, pasamos a rogos e preguntas. Bueno, de dación de conta, vale, pasámola. E pasamos a rogos e preguntas. Pido vos, Sofía e Adolfo, pido vos concreción, vale, nas preguntas. Non, Pachi, normal, son horas, son as dúas. Sí, eu a primeira pregunta que teño é, vanme responder o que había pendiente, porque non vamos a empezar con sempre que si di, que si 5, que si 10, que si non sei canto. Empecen respostando, si teñen, e así non a repito. Bueno, aquí non hai nin asuntos do día, rogos e preguntas. É verdad que Adolfo mandou unas, pero vostede, como sempre, nunca. Pero vamos a ver, si non viñen o pleno pasado e as tiña, repítollas. No, pero no pasado tampouco as mandou. Pero vamos a ver. Dígame o correo. Estoulle pedindo Esas que as me... contestei todas, fagas, a ver, dígame. Empece, a ver se non a contestei ou non. Claro, mire, pois fíxese, mira, a primeira pregunta, non a estou inventando, podela ler. E dígame vostede se non teño dereito a volvelo facer e vostede a contestar. Sí. A primeira pregunta é, os pregos do contrato do SAF están rematados? Sí. Igual que me contestou o anterior. Están rematados ao 100%. Joder, macho. Mire, señor alcalde, eu non teño ganas de discutir nin de que me tomen o pelo, nin que me tomen por parva. Estaba preguntando, digolle que sí. Nin que me tomen por parva. Arranxaron o poste da luz que está a punto de caer do Parque Infantil de Toscaña? Non. Vale. Canto tempo máis vai a estar o camión de bombeiros na esplanada da estación de tren? Penso que xa o quitaron. Que? Penso que xa o quitaron. Ai, bueno, pois mire, se me respostas xa non lle facía a pregunta. Porque está aquí dende novembro, Bueno, algunha actuación en Pena Cobertoira? No, xa o sabe. Xa o dixo, resposteille 60 veces que é dos veciños de Pena Cobertoira e o día que o teñan legalizado poderase chegar a algún tipo de convenio. Se o volve a preguntar, volverei a respostar o mismo, porque lle levo respostando o mismo 60 veces. E usted molesta lle respostarme o mismo? Hombre, Dígame que non vai facer Sofía, nada. moléstame porque, olha, son as 2 da tarde e usted ten direito a 10 preguntas según as bases. E fai 40. Levo 4. Cando a rexistre. No. No, lea as bases, home, leas. É así, Sofía. Colle o ron e lees. 10 por concellal. Vosotros sí que tendes direito a un huevo. Cando chegue ás 10 preguntas, vostede terá que decir, Sofía, acabouse cho. Bueno, pois levar 5, despois non chego levar 5 xa. Sabe que lle pasa, señor alcalde? Que? Que como cando di o que se lle ocurre en cada momento moléstalle, porque, mire, que lle este dicindo a veciñanza que lle molesta, que lle traslade o que a veciñanza me traslada é bastante triste. Mire, o que non molesta é que monte 3 horas falando aquí, que, olles, todos temos que facer, olles. Eso é o que nos molesta. Si temos unhas normas e temos unhas reglas de funcionamento do pleno, teremos que cumplilas. Si son 10 preguntas, son 10. Eles teñen direito a 50. Pero que levo 4. Bueno, vale, pois sí, 4. Bien. Xa quillaches unha. Arranxaron a problemática da seguridade dos parques infantiles? Estamos neso. Vale. A iluminación da Veracruz, por favor. Está o concurso o pliego xa redactado e saldrá ahora en breve o concurso e a adjudicación. É un tema que nos urxe porque, ademais, temos moitas queixas da veciñanza. É grandes, hai unha oscuridade total. Vaise a trasladar o bo día a familia para o colexio de Uceira? Estamos traballando neso e pensamos que sí. Foi un acordo que acordáramos e creo que fora en pleno. Non, acordaron ustedes. No, penso que non, hasta creo que salira... Na legislatura anterior, Non sei. No, bueno, sí, pero vámoslo trasladar, sí. Ben. Bueno, estamos traballando nelo, vale. 9. Cal é o horario de todas as instalacións deportivas? A min ainda non se me facilitou. Pois eu tencho que dicir, Pepe, porque non o sei. Vale, non se me facilitou. E 10, cal é o calendario de ocupación? Non, dille, é que non sei o horario. Non me digan nada. A min pásenmo por escrito, por favor. Vale. E cal é o calendario de ocupación de todas as instalacións deportivas por parte dos clubes, asociacións e escolas? Horario de ocupación, vale. E por último, remato cun rogo. Teño 10.
pero voulles a regalar a todos vostedes os 9. E remato cun rogo e pecho así este pleno. Pídolles, por favor, que sexan máis respetuosos. Bueno, e nos é usted. Dios mío. Non sei se se escoita, pero... Adolfo. Bueno, por aclarar a cuestión de orde, cada grupo, polo mero feito de existir, según o ROM que acordamos, ten 10 rogos e 10 preguntas. Sí? Certo? Sí. Vale. E nós temos Vos 5 tendes máis, máis, vos. e nós temos 5 rogos e 5 preguntas máis por cada concelleiro a maiores. Exactamente, que vos nós temos tendes, no, vos. 30 rogos e 30 Sí, preguntas. sí. Neste momento teñen 20. Por qué? Non son os que estén presentes, Diego. Non son os que estén presentes, Diego. Home, non no di en ningún sitio. Bueno, non igual, di en ningún sitio. Home, é o que vos moito pedín a che todos, gusta- Sofía, Moito che gusta era modificar que as fora reglas do xogo sobre a marcha, sintético, pero bueno. non- Mira, Como se nota que vos cae mellor Adolfo que Sofía? Porque con el que hostia, buen pues rollito... menos mal. Que buen rollito e a min, votades vos a min como No. non sei. Veña, Adolfo, pido cho mesmo, por Agardo favor. que non sexa porque son muller. Adolfo, sintético. Eu sabes que sempre o intento, Paco. Non me queirades tanto, por favor, que me ides matar de cariño. Non te queremos, pero... Pues, bueno, mire, datas dos órganos colexiados para febreiro, alcalde. O Xa 13 a puxemos. Xunta de Voceiros, o 20 as Xa os puxemos. as comisións e o 26 o pleno, confirmado. Faláramos que... No, faláramos do pleno para o mércores 26, o resto Bueno, pero iba atrás. Os xoves mantiñas. Vale, non? perfecto. Non sei, é que... O que? O 13 a Xunta de Voceiros, o 20 as comisións e o mércores 26 o pleno. Entendo Sí? que o 13 xoves... O 13 xoves, o 20 xoves, E e o outra pleno tiña que ser o miércoles. 27, pero cámbiase para o 26 por caso de... Vale. No, era para venres, non? No, que o Para venres non estaba ela tampouco, perdón, non? sí, adiantabas. No, sí. No, era... Acordamos o mércores. No, que era o xoves cando non podía estar Eugenia. Vale. O tema da parcelación maneiro e aquela acumulación que hai ali, eso vais a arranxar algunha vez ou... Xa está, incluso se falou o concelleiro co propietaria. Cos dous, co propietario e con tal, porque é un tema máis de... Non é só quitar os compros, sino que é obra. Porque Falaches ti co veciño propietario afectado. ten un problema de auga, sabes? Sí, ali fixose, Pero- botouse moito escombro que non se debía ter botado en ningún caso. Xa o pero bueno. tiña, o problema tiña igual, porque é unha braña. No, problema, Bueno. home, eu a esa casa vou a menudo. Eu Alcalde, non me diga o iso- problema que tiña que eu eso conozco ben. Bien, ojalá, levo indo, creo que 2 anos, Michel, a ver se é verdade. Non, home, de ti solo estes últimos meses. Bien, o trámite, o tema dos parques infantís, como está o de Toscaña? O de Toscaña xa están fabricadas as pezas e penso está adxudicado e para Está adxudicado. E ese tobogán vai se poder homologar? Sí, claro, é a empresa que os fai. Está mal instalado, basicamente, oiches. Claro, pero eso por Pero eso estaba mal, faltaba sempre de apoio. falamos da recepción dese parque e todo eso, Sí, que non, nunca, a recepción non. nunca nos acabaron de contar a verdade porque non se chegou a recepcionar, abriuse sin a recepción, bueno, que non se manque ningún neno máis. O tema dos plans de seguridade, sobre todo centrándonos onde hai máis problemático últimamente, o tema do cruce da Fuchela. Hai algún avance? Fixos algunha xestión co Ministerio? Sí, pero non hai avances. Nada. Dixo no último, se non entendí mal, que o Ministerio non está pola labor, non? De arranxar nada. Basicamente, por poñer semáforos, non é que... Bueno, que pero non algunha é a outra solución habrá que tomar. Pero é a única, daste conta. Non, para a rotonda non hai sitio. É un punto máis oscuro que negro, é dicir, hai algo, unha solución, porque ata que xa levamos tido desgracias, pero ata que xa unha máis grande... Vale, o tema... Que, polo menos que non lo deixen poñer a nós. Claro, pero eso xa falamos moitas veces. Se non o fan eles, teremos que solucionar nós, porque se morre un veciño, ímonos lamentar todos. Había que intentar non agardar a que pasara unha desgracia. Bueno, os veciños de Flores, ao final, como está o tema do control de acceso? Vais a poñer o volardo? Chegaron as pilonas, Sí. esas que saben con chave, E cando se van a instalar? pois, non sei, esta semana xa viches como estuvo o tempo, pero xa está como prioridade, sobre todo naquela calle estreita de... Sabes, que sales dunha casa e xa estás na calle. San Cibrao. É que non A entrada por sei, San Cibrao. Unha estreitiña que hai. Non é San Cibrao. Non é a entrada pola San Cibrao? Non, é unha que, bueno, hai ali un... É a entrada pola San Sí, é Cibrao. unha desas, Claro, sí. eso. Vale. O tema do centro de saúde e algún avance máis alá do que falamos hoxe dese centro que vamos ter na estación de autobuses dentro de anos, fixos algunha xestión co Sergas polo tema da falta de médicos, que no Carbeño empeza a ser unha cousa Que flagrante. deixámonos, sí. No, pedimos a min que tamén o sufro. Bueno, pois sufrímolo todos, e algunha xente moito. Para min, desde que se me xubilou o José, Bueno, pero estamos parecidos todos, cambiei xa 4 veces. Xa non vou a contar anécdotas porque podía contar unhas cuantas, pero como digo vostede, é tarde. O tema que vimos que non hai partida nos orzamentos dos traxes para os membros do grupo de emerxencias,
Para os traxes dos grupos de emerxencia. Recurriuse a sentencia esa por parte do Concello? Hai EPIs. Hai EPIs. Hai a sentencia, asumes. No, pero non están comprados os EPIs todos que di a sentencia, non? Sí, penso que sí. Os da sentencia sí, non? Eu estou seguro que non. Alberto. Vale. Vale. Esa era outra pregunta. Bien. Nada, do tema de limpeza viaria xa non fai falta preguntar, que xa vimos que está o concurso en marcha, o que non sei se se abriron os sobres xa, se xa están abertos. Sí, xa está todo. Falta asinalante. E despois subirase a acta a plataforma, non? Sí, claro. Vale. O tema da inundación do túnel da Fuchela e os problemas da avenida do Balneario, isto enlazo con outra pregunta que tiña para despois, pero hai que facer unha limpeza dos sumidoiros, Sí, sí. Sí, pero que estes días que choveu, nalgúns sitios foi un escándalo. Hai algo para o túnel da Fuchela? A avenida do Balneario creo que xa o supeditou ao contrato da auga, non? O sea, que eso hasta dentro de anos... O túnel da Fuchela, realmente eu creo que o único que pode funcionar ao final vai ser un topo desde o INEM e leválo ao río, pero é unha obra costosa, non hai nada realmente. E as bombas non funcionan, eso sí que o podo asegurar. Xa o ven os veciños e xa o padecen. No. Hai outra que é de papeleiras oxidadas e contedores, a ver agora que... Se cambiaron todas as da Calvo Sotelo e iniciamos aí o... Sí, vai así todo, xa ten aí a Rosa un planning de actuacións. Vale, isto podía decir en casi todas as preguntas, pero no pleno pasado aprobaron unha moción nosa do tema da transparencia, que sí, que iban a intentar. Non nos deron ningún expediente dos que temos pedidos desde fai meses, porque agora vou preguntar pola ampliación de Espiñedo e a documentación relativa a ese tema que iba a vir a pleno do modificación do suelo do novo estadio da Uceira, e non nos deron absolutamente nada. No, porque non diu tempo. No, pero xa non é que non entrara en pleno, Paco, é que nos fai ao mellor 4 ou 5 meses que pedimos o que había, e non nos deron nada, por escrito. No, porque chegou antes de onte, de feito non lle digo a Sergio tempo de verlo, dixo da Uceira. Sí. Basicamente. Eu creo que foi na comisión de decembro, que debeu ser cara ao día 12, que xa chegara noutronte. No, en decembro contratouse a... Xa tuvemos esta discusión de cando entrara, que vostedes decían, bueno, pero xa era noutronte a última vez. Noutronte, o lunes... A semana das comisións. Como moito sería na xunta de voceiros, que xa nos dixeron que entrara noutronte, e agora o alcalde acaba de decir que fora noutronte. Noutronte depende, o día que noutronte depende do día que hoxe. Bueno, estaba Sergio de Baixa, te acordas? Bueno, pero que ten que ver que pidamos un expediente co que haxa. Non o viu. Co que haxa, bueno. O tema do inventario municipal xa non pregunto, porque as últimas veces díxonos que estaba supeditado aos orzamentos e non meteron partida nos orzamentos para elo. O tema do tráfico no Parque Infantil de Alameda e a seguridade no Colexio das Monxas. Para a seguridade xa me dixeron que hai un plan de seguridade elaborado. Actívanse as cámaras. Vanse a activar, por fin? Ostras, este mes toca que sí. Sabe que compramos xa o Apolo. Bueno, é un programa da policía. Sí, coñezo. Que van no coche, sabes? Non teñen que baixar, tente cuidado. Bueno, o tema do uso da estación do tren, porque para falar con Adif unhas cousas dificilísimas, esta non sei. O uso da estación do tren para dar servizo aos usuarios do bus, da intermodal esa. Pode, está aberta a sala de espera todos os días. Está aberta todos os días. Sí, e nós temos ali un despacho que o poñeremos a funcionar cando vaya o que falamos. Esa é a pregunta. Sí. Xa irá. As contas das festas do setembro? Contas das festas do setembro son 30.000 euros que se dan á comisión. Básicamente. Alcalde, outra vez, a comisión ten que xustificar para que lle den esa subvención e iso é o que estamos pedindo. Xa lle pediron, Sí, non sei por que non o ten, pero deberían xa haber pasado. Sí, claro, no, como todo outro que pedimos, pero non temos nada. É bonito probar mocións sobre transparencia e despois, pero bueno. O tema de instalación dunha barra na Veracruz, que molestou moito a moitos hosteleiros deses que tanto defenden e demais, pasaronnos un expediente absolutamente incompleto. Se eso é todo o que hai, a ilegalidade é fragrante, porque non hai ni unha tasa, ni unha solicitude de ocupación de espacio público. Entón, se hai, pásenola, se non temos que pensar que se fixo todo de xeito ilegal e, polo tanto, para favorecer a un puntual. É o que temos que pensar, se non nos dá máis información. O da farola de enfronte da Opel... Está pedida, a ver se chega. Pero onde ven? De Ucrania tamén, ou? Non sei de onde ven, a verdad que non as deben fabricar, porque o Manolo leva o eso nos di que a leva pedindo fai tempo. Levamos 3 anos para cambiarla, Está todo... Sí, por eso. Está todo especialmente parado, pero do reloxo do Concello xa... O reloxo do Concello están acabando a peza, para non darlle corda. Hostia, pero que peza é? Home, é un mecanismo, basicamente, para que entenda, eso baixa o que é os péndulos e é un detector de láser que chegado abaixo volve dar corda solo.
Hostia. básicamente. O DeLorean de Regreso al Futuro tardou moito menos É en o que construirse. ten, o que puxeron en Capitanía da Coruña e no Obelisco. Ya, pero levábamos co tema de arranxar o reloxo, O reloxo está arranxado, está perfecto. pero non funciona. Sí, funciona, pero o que non hai quen lle de corda. Vale, vale. Estábamos ao principio, Alberto e eu, pero un fin de semana vas a un sitio e xa queda sin, xa me entendes. Home, a ver, se o alcalde e o concelleiro Teñen teñen que que lle dar dar corda, corda ao reloxo, algo falla, Bueno, Algo falla. Pois non temos na RPT reloxero. Vale, bueno, pero lévanos canto tempo dicindo que va a modificar a RPT, non? Sí. E aquí, de todas maneiras, Temos está unha- todo privatizado. temos Mire, unha- privatice o de darlle corda ao reloxo que por 200 ou 300 euros ao mes sobra quen lle vai a dar, Creo que temos unha reunión. E máis, eu vivo cerca, se queres, a que o concurso que me presento. Creo que temos unha reunión ao 13 Bueno. pola RPT. O tema das reclamacións judiciais do tanatorio sigue adiante, non hai novidade, pendentes dese, temos que pagar máis aínda deses 400.000, non? Non sei. Bueno, a reclamación é esa, Non, a reclamación de outra parte sí, digo, Vale. pero non sei, non non hai novidades. hai novedades. E no tema da estación de lavado, hai novidades? Tampouco, Está todo igual. está todo igual. Vale, o tema do asfaltado que falta na estrada de Cabanelas, ali a altura de Mesego, un día que queiran, vamos ali e vemos o sitio e a ver se se vai facer ou non, porque se xa non está previsto facelo, por favor. Pasa que o alcalde dixo no pleno anterior que ali non se fixera para aceras a cesión. Non, eu falei do outro lado que xa votaron, fui mirar e xa votaron o asfalto. Claro, pero ali, Aí efectivamente, xa os votaron. veciños que cederon, porque mo dixeron a min este votaron, mes, asfaltaron, deron lle. para facer unhas aceras, cousa que vostede dixo o mes pasado que non. No, pero vamos a ver, eu aquí logo... Tú sabes onde... Coño, Paco, diante do Vigués, non ten perda. No, diante Pero entre o Vigués e o Roberto, que está prácticamente enfrente, está a parada de bus e aí é onde cederon os veciños para facer unha acera. Que enganche ca que hai máis adiante, se non imos ali un día e vémolo in situ cos veciños, No, cos bueno, que claro. deron e cos afectados. No, eu o que che dixen, para que nos entendamos, é, sabes a que baixa para o campo da festa? Vindo hacia Carballiño, Sí. que hai a acera, Sí. e te acordas que tamén quedaron un hueco, que ese está Sí. xa feito. Uh -huh. E este, bueno, o que diron para as aceras, entre comillas, algún pode ser, outros, olles, agora non sei, pero os do bar querían para aparcamiento. Os do bar, claro, normal, os do bar No, tiran digo, polo seu negocio, pero lógico. tamén- no, Home, pero claro, nos ha jodido. Tamén son veciños, quero dicir que cando generalizamos os veciños hai de todo. Paréceme perfecto, pero as persoas que cederon no seu momento dixoselles que cedían para beirarrúas. Esa é a realidade. Bueno, Vale. vostede sabe de alguna persoa que lle fale con ela. No, que lle sí, explique. pode ser, pero... Claro, pero ahora que me diga, era Home, se me di que era para aparcamento do bar, a ver, yo dito. No, digo, vamos a ver, a REME cedeu para eso, para ceras, que foi que falei, efectivamente, e eran tres, outras, bueno, non lle poño nomes, eran tres propietarios máis, e o do bar interesaballe máis para aparcar. Pero Home, claro, por suposto que por sí. egoísmo de negocio, non digo que Normal. nin que non se vayan facer as aceras. Normal. É máis, hai que Pero facer eso- as aceras, porque ahora as beiras rúas, porque ahora hai aquela casa que lle sale a escaleira, sabes, arriba, que é un peligro. Sí, pero bueno, visto eso, é mellor expropiar o resto dos montes e facerlle unha esplanada para que aparquen os coches. No, home, no. Vale, pero é que son explicacións. Está solicitada a Diputación e esperemos que non la executen. Bueno, estes dous temas sigo pendiente, unha vez máis, esa transparencia, que é o tema do protocolo de seguridade, de organización do Día Bici e o peche a apertura do Parque Municipal. A concelleira falou comigo despois do último pleno, damos unhas explicacións, e eu dixenlle que quedaba pendiente do informe que solicitamos hai meses. O informe constame que está redactado, pero non se nos facilitou. Entonces, non sigan dicindo que son transparentes, antes ou despois imos ter acceso a él, porque o informe está feito. Vamos ca Rúa Ourense. Non se terminou no prazo de execución previsto, aquelo é un esperpento a nivel de buratos que hai, por ali circulan os coches e aquelo é fácil desfacer un coche e os veciños queixarse moito. O tema da seguridade xa non o vamos nin a mencionar porque non se habilitan pasos para os peóns, é un perigo para a xente que circule por ali. Non, na obra nova, vemos e xa nos están mandando fotos de que non se está respectando a accesibilidade, non se están facendo as rampas para que podan pasar as sillas, as cadeiras de rodas e as cadeiras de nenos. E, por último, pareceme unha obra maestra que haxa un punto da rúa
fácil ao pasar o Josuma, un poquinho máis abaixo, onde estreita e xúntanse casi as dúas beiras rúas, e queda apenas un paso de 4,50. No momento que se crucen dous camións ou dous autobuses, ou pasan un por riba doutro, ou é imposible. Se se vai facer unha calle de unha dirección, dígano, pero senón non ten sentido. Vaise facer unha calle de dúas direccións e cunha velocidade máxima de 30 por hora. E por onde pasan dous camións nun ancho de 4,50, Paco? Dous camións pasan. Por 4,50? Dous camións dos que poden entrar no pobo, que non poden entrar atrás. E dous autobuses pasan? Sí, vale. Home, está medido polos técnicos. Imos mañá ali, vostede e eu, falamos con Manolo da Montañesa e levamos dos autobuses. Claro, pero, Paco, que non vale decir, se son 4,50 medidos, non pasan dous autobuses á vez. Bueno, eu digo che que pasan. Pois palabra de Dios, xa está. Preguntarei, isto fixo un técnico e un ingeniero e mediu as cousas. Coño, pero cada vez que preguntamos, dixo vostede, eu estou moi pendiente desa obra. O tema do accesibilidade, os pasos a levarban a cota de acera, co cal vai haber unha continuidade. Vale, bien. Pois vai a mirar eso dos 4,50 no próximo pleno medimos o ancho dun autobús e medimos o espacio que queda ali. Vou non medir no plano, non ali. Se está mal ali, aí terá que acortar. Bueno, pero terá que medir nos dous sitios para saber que coincide. Primeiro no plano, para ver o que ten, no plano. Sí, se no plano pon 4,50 que alguén meteu a pata, efectivamente. Exactamente. Bien. Hai unha obra na rúa principal que a priori sobresae da liña de edificación, que os veciños xa pediron a información. Xa non vou preguntar quen é o responsable desa obra, porque lle toca hacer.